Aquí empieza el pleno con varias novedades. Número uno, que es vuelta a nivel presencial, despois de 3 meses telemático. En principio, pues, hoy se autoriza para 90 personas las reuniones profesionales en este espacio, siempre y cuando se pueda, y en este espacio, con las medidas de seguridad y todo, 90 personas, pues vamos bastante sobrados. Incluso podría venir público, pero de momento no permitimos el acceso al público, porque tendríamos que controlar el aforo y bueno, en fin. De momento son 90 y próximamente vamos bien. Va a haber, tengo que disculpar que el interventor tiene un pequeño contratiempo y llegará dentro de unos minutos. Lo mismo con una cita también, creo que tenía médica, nuestro compañero Telmo Ucha. Y tengo que disculpar durante todo el pleno que no podrá asistir a este pleno la concejala del PSOE, Concepción García, Concha, por una indisposición, pero vamos, no es nada grave. Esperemos verla nuevamente a bordo. Con lo cual seremos, normalmente en el pleno seremos 26 concejales en vez de 27. En cuanto se incorpore Telmo seremos 26 y no 27. Este pleno es la primera vez también... Dígame. Manolo no. Ah, Manolo aún no llegó. Manolo tampoco está. Vale. Manolo Álvarez tampoco está. Vale. El pleno este se retransmite a través de la página propia del Ayuntamiento de Orense, con lo cual sería, aparte de donde se retransmita comercialmente en YouTube, por otras vías, pues ahora se retransmite ya por un servidor no comercial, como sería ya desde el ourense.gal, que es la página oficial del Ayuntamiento de Orense, ourense.gal, y ahí se redirige al servidor ya del Ayuntamiento de Orense, con lo cual se hace por un streaming propio. Cualquier problema, pues sobre la marcha vamos adaptando. Pues nada más. En principio es un pleno bastante rápido y sí que tengo que pedirles un cambio que me solicita Jorge Pumar, que la moción 4.3 la hagamos al final porque él tiene que ausentarse del pleno. Va a haber muchas ausencias por lo que veo en este pleno, intermitentes, una fija por lo menos y varias intermitentes. Y la moción 4.3, que es la moción del Grupo Municipal del PSdeG-PSOE para adhesión do Concello de Ourense á Rede Unida de Entidades Locales, me piden si la pueden hacer al final del pleno. Señor Villarino. Si la 4.3, la moción del PSOE, que sería la tercera, si la pueden dejar para el final o para... É la, Pumar, é la 4.3. É del PSOE. É la 4.3, moción de grupo municipal del PSdeG-PSOE. Ah, para que sea la primera. Para que sea la primera, dice. Preferís que sea la primera? Sí. Bueno, ¿qué hacemos? ¿La primera o la última? Sí. ¿La primera? Bueno, pues entonces cambiamos el orden y empieza la primera. Entonces la 4.3 es la primera, vale. Muy bien. Pues nada más. Pues entonces leo aquí las obligaciones que hay que leer y empezamos con el pleno sí, donde no hay partes resolutivas y solamente hay mociones, mociones no vinculantes, que son debates, y el pleno en principio acaba rápido. A las 2 hacemos un receso para comer, durante media hora, 40 minutos, pero vamos, el pleno yo entiendo que va a acabar sobre las 3 y poco, me parece a mí. Bueno, nada máis. Concello, orden do día, presión ordinaria do Pleno do Concello de Ourense cando é hoxe 7 de maio do ano 2021. Posto en coñecemento das resolucións dictadas dende a data de adopción do último pleno en especial dos seguintes. Decreto número 327, do 19/4/2021, polo que a alcaldía suma vicepresidente segunda da Fundación de Expourense. Decreto número 3266 do 20 do 4 de 2021 sobre a delegación especial das funcións da alcaldía no concelleiro don Armando Ojea Bouzo para os días 20, 21, 22 de marzo de 2021, de 9 a 14 horas e de 16 a 19, e asinar en representación do Concello de Ourense a formalización das actas previas da ocupación do expediente de expropiación do proxecto construcción de plataforma urbana e acontecimiento da red ferroviaria de Ourense 032 a DIF 2017. Decreto número 3323 do 21 de 04 de 2021 sobre a delegación especial das funcións da alcaldía no concelleiro don Armando Ojea Bouzo para o 6 de maio de 2021 de 9 a 14 e de 16 a 19, e asinar en representación do Concello de Ourense a formalización das actas previas de ocupación de expediente de expropiación en relación co proxecto de construcción de detallamento de infraestructuras, puente, túneles e explanaciones entre los PPKK 036 más 2 más 524 y 046 más 229 del tramo Monforte de Lemos, Ourense de la línea 810. Decreto 3520 do 28 de 4 de 2021 sobre a delegación temporal das funcións da alcaldía no tenente alcalde don Armando Ojea Bouzo do día 1 de maio ao 4 de maio de 2021, ambos os dous incluídos, conferindo para dito efecto todas as atribucións propias do cargo consonte á normativa legal vixente. Punto número 2. Posta en coñecimento do informe de tesouraría sobre o período medio de pago correspondente ao mes de marzo de 2021. Punto número 3. Posta en coñecimento do informe de tesouraría sobre as facturas en tramitar correspondente ao primeiro trimestre de 2021. Parte resolutiva, non hai parte, bueno, punto 4, e ahora xa vamos ca 4.1, que sería xa as mocións. Entonces empezamos ca 4.3, que sería a moción, saltamos aquí as mocións, empezamos pois ca terceira, pasa a ser a primeira, sería moción do Grupo Municipal do PSdeG PSOE para a adhesión do Concello de Ourense á Rede de Entidades Locais para o Desenvolvemento dos Obxectivos da Axenda 2030. Esta é unha moción do PSdeG. Quen vai falar, por favor, vai ser Natalia. Sí. No, quería comentarlle que nos falamos co Partido Popular, porque hai dúas mocións, unha sobre servizos sociais e outra sobre a pobreza, que presentamos nós. Non hai ningún inconveniente para que se debatan conxuntamente esas dúas mocións. Pero nesta, fundida na primeira, non? No. No, digo cando se aborde. E cales serían? 4, 5 e Sería a 4.1 e a 4.5. Ah, vale, a 4.1 e a 4.5 facemos un debate conxunto. Un debate conxunto. Vale. Si non hai ningún inconveniente. Vale, moi ben. Vale. Entón, a 4.1 e 4.5 vamos un debate conxunto. Vale. Outro tema, o seguinte turno, entonces empezará ahora mismo Natalia, que é do PSOE, e despois xa vén o BNG. Entón, o que vamos facer, como xa está xa previsto, temos dous atriles, entón, cando este acabando Natalia, o seguinte falante, pois xa pode subir ao estrado e poñerse alí para que así non perdamos os 30 segundos que normalmente se tardan, 25 30 segundos de transición. Vale, pois nada máis. Natalia, cando queiras, 5 minutos no primeiro turno. Moi ben, bos días a todos. O Partido Socialista trae a este pleno unha iniciativa que creemos que é necesaria neste preciso momento, que vén a manifestar a necesidade de que nos adhiramos, o Concello de Ourense se adhira á rede de entidades locais para o desenvolvemento dos obxectivos da Axenda 2030. Para poñervos a todos en antecedentes de que isto da Axenda 2030 e por que traemos esta moción, hai que decir que a Organización das Nacións Unidas no ano 2015 aprobou o que hoxe coñecemos como a Axenda 2030. Digamos que é un documento no que se recollen 17 obxectivos de desenvolvemento sostible a nivel global, que logo veñen tamén desglosados en 169 metas e 231 indicadores específicos, e todos eles a cumprir antes do 2030, de aí que se chame Axenda 2030, a un prazo daquelas contemplado de 15 anos no 2015. A posteriori, a propia ONU aprobou tamén a nova axenda urbana a nivel europeo, que digamos que é a concreción de todo iso nunha axenda que recolle un plan de acción para todos. Aí a idea é transformar as cidades, o urbano, nalgo máis sostible. Despois, a nivel nacional, o Goberno de España, no 2018, manifestou o seu compromiso con esta Axenda 2030, desenvolvendo e aprobando no Consello de Ministros o Plan de Acción, un plan de acción ao que se invitou xa daquelas no 2018 a todas as entidades locais ou autonómicas a sumarse e apoiar. E finalmente, no 2019, o propio Goberno de España aproba a Axenda Urbana Española, que é algo máis concreto tamén, e que vén máis especificado todavía. Chegamos a Ourense, Ourense, ano 2021, a case, bueno, prácticamente 10 anos vista do 2030. Creo que estamos no momento de sumarnos a ese carro, no carro da modernidade e do futuro de moitas cidades do país e que están agora mesmo traballando activamente para ter unha cidade dentro do marco global máis sostible en a que a saúde e a calidade de vida de todos os cidadáns sea maior. Tamén porque traemos esta moción ao pleno? Porque a principios deste 2021 publicouse por parte da Rede de Entidades Locais polo Desenvolvemento Sostible un informe que abordaba o cumprimento desos obxectivos de desenvolvemento sostible en 100 cidades españolas. Ourense, desos 17 obxectivos, só cumpría dous. Dous que son a educación e a auga. Concretamente, o que os cidadáns de Ourense teñen acceso a unha educación de calidade en igualdade de condicións, eso sí que está ben valorado nese informe, e tamén a calidade das nosas augas e o servizo de augas propiamente dito. Pero que vén a decirnos ese informe? Que queda moitísimo por facer. 2 de 17 obxectivos. En canto a metas específicas, só cumprimos un 9%, un 9%, un total de 15 de 169. Estamos anos luz do que debe de ser. E o máis preocupante de todo é que no que peor está Ourense agora mesmo é na saúde, no benestar das persoas, na falta de chan industrial, na falta de buscar novas formas de enerxía alternativas ou na investigación. E todo continuarei no segundo turno especificando un pouco máis o porqué desta moción. Ah, muy bien. Muchísimas gracias. Y a continuación va a hablar del Bloque Nacionalista Gallego el señor Luis Seara. Gracias, Luis. Que tal? Bo día. Bueno, por fin lle damos utilidade a este fermoso edificio. Ben, esta é unha das mocións cos que a priori é difícil estar en desacordo, porque quen pode estar en contra da igualdade entre as persoas, de protexer o planeta ou de asegurar a prosperidade? Outra cousa é cando se entra no fondo da cuestión. O 8 de setembro de 2000, a Asamblea Xeral da ONU adoitaba solemnemente a Declaración do Milenio. Nela afirmábanse como valores esenciais para as relacións internacionais no século XXI a liberdade, a igualdade, a solidariedade, a tolerancia, o respeto da natureza e a responsabilidade común. Do seu contido deriváronse oito grandes obxectivos desglosados en 18 metas máis concretas. Ao remate do seu ciclo de implementación, puideron contrastarse exiguos resultados positivos. Nun dos escasos resultados destacables da Conferencia das Nacións Unidas sobre Desenvolvemento Sustentable, celebrada en Río de Janeiro en xuño de 2012, os Estados decidiron abordar os retos pendentes do obxectivo do milenio, abrindo significativamente o seu enfoque desde o plantexamento tradicional de desenvolvemento hacia outro sustentable. Por tanto, se as Nacións Unidas aprobaron en 2015 unha nova axenda de desenvolvemento contida nos Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable, débese a que non se cumpliron os anteriores obxectivos que concluían ese mesmo ano. A Axenda 2030 dos Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable é, por tanto, a sucesora dos compromisos e acordos recollidos nos Obxectivos do Milenio que abranguían desde o ano 2000 ata 2015, sin que se procedera a realizar unha avaliación exhaustiva e minuciosa do cumprimento político e técnico destos acordos, carecendo, por tanto, de evidencias científicas precisas que permitan reorientar adecuadamente as políticas mundiais de desenvolvemento. Os Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable plantexan respostas sistémicas a unha visión global e interrelacionada do desenvolvemento sustentable que afronta cuestións tan importantes como a desigualdade e a pobreza extrema, os patróns de consumo non sustentable e a degradación ambiental, o reforzamento das capacidades institucionais, así como procesos de solidaridade global novidosos que os obxectivos do milenio descoidaron. Mais todo elo faise desde perspectivas metodolóxicas non exentas de retórica oca e ambigüedade deliberada que requiren cambios de gran alcance a nivel mundial, mediante unha acción internacional concertada que non parece formar parte das prioridades actuais. Todo elo, ademais, mentres a comunidade internacional foise dotando desde fai décadas de importantes acordos recollidos en diferentes cumios e conferencias das Nacións Unidas nas que se identificaron os eixos fundamentais para o desenvolvemento sustentable, pero que foron sistematicamente incumplidos pola meirande parte dos países asinantes. Permítame, pois, que sexamos moi escépticos. No ano 2015, cando se aproba a Axenda 2030, o daquela secretario das Nacións Unidas, Ban Ki-moon, puxo o acento nos gobernos locais e de proximidade ao afirmar que a nosa loita pola sustentabilidade global gañarase ou perderase nas cidades. Por iso, unha gran parte das metas definidas pola devandita axenda teñen o seu campo de intervención no ámbito local, contando e implicando aos gobernos locais. A publicación do primeiro informe en 2018 sobre o grau de cumprimento dos Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable nas 100 principais cidades do Estado español supuxo un primeiro diagnóstico como aquí se acaba de expresar. Neste documento non se analizou a correlación entre as metas da Axenda 2030 coas competencias do ámbito local, o que xerou un debate sobre as responsabilidades que os concellos poden ter de maneira efectiva no cumprimento de todos os obxectivos. En efecto, moitos deles que marca esta axenda global non aparecen entre as competencias directas definidas nas áreas de goberno dos entes locais. As cidades son os ecosistemas humans onde se ofrecen as mellores opcións e oportunidades para o desenvolvemento social e económico, pero á vez son os lugares onde se detectan importantes problemas de desigualdades e á súa vez onde se localizan algúns dos maiores retos da sustentabilidade. Por iso son tamén o espazo onde se deben pór en práctica as solucións involucrando as partes interesadas. Mais nada nesta primeira quenda. Muchas gracias, señor Luis Seara. A continuación va a hablar el señor Laureano Bermejo del Partido Ciudadanos. Laureano, cuando quieras, muchas gracias. Vale, <clears throat> muy bien, muchas gracias. ¿Qué es esto de la Agenda 2030? Bueno, pues es una decisión, una acción que realmente se aprobó en la ONU y que se plantea 17 grandes objetivos y 169 metas para que tengamos un mundo más sostenible y lo que realmente requiere, lo que quiere favorecer es el desarrollo social, la economía, el medio ambiente, la paz, el acceso a la justicia y demás. Y en este desarrollo de estos 17 grandes objetivos y las 169 metas, pues tienen que estar implicados todos los colectivos y todas las entidades y todos los tipos de gobiernos, tanto autonómicos como nacionales como locales. Y vemos que, por ejemplo, aquí en España, esto fue aprobado también por el Consejo de Ministros en el 2019 y era con la idea de favorecer una política social urbana, sostenible, con unos objetivos sociales, ambientales y económicos. Los gobiernos locales, en el caso que nos atañe ahora a nosotros, pues un espacio privilegiado para lo que es la promoción de la Agenda 2030, porque es en un marco local y ha materializado la acción y el desarrollo, elaboración y marca unas estrategias para complementar esta Agenda 2030 con unas líneas de trabajo que en principio ya están muy marcadas. Muy marcadas como sería, por ejemplo, el fortalecimiento institucional, avanzar en un proceso de política interna, un fortalecimiento del papel de las administraciones locales en el desarrollo de esta Agenda 2030, una generación e intercambio de cómo se ha de meditar y cómo se ha de observar, y el fomento de alianzas y cooperaciones. Así, por ejemplo, cuando en la moción nos habla de que tenemos que emprender un diálogo con distintas entidades, aquí se me antoja pensar en algunas de las cuales que nosotros podíamos sí tener este intercambio y estos contactos. Por ejemplo, podría ser a través de los sistemas universitarios o centros de investigación, con las plataformas del tercer sector también, por supuesto, plataformas o organizaciones de acción social, hay que pensar que hay un grupo de personas que se consideran que están vinculadas y son expertos en esto lo que es de la Agenda de 2030, con los cuales se podría tener contactos. Organizaciones sindicales, por supuesto, para que nos hagan ver cuál es la problemática o si el mensaje está llegando o no está llegando. El sector empresarial, también bien sea la Confederación de Empresarios, la Confederación de Pequeños y Medianas Empresas, por ejemplo, la Unión Profesional. Y, por supuesto, también todas las personas que estén vinculados a lo que es la economía social y de fundaciones. Porque lo que realmente se pretende en estos 17 objetivos principales que desarrolló la ONU era como fin principal el poner fin a la pobreza en todas las formas en el mundo, poner fin al hambre, lograr la seguridad alimentaria y la mejora de la nutrición y promover lo que es la agricultura sostenible, garantizar una vida sana y promover el bienestar de todas las personas, en todas las edades, en franjas de edades, garantizar la educación, esta educación que tiene que ser una educación inclusiva, equitativa y de calidad y que pretenda promover distintas oportunidades, lograr la igualdad entre los géneros y empoderar a todas las mujeres y a las niñas, garantizar la disponibilidad de agua y gestión sostenible y saneamiento para todos. Era uno de los puntos que antes nos comentaba el Grupo Socialista que sí se está cumpliendo. Garantizar el acceso a una estrategia asequible, a una energía asequible, segura y sostenible, promover el crecimiento económico sostenido y del empleo, industria, innovación e infraestructuras, reducir la desigualdad. En y entre los países y lograr que las ciudades y los asentamientos humanos sean más inclusivos y seguros, garantizar la modalidad de consumo y producción sostenible, adoptar medidas urgentes para combatir el cambio climático, conservar y utilizar la forma sostenible los océanos, mares y recursos marítimos, y las tres últimas serían gestionar sosteniblemente los bosques, luchar contra la desertificación y detener e invertir la degradación de las tierras, y promover las sociedades justas, pacíficas e inclusivas y revitalizar la Alianza Mundial del Desarrollo Sostenible. A nosotros nos parece muy buena idea, creemos que sí, desde las entidades locales debemos favorecer y potenciar este diálogo y, por supuesto, nosotros votaremos que sí. Nada más, gracias. Muchas gracias, señor Laureano Bermejo. Y a continuación va a hablar Armando Ojea de... Ah, no, sí, antes habla Armando Ojea de Democracia Ourensana, del grupo de gobierno. Decir también que Laureano Bermejo, junto con Natalia Araujo y Luis Seara, lucen una camiseta de Emergencia Cultural Ourense, en amarillo, los colores de Democracia Ourensana. Cuando quieras, Armando. Gracias, alcalde. Bueno, aínda que xa se leron en gran medida, vou lembrar cuáles son os obxectivos que ten pois esta organización, ou como se queira chamar. Acabar coa pobreza do mundo. Acabar coa pobreza. Acabar coa fame. Salud e bienestar para todos. Educación de calidade. Están sendo obxectivos bastante ambiciosos, polo que vexo. Igualdade das personas e dos países. Enerxía non contaminante. Olé. Traballo decente e crecimiento económico. Cidades sostibles. Consumo responsable. Aquí no de consumo responsable lembreime e recortei unha páxina do Faro de Vigo do outro día, que tamén a viron vostedes seguramente. Un científico do CSIC dice: ¿Quieres luchar contra el calentamiento? No viajes a Bali. A mí fíxome pensar bastante esto. Bueno, consumo responsable. Acción por el clima, paz y justicia. Solo lle faltaba poñer liberté, égalité, fraternité. Bueno, quero dicir con esto. Eu, o nós pensamos que si con unirse a esta rede se cumplise solo xa non somos tan ambiciosos de que se arreglasen estes problemas do mundo que veñen sendo os problemas desde que o ser humano se puxo en dúas patas, en dúas pernas. Bueno, daquelas, ao mellor aínda podíamos dicir que son patas. Claro, comparto o escepticismo do que falaba o portavoz do BNG, hasta podería dicir que suscribo por completo o que dixo o portavoz do BNG, que isto ao final acaba sendo retórica. Nós formamos parte xa de varias destas redes con ambicións moito máis modestas, pero moito máis modestas. Padroados, fundacións, e, sin embargo, tendo esas redes ás que xa pertecemos, ambicións moito máis modestas que estos, pero astronómicamente máis modestas, a verdade é que valen para pouco porque na práctica, como todos vostedes saben, valen para que teñamos que pagar unha cuota anual e despois haxa, pois, eu que sei, tres ou catro reunións dos órganos colexiados ou do sistema que teñan, e na verdade, tal. Nós vamos a decir que vamos a pretender abordar estes problemas no ámbito do Concello de Ourense. Vamos a tratar cos escasos medios que ten un concello. Tamén o señor portavoz do BNG decía que moitas destas ambiciosos obxectivos can moi lonxe das competencias municipais, pero bueno, dentro das competencias acabaremos ou trataremos de acabar ca pobreza no noso concello, ca fame no noso concello, trataremos de potenciar a industria no noso concello. O cambio do clima témolo difícil controlar o noso concello, igual que, entonces, a ver si podemos conseguir que estes obxectivos os podamos digamos, cumplir no noso concello, e vamos a ser un pouco máis conscientes das nosas limitacións, porque si xudamos por as intencións declaradas, claro que sí, claro que votaríamos a favor, como fai, por exemplo, pois xa declarou o Ciudadanos. Pero claro, na política últimamente tense costumbre de eso, de xuzgar por intencións declaradas. No, por intencións declaradas, claro. Por exemplo, criticamos moito, ou critícase habitualmente moito a Iglesia Católica. Pero critícase polos feitos, non por as intencións declaradas. As intencións declaradas da Iglesia son perfectamente asumibles a maioría. No matarás, no robarás, no etcétera. Xa sabe. A maioría son intencións perfectamente asumibles. Claro, que pasa? Que despois veñen os feitos. Inquisición, o poder da Igrexa que todos saben. E o mismo pasa con outros sistemas ou rexímenes políticos e económicos, pois ao mellor que non fai demasiadas décadas que caíron, que tamén se xuzgamos por os postulados das intencións, pois son estupendos, pero cando se analiza pois a realidade, e aquí vai pasar un poquiño, ou pensamos que pode pasar un pouco mismo. Non vamos a votar en base ás intencións, porque esas son as pedras do inferno, como dixo Dante Alighieri. Vámonos a absteñer, non vamos a votar en contra, porque efectivamente gustaríanos que con algo tan sinxelo como adscribirse a esta rede se solucionasen estes problemas do planeta. Pero como temos severas dudas de que esto sexa así, de momento imos a absteñer. Estaremos á expectativa de ver como funciona esta rede e se no futuro se ve que, bueno, que sí, que pode que ir funcionando, entón adscribímonos. Sempre estamos a tempo de meternos dentro. De momento nada máis, gracias. Muchas gracias, Armando Ojea, de Democracia Ourensana. Y ahora va a hablar por parte del Partido Popular el señor Jorge Pumar. Cuando quieras. Alcalde. Bueno, muchas gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. La verdad que después de escuchar estas palabras de Armando, la verdad es que, señor Armando, usted es teniente alcalde de la tercera ciudad de Galicia. De la tercera ciudad de Galicia. ¿Usted cree que Ourense puede estar al rebufo a ver cómo va y luego me adhiero o no me adhiero? Por favor, usted aquí ahora hizo un discurso, con todos mis respetos, de falta de altura de miras de ciudad, sin proyecto, sin ilusión y solo pensando en el ego propio. Y, por favor, estamos hablando de una red a nivel estatal donde están las principales ciudades de España, donde estamos hablando de un futuro de Europa y del mundo a 2030, y usted dirá, ya veremos lo que hacemos, vamos a estar aquí tranquilos y vamos a ver qué pasa. La verdad es que me dejó sorprendido su discurso. Pero bueno, yendo al tema en cuestión, señora Natalia, por supuesto, nosotros del Partido Popular estamos a favor de esta moción, por supuesto, como no puede ser de otra manera, porque le recuerdo, como usted hablaba de antecedentes, también le tengo que recordar que nosotros, cuando gobernamos y llevábamos las áreas de medio ambiente y estando Jesús Vázquez también de alcalde, siempre apostamos por un Ourense verde, por un Ourense sostenible. Y no solo hablo de nosotros, y hablo también de dos compañeros que están con nosotros, que están aquí, como es mi compañero Pepe Araujo y como es Ana Morenza, que cuando tuvieron las competencias de medio ambiente también dieron los primeros pasos para adherirnos a la red de Pacto de Alcaldes, que es otra red de ámbito regional, donde hablamos también de la importancia del clima y todo lo que es el concepto sostenible. Y ahí tenéis que recordar, y ahora me recuerda el señor Armando Ojea, que tiene que saber que ustedes en febrero del 2020 votaron a favor de adherirnos al Pacto de Alcaldes de la Xunta de Galicia. ¿Y sabe usted lo que es el Pacto de Alcaldes? El Pacto de Alcaldes es el mayor movimiento mundial de ciudades por la acción local en el clima y la energía. Nosotros estamos a favor siempre de estar pensando en el futuro de esta ciudad. El Partido Popular siempre vamos a estar, y alcalde, le vamos a tender siempre la mano en proyectos importantes y estratégicos para la ciudad, como es el desarrollo sostenible de esta ciudad. Y le voy a decir un ejemplo. Si hablamos de sostenibilidad, Ourense puede ser líder en ciudad sostenible. ¿Qué ciudad puede disfrutar de 4 ríos en la trama urbana? ¿Qué ciudad? ¿Qué ciudad puede tener el agua termal que tiene Ourense? Si podemos hablar en Europa de ciudad sostenible, puede ser el concepto de Ourense. Y además, le digo una cosa, señor Armando y señor alcalde, tienen que recordar y mirar la hemeroteca, que estando gobernando con nosotros, En diciembre de 2019, el Ayuntamiento de Ourense fue invitado a la conferencia de la ONU sobre el cambio climático en Madrid. En diciembre del 2019. Ahí está la hemeroteca. Y ahí se habló de la importancia que tiene la sostenibilidad y sobre todo la importancia que tienen los ciudadanos. Y ahí están las asociaciones de vecinos, ahí están las federaciones de vecinos que tienen muchísima importancia para dar un cambio y una revolución a esta ciudad y un futuro. Y ahí es lo que venimos haciendo nosotros desde el Partido Popular en conceptos claves, como pudo ser contando con los ciudadanos cuando fue el proyecto de La Molinera, donde todos tuvieron voz y todos tuvieron acogida, como pudo ser el plan de desarrollo, el plan más rural de infraestructuras, donde los vecinos también tuvieron voz y tuvieron manera de decidir qué proyectos querían para su pueblo y para su núcleo urbano, y como puede ser en el futuro proyecto del Jardín del Posío, donde los ciudadanos están sentados con los diseñadores del proyecto para poder decidir. Y todos esos proyectos, por cierto, todos tienen la visión de la ODS muy presente. Miren ustedes, asociar sostenibilidad hay que asociarlo al componente social, y máxime hoy con la pandemia y con el momento que estamos viviendo. Y ahí estamos nosotros como grupo municipal, con mis compañeros, y pongo el nombre de Eugenia Díaz Abella y mi compañera Flora y otros compañeros, que están todos los días atentos a las acciones sociales de las entidades sociales y todo lo que necesitan en Ourense. Y eso es hacer política. Y, por favor, tengamos altura de miras. Muchas gracias. Pues muchas gracias, señor Jorge Pumar. Y concluye aquí el primer turno y ahora vamos ya con el segundo, perdona, la primera ronda. Y ahora ya en la segunda ronda empezará a hablar ahora por espacio de 4 minutos la persona que defiende y propone esta moción, que es el PSOE, a través de Natalia. Natalia, cuando quieras, gracias. Grazas, alcalde. Bueno, teño que dicirlle que xa sabíamos que lle ia encantar a nosa camisola. Sen vostede, desde logo, non sería posible nunca. Señor Ojea, vostedes todo o que sexa traballar, imposible, verdade? No. Xa de primeiras é imposible. Vostedes xa sabemos que a súa capacidade é absolutamente nula. Coherencia cero. Son capaces de votar hoxe unha cousa e mañá a contraria. Non temos nada de que falar. Se non queren traballar, a pena é que gobernen vostedes, porque a maioría de nós sí queremos que Ourense avance, sí queremos mirar o futuro. Estamos nun tempo perdido. Non sei se sabe vostede que á marxe de que nos sumemos a esto, Ourense forma parte da rede de cidades polo clima, da rede de cidades pola bicicleta, da rede de cidades saudables. Xa podían estar traballando nesto, verdade? Sabe que nos adherimos á Carta de Aalborg. Sabe que está en redacción un plan de acción e clima, que o encargaron vostedes, precisamente. Que hai do plan de mobilidade? Que hai da rede de cidades que camiñan, que deberíamos adherirnos para recuperar o camiño escolar? Que hai de todo iso? Estamos nas antípodas. Deberíamos mirar o exemplo de outras cidades que sí apostaron por adherirse a esta rede. Lugo e Coruña adheríronse, teñen a súa axenda urbana en 2 anos desde que goberna o Partido Socialista nas dúas cidades. Son un referente a nivel de desenvolvemento sostible, os datos están aí, pódense ver. Son cidades do futuro, modelos para as outras cidades de Galiza. E, bueno, Ourense seguimos á cola. Por eso traemos hoxe isto aquí, porque non queremos seguir á cola. Eu xa quero rematar, gustaríame, bueno, esta semana estive nun lugar que me trouxo tamén moitos recordos e que me gustaría facer un paralelismo co tema que traemos hoxe a pleno, o Monte Alegre. O Monte Alegre inaugurouse fai 10 anos esta semana. Fai 10 anos, algúns políticos proxectaban alí un lugar referente de desenvolvemento sostible, un obxectivo de desenvolvemento sostible para Ourense, como hoxe podemos facer aquí de cara a 2030 nós, os políticos. Que é hoxe o Monte Alegre? Un referente, un icono, un lugar simbólico, o pulmón verde de Ourense, un lugar do que estamos, eu creo que todos orgullosos. Que pasa? Que tamén hai metas ou obxectivos específicos dentro do Monte Alegre que hai que mellorar. Fai falta máis persoal, fai falta mellores accesos, fai falta moitas pequenas cousas, pero eu creo que o obxectivo conseguimos. Ojalá, no que queda de mandato, logremos conseguir o mesmo que daquelas un goberno socialista conseguiu co Monte Alegre, facer un lugar de futuro do que todos esteamos orgullosos. Ojalá que no 2030 consigamos que Ourense sea eso, un icono, un lugar onde todos esteamos orgullosos vivir e que todos traballemos para cumplir esos obxectivos. Moitas grazas. Gracias, Natalia. A continuación será Luis Seara del BNG con la misma camiseta. Sí, é a mesma que traía antes e me imagino que é a mesma que levarei ata que remate o pleno. Dixo a señora Natalia, bueno, puña como referencia os concellos da Coruña, donde goberna o PSOE, facía unha especie de vinculación entre o modelo sustentable e o feito de estar adherido á Axenda 2030 ou a outras axendas. Bueno, eu, digamos que eso poño en cuarentena. Eu creo que o gran modelo que hai a nivel urbano e de sustentabilidade de Pontevedra, e non necesariamente porque estea adherido á Axenda 2030, sino porque hai un goberno que ten un proxecto de cidade claro, non? Cousa que aquí non hai, non? Nós botamos na moción de menos algunha referencia en clave de país, non? Aquí xa se fixeron varias, pero bueno, tamén está a Estratexia Galega de Economía Circular, por certo, que o que quere é impulsar un novo modelo productivo e social. Nós aínda presentamos hai poucos días unha proposta específica para Ourense en relación con esta cuestión condensada no proxecto de Estratexia da Auga 2030. Antes falaba, me parece que o señor Pumar, de que Ourense está cruzado por catro ríos. Durante a pandemia démonos conta aínda máis do interconectados que están os sistemas e do papel relevante central que xogan as cidades. Vimos como se limitaba a nosa mobilidade, como diminuían drásticamente as nosas relacións sociais e comprometíase o funcionamento normal e a actividade necesaria de moitas empresas e organizacións. As cidades foron os espazos onde se detectaron os problemas derivados desta crise sen precedentes. Os concellos, a primeira trincheira á que acode a cidadanía perante os problemas, fixeron de escudo social cara ás persoas máis vulnerables e adaptaron en tempo récord unha parte importante da planificación municipal para dar resposta a esta situación con consecuencias negativas nos planos económicos, social e sanitario. Evidentemente non me estou a referir ao Concello de Ourense, por desgraza. Neste sentido, as cidades tamén foron capaces de xerar novos espazos de conexión. Os entes locais lideraron a primeira liña de resposta á emerxencia social e funcionaron as redes urbanas para o apoio mutuo e intercambio de produtos e información. Hai algo que parece evidente e é que as nosas cidades non volverán a ser as mesmas. Moitas xa foron conscientes diso e están a centrar os seus esforzos en respostar á crise, expondo e executando accións que están alineadas cos obxectivos da Axenda 2030, certo. Que aprendemos nesta crise para saír dela como cidades mellor preparadas, máis inclusivas, máis equitativas, máis resilientes e xeradoras dunha mellor calidade de vida? Están as cidades máis preparadas para enfrontar e superar novas crises sanitarias e ambientais? Está Ourense máis preparado? Algunhas aprendizaxes e oportunidades dánolas ou resúmeas a iniciativa de planificación urbana Medio e Saúde do Instituto de Saúde Global de Barcelona e teñen que ver con cuestións que sí que dependen directamente das políticas locais, das políticas que asuma no inmediato o Concello de Ourense. Teñen que ver con cambios no uso do chan, a calidade de aire e a xestión dos espazos verdes son elementos do deseño urbanístico fundamentais para crear saúde e benestar, teñen que ver co feito de reducir emisións contaminantes, reducir os coches e aumentar os espazos para o transporte activo, teñen que ver co feito de mellorar e ampliar un transporte público sustentable e saudable, teñen que ver co incremento de espazos verdes, as cidades con suficientes parques, bosques, árbores, teñen beneficios evidentes, eso é absolutamente innegable. Aquí fanse pistas de skate nos parques. Teñen que ver co feito de fomentar o teletraballo e a flexibilidade horaria. Porque ademais a pandemia demostrou que o teletraballo é posible e que reduce a necesidade de desplazamentos e, polo tanto, e en consecuencia, a contaminación atmosférica. Teñen que ver co fomento do consumo local. Durante a pandemia tamén aprendemos que non só é importante o que facer, senón como facelo. No noso concello temos os instrumentos. Antes facíase unha referencia ao PEMUS, que aborda moitas destas cuestións, por certo. E son, ademais, documentos que xurden do debate social. Sí, por favor. O único que cómpre é un goberno que acredite neles. Agora que vai entrar o Partido Popular en breve, me imagino que moitas das cousas que dixo o señor Pumar van a cambiar. Sí, Laureano, cuando quieras. 4 minutos. No tenía intención de hablar en esta segunda vuelta, pero me llamó mucho la atención lo que dijo el teniente alcalde Armando Ojea, y cuando lo estaba escuchando se me vino a la cabeza una frase y un poema que yo creo que conocemos todos, que nos deberíamos aplicar o que se debería aplicar en sentido contrario. La primera frase que me viene a la cabeza es que lo único necesario para que triunfe el mal es que los hombres buenos no hagan nada. Y el poema que también se me vino a la cabeza cuando lo estaba escuchando es un poema que está escrito en el Museo Memorial del Holocausto en Estados Unidos de un pastor luterano que es Martin Müller, que creo que lo conocemos todos, cuando dijo que primero vinieron los socialistas y yo no dije nada porque yo no era socialista. Luego vinieron los sindicalistas, y vinieron por los sindicalistas, y yo no dije nada porque yo no era sindicalista. Luego vinieron por los judíos, y yo no dije nada porque tampoco era judío. Pero cuando vinieron por mí, no quedó nadie para defenderme. Y yo cuando leí el texto y las 17 medidas, estos objetivos importantes, los vuelvo a leer y me pregunto, cuando se habla de poner fin a la pobreza, en todas sus formas, ¿cuál es el problema para que el Ayuntamiento de Orense se implique en este tema? Cuando se habla de poner fin al hambre, ¿cuál es el problema? Cuando se habla de promover el bienestar de todos en todas las edades aquí en el Ayuntamiento de Orense, ¿cuál es el problema para que el Ayuntamiento de Orense se implique? Cuando se habla de educación inclusiva y de promover oportunidades, yo entiendo que es una de las funciones que tiene nuestro ayuntamiento. Cuando se habla de la igualdad entre los géneros y empoderar a todas las mujeres y a las niñas, yo creo que es un tema que ya hemos debatido en muchas ocasiones aquí en distintas mociones. La disponibilidad del agua. Sería atípico que el Ayuntamiento de Orense no se preocupara de la disponibilidad del agua. El acceso a una energía saludable, promover el crecimiento económico sostenido, que las ciudades, lo especifica aquí, lograr que las ciudades sean y los asentamientos humanos sean inclusivos, seguros y sostenibles. ¿Y creemos que el Ayuntamiento de Orense no se tiene que implicar en estas medidas? Pues entonces a lo mejor es que o estoy yo muy equivocado o hay gente que no sabe cuáles son las funciones en el Ayuntamiento de Orense. Nada más, gracias. Bueno, pues muchas gracias, Laureano Bermejo de Ciudadanos, y concluye ahora... No, concluye no, el penúltimo sería Armando Ojea de Democracia Ourensana por el grupo de gobierno. Cuando quieras, Armando Ojea. Bueno, acabo de escoitar varias intervencións cargadas de falacias. Aquí, ao parecer, o feito de que alguén ou algún partido non este disposto ou non se plantexe de momento ou non lle parezca pois, a solución a esta clase de problemas ou a escribir son a rede, pois é estar a favor da fame, a favor da pobreza, a favor da contaminación, a favor da desigualdade, pero que terá que ver unha cousa coa outra, home? O señor Bermejo leu un problema, perdón, un poema, polo menos no meu autor real, porque habitualmente atribúese a Bertolt Brecht, e xa saben que efectivamente é o autor que dixo, que non ten absolutamente nada que ver. Vamos a ver, vou repetir un pouco os argumentos. A señora ou a portavoz do Bloque recurre á conocida falacia ad populum de que esto fano tal cidade, faino tal cidade, faino tal outra. Vamos a ver, nesas cidades, si as cousas funcionan, e aí coincido co portavoz do BNG, é polos gobernos locais que teñan, e non que sexan máis ou menos eficaces ou máis ou menos. Bueno, que gobernen ben, pero non polo feito, estimamos que non polo feito de que estén nesa rede. Por qué? Pois mira, nomearon vostedes xa bastantes redes nas que xa estamos. O sea, xa nomearon algunhas das cuales, efectivamente, pois no seu momento votamos a favor de pertenecer a elas. Pero visto o visto, porque mire, xa nomearon varias, non sei xa dixeron, eso, que xa vén de atrás, non aportou na práctica gran cousa máis que cada principio de ano pasen unha factura pa pagar a cuota e de vez en cuando pois teña lugar unha reunión telemática ou presencial na que se volve cargar de retórica os discursos, como aquí. Entonces, miren, vamos a intentar solucionar estes problemas na práctica, no ámbito das nosas competencias. Son problemas majors, como dicen os ingleses, enormes, a nivel mundial. Aquí falouse de que o planeta pois é xa un sistema único, eh? Habrá que volver a ler a Ludwig von Bertalanffy, no? O creador do teorema de sistemas, porque isto todo está interconectado de tal maneira que o que podemos facer desde o Concello para resolver estes problemas globais temos que ser conscientes das nosas limitacións e é máis ben pouco. Que significa isto que nos desentendemos deles? Claro que non, home, claro que non. Aquí, desde o punto de vista, digamos, ideolóxico, compartimos a necesidade de acadar estes obxectivos. Como non vamos a estar a favor de que se acabe ca pobreza no mundo, ca fame no mundo, que haxa traballo pa todos, etcétera, etcétera? Este paraíso en el planeta que xa nos levan prometido pois tantos iluminados ao largo da historia. No, home, no, o sea, esto é obvio. O único, pois non, sencillamente, pois non nos adscribimos a esta, ou de momento non temos pensado ascribirnos a esta rede, xa a ver si esas outras das que estamos anotaos, a ver si conseguimos que nos valgan pa algo máis que pa pagar unha cuota anual. E por favor, déixense de demagoxia, que a xente ahora xa empeza a estar de volta. Miren o que pasou en Madrid. A ver, igual a xente empeza a estar de volta de certas retóricas e de certas apacentarse de viento, como decía o Eclesiastes. Nada máis, gracias. Perfecto. Gracias, Armando. Y concluye ya Jorge Pumar, del Partido Popular, esta moción y pasamos a la votación. Jorge, cuando quieras. Sí. Armando, la verdad es que tu primera intervención fue sorprendente, pero la segunda aún más, porque dices que estás a favor de la ideología, estás a favor del concepto, pero no vota a favor. Claro. Pero no vota a favor. Cosa ca outra, Es decir, haces un discurso, dices que estás a favor, que estás a favor de todos los conceptos, pero a la hora de votar no votas a favor. No. Bueno, pues este es el criterio, señores, este es el criterio. Bueno, mi segunda intervención. Señores del Partido Socialista, totalmente de acuerdo con la moción, como dijimos al principio, pero también le digo una cosa, proponente de la moción, saben ustedes que es necesario, a día de hoy, reactivar lo que es la ciudad en materia de urbanismo, movilidad, salubridad, creación de empleo, mejora de las respuestas sociales, etcétera, y máxime en esta plena pandemia que estamos viviendo hoy, donde los ciudadanos que nos están escuchando están deseando que nosotros, los políticos, demos los primeros pasos para reactivar la economía local de Ourense. Y le digo unas cosas, si queremos tener un Ourense sostenible y si queremos tener un Ourense verde, es cosa de todos, de todos, de los ciudadanos y de todos los partidos políticos que estamos aquí. Y les digo esto porque ustedes están gobernando en Madrid, el Partido Socialista, por ahora, por ahora. Y si de verdad quieren una ciudad sostenible y si de verdad quieren cubrir estos parámetros que nos marca Europa, por favor, pídanle a sus compañeros de Madrid que de una vez por todas hagan la nueva circulación norte para que podamos disfrutar del bulevar termal. Por favor, que lo hagan ya. Dígale también a sus amigos de Madrid que la Confederación Hidrográfica hagan, por favor, ya que empiecen las obras de la depuradora que estamos esperando, la nueva depuradora, para que el río Barbaña no tenga la contaminación que tiene por el pleno centro de la ciudad. Por favor, díganselo. O también a la Confederación Hidrográfica que esa sede que va a estar implantada en la ciudad de Ourense, que por favor que la implanten ya y que no la perdamos por otra ciudad. Ese es el movimiento que tenemos que hacer todos juntos, todos juntos. ¿Y para cuándo? Y si queremos de verdad hablar de sostenibilidad y queremos de un proyecto de ciudad, hace falta sentarse, crear un plan estratégico termal, un plan estratégico sostenible, pero con dotación presupuestaria, con unas cuantías económicas y con unas anualidades. Y eso lo podemos hacer. Están ustedes gobernando en Madrid, por favor. Yo sé que si ustedes hacen alguna gestión, el alcalde va corriendo a firmar ese convenio. Lo tengo claro. Ese es el momento. Pues eso le digo una cosa. Nosotros como Partido Popular estamos siendo fieles y leales con esta ciudad. Estamos siendo leales con la Xunta de Galicia y leales con la Diputación de Ourense. Si ustedes dan el paso y todos estos proyectos que dije anteriormente, que son estratégicos para la ciudad, para hablar de una sostenibilidad, el Partido Popular también va a ser leal con ustedes. Muchas gracias. Muy bien. Gracias, señor Jorge Pumar, que se ausentará ahora durante 2 o 3 horas por un compromiso. Y vamos entonces a proceder a la votación, sin más. Señor secretario, ¿no? Entonces, votos a favor de esta moción, por favor. 22. Votos en contra, no hay ninguno. Y abstenciones, hay tres abstenciones. Tres abstenciones de DO. Muy bien, pues vamos ya con la moción. Entonces ahora la 4.3 ha sido la primera y ahora volvemos al principio, la 4.3 queda realizada y ahora vamos a la siguiente que se va a unir. Esta siguiente moción se une con la que vamos a mencionar ahora. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Concello de Ourense a que reactive o diálogo coas entidades sociais ben a través do Consello Municipal de Asuntos Sociais, ben a través de reunións transversais. E esta moción se va a debatir conjuntamente, aunque se vota por separado, con la moción 4.5, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a posta en marcha dun plan integral da loita contra a pobreza no Concello de Ourense. Ambas as dous mocións non teñen enmendas, co cual vótanse por separado de forma simple, e entonces empezamos por o Partido Popular e a continuación entonces será Luis, que iba a ir de todos modos porque fuera ou no quien comparte esta moción le tocaba también a Luis. Entonces nada, Eugenia, cuando quieras, del Partido Popular va a empezar Eugenia a exponer la moción que defiende el Partido Popular. Cuando quieras, 5 minutos. Gracias, alcalde. Buenos días a todos y a todas. Y bueno, a mí me gusta vernos las caras y encontrarnos otra vez aquí todos juntos. A lo largo de estos últimos 2 meses, más o menos, en el Partido Popular nos hemos ido reuniendo con las entidades del tercer sector. Eran reuniones semanales y todas coincidían, prácticamente todas, en los problemas que se encuentran en relación al Concello de Ourense. Y todas, de manera unánime, pedían ser escuchadas y atendidas por parte del grupo de gobierno. Entonces, en el Partido Popular nos hemos comprometido a venir aquí a este pleno y solicitar que sean escuchadas y atendidas sus peticiones. Hubo una propuesta que sí que a mí particularmente me gustó, que era una reunión de tipo transversal entre entidades sociales, técnicos y también el concejal responsable del equipo de gobierno. Una reunión técnica, una reunión operativa, una reunión proactiva, donde las entidades pudiesen conocer de primera mano cómo se trabaja en las UNIS, cuáles son las dificultades que tienen sus usuarios en las UNIS y también que los técnicos municipales conozcan qué están haciendo todas estas entidades. De esta manera se pueden establecer sinergias, porque si un usuario de servicios sociales llega a una trabajadora social y una entidad tiene un curso, un proyecto, algo que le va bien a ese usuario, se puede derivar. De esta manera transversal se podrían establecer sinergias y aprovechar todos los recursos que hay a disposición de los usuarios del Concello de Ourense. Por eso nos parece muy interesante y la traemos aquí. Otra propuesta que nos decía una de ellas era, si esto no era factible, pues reactivar el Consello Municipal de Servicios Sociales, donde estamos todos representados y ellas también. Cualquiera de las dos fórmulas sería operativa. Lo que pedimos es que se realice y que se ponga en marcha de la manera más ágil posible, pero sobre todo de la manera más productiva posible. En mi etapa al frente de los servicios sociales, a las entidades siempre las tuve en primer lugar y atendiendo sus peticiones para intentar establecer unas estrategias. Ya en el julio del 19, nada más tomar posesión, yo me reuní en el centro cívico, primero con Cogam y Discafis, y después a todas las que participan en la línea de subvenciones las reunimos junto con la jefa de servicio y la técnica responsable de estas subvenciones para hablar con ellas, explicarles y poner en común, pues, diferentes conceptos del área. En febrero del año pasado, del 20, creo que todos ustedes, los miembros de los grupos municipales, recibieron la petición por parte de la concejalía de nombrar los representantes para ese consello municipal, tanto de mayores como de servicios sociales, aunque por la pandemia nunca se llegó a celebrar. Pero siempre, desde la concejalía, cuando yo la dirigía, se tuvieron en cuenta sus peticiones y sus demandas. Así que por eso, en tono constructivo y dando voz a esas entidades, traemos aquí esta moción que espero que todos voten a favor de ellas, porque es votar a favor de los más necesitados de nuestra ciudad. En cuanto a la relación en cuanto a la moción del BNG, hablamos de pobreza. Antes hablábamos de los objetivos ODS. El primero de ellos habla de la erradicación de la pobreza, que las personas para vivir con un mínimo de dignidad necesitan cubrir sus necesidades básicas. Bueno, la moción del BNG es una moción que ya está debatida y está votada, ¿no? Yo cuando leía los puntos que se debatieron en enero del 20 e incorporan el punto de acuerdo de marzo del 21, pues me quedaba un poco sorprendida, porque ya está votado, ya está debatido. ¿Qué quiere que volvamos a votar? Pues supongo que lo mismo, porque ya se habló y ya de manera unánime apoyamos estas mociones. Desde la más profunda humildad, espero que cuando venga un pleno con otras mociones nunca tenga que repetir, porque siempre hay enfoques diferentes para darle a una moción. Me preguntaba por qué la traerían y entiendo que es porque no se ha hecho ese plan contra la pobreza. Pero claro, los problemas de los servicios sociales en el Concello de Ourense son otros. Son las listas de espera de 6 meses para una cita en una UNIS. Es la falta de personal, que espero y creo que se van a ir incorporando nuevas trabajadoras sociales. Pero se le tiene que dar más personal, ubicación, equipos informáticos y también dinero. Modificaciones de créditos, porque las partidas que hay con la demanda existente, cuando esa lista de espera empiece a correr y se empiece a tratar los problemas urgentes, que son esas listas de espera de servicios sociales, las modificaciones presupuestarias no se tienen que hacer porque la partida no va a llegar. Y ahí, como oposición, tenemos que estar al lado de estos ciudadanos. Yo espero que el señor alcalde traiga pronto modificaciones presupuestarias en el área social. Sé que ha hecho una transferencia de crédito y el Partido Popular lo aplaudimos, pero no va a llegar. Eso sí que empieza a ayudar a estas familias y a erradicar esa pobreza. Por supuesto que habrá que hacer un plan, por supuesto que habrá que hacer un estudio que dice el Gracias, papel. Eugenia. Muchas gracias. Pero lo primero es la necesidad inmediata. Gracias y continuaré en mi segunda intervención. Muchas gracias. A continuación va a ser Luis Seara del BNG, ¿no? O Ruth Reza. Ruth Reza, perdón. Ruth Reza, cuando quieras. Bo día. Bo día a todos e a todas. A verdade é que unha ten a sensación, estando aquí arriba, de que como está profanando, non, o espacio para a representación das artes escénicas, un espazo feito para iso e que neste momento, por decisión do señor alcalde, non pode utilizarse. Ten limitado o acceso á cultura da veciñanza, como tamén ten limitado o acceso da veciñanza aos servizos sociais. Parece que ningunha cousa nin a outra está entre as súas prioridades. En xaneiro do ano 2020, no BNG presentábamos unha moción para a posta en marcha dun plan integral de loita contra a pobreza en Ourense. Acadábase un acordo plenario por unanimidade a que se sumaba unha emenda de engádega do Partido Socialista para ter elaboración dun informe para coñecer a situación real da pobreza e da exclusión social no Concello de Ourense, mais nada diso. se ten feito. No BNG levamos meses incidindo na necesidade de pór as políticas sociais e a atención aos veciños e ás veciñas máis vulneráveis do noso concello no centro da política municipal de cara aos vindeiros anos, co obxectivo claro de cumprir coa máxima de que non quede ninguén atrás. No BNG propuxemos tamén a creación dunha mesa para a recuperación económica e social. Nesta mesa para a recuperación económica e social estarían, como non pode ser doutro xeito, as entidades do terceiro sector. Elas foron imprescindíveis durante a situación de emerxencia sanitaria e son imprescindíveis para a recuperación económica e social. Polo tanto, parte deste diálogo que solicita, que trae a debate na súa moción o Partido Popular, estaría a facerse si se tivese activado esa mesa para a recuperación económica, e concordamos coa proposta do Partido Popular de crear unha rede transversal onde estean técnicos, técnicas, persoal do Concello e grupos políticos. É un diálogo imprescindíbel, como tamén o é a convocatoria do Consello Municipal de Asuntos Sociais, que tamén puido ter convocado o Partido Popular cando tivo responsabilidades de goberno. Tanto nos plenos como nas xuntas de área, no Bloque Nacionalista Galego e tamén o Partido Popular e tamén Ciudadanos e tamén o Partido Socialista, estamos insistindo día sí e día tamén na necesidade de colaboración, non, coas entidades do terceiro sector. Entendemos que hai que establecer sinerxias entre os servizos sociais do Concello e as entidades do terceiro sector, e para eso, o primeiro é coñecer o seu labor, as dificultades coas que se atopan nas súas relacións coa administración e tamén as fortalezas que teñen respecto da cercanía de trato cos usuarios e usuarias. O BNG trouxo tamén no pleno de marzo deste ano a sinatura de convenios por parte da institución municipal con todas as entidades do terceiro sector e así o seguimos a defender, porque están facendo un traballo impagábel e chegan onde non chegan as administracións. Como xa dixamos, as entidades do terceiro sector son un servicio esencial que estivo en primeira liña apoiando e defendendo os dereitos das persoas máis vulneráveis. As entidades do terceiro sector foron imprescindíveis durante a pandemia e van ser imprescindíveis na recuperación económica. Todas asumiron algúns gastos extraordinarios e nalgúns casos supuxeron, en outros poden supoñer, que poidan perder programas, servizos e recursos de inclusión dirixidos a persoas en situación de pobreza. Polo tanto, teñen que estar escoitados nunha mesa para a recuperación económica, no Consello Municipal de Asuntos Sociais ou incluso ser escoitadas nesa mesa transversal, que é unha boa idea, coa finalidade de planificar, de coordinarse, de establecer sinerxias e garantir un compromiso orzamentario e unha colaboración moito máis estreita entre a administración e as entidades do terceiro sector. Pero tamén entendemos que o compromiso orzamentario é necesario. Sen estabilidade orzamentaria non hai un compromiso que valga contra a pobreza. E tanto o actual goberno, que renunciou a facer uns orzamentos, como o anterior goberno do Partido Popular e Democracia Ourensana, que aprobaron uns orzamentos nos que lles advertimos que eses orzamentos non estaban adecuados á realidade social, non eran uns orzamentos válidos e seguiron adiante. Consecuencia deso e de que se renunciou a elaborar un orzamento neste ano, o que temos é que unha ferramenta que podía ser moi válida non está servindo absolutamente para nada. E o Concello di que non pode, e non pode porque non ten a ferramenta e renunciou á mesma. Moitas grazas. Muchas gracias, Ruth Reza, del BNG. A continuación será el Partido Ciudadanos y será el señor Araujo, también con camiseta. Cuando quiera, señor Araujo. Bo día, gracias, señor alcalde. Ben, eu tamén me alegro de que podamos estar compartindo hoxe este debate aquí no auditorio e que nos podamos ver as caras e que este sexa como o principio de poder encontrarnos en máis lugares e dunha forma segura, non? Porque todos estamos desexando volver a esa normalidade que tanto botamos de menos. E en ese sentido, nós tamén tivemos a oportunidade de compartir conversa con moitos colectivos do terceiro sector, facía referencia ás compañeiras anteriores que falaron, coincidían todos na necesidade de que o Concello de Ourense tiña que mudar a súa forma de interactuar con eles, non? Que tiñan que pasar cousas para que todo fluíra e funcionara. E ademais, Xusto en este momento, en este contexto socioeconómico tan complexo, no que nos atopamos en o que se atopa en xeral calquera cidade, non? Ou calquera localidade, pero concretamente, indo ao caso do Concello de Ourense, <clears throat> pois é un momento moi delicado donde se empeza a visibilizar dunha forma moi exaxerada na rúa incluso as situacións extremas que están pasando moitos veciños e veciñas de Ourense, non? E como corporación, eu penso que temos a obriga de darlle solución a aqueles que están sin teito ahora mesmo, que están dormindo nas rúas. Eu sempre lles poño o exemplo, eu falei con varios de vostedes, algúns con responsabilidades anteriores ou actuais no goberno municipal, poñíalles o exemplo de persoas que dormen na rúa e concretamente faláballes dos casos que xiran en torno ao Parque da Ponte, non? Donde no mes de agosto do ano pasado xa lles comentei que había unha persoa dormindo nese parque. Ahora xa son máis as persoas que dormen no mesmo parque. Próximamente, nunha antigua oficina do Concello no barrio da Ponte, hai unha persoa tamén que xa instalou un colchón e dorme a diario en plena rúa, é visible para todos, e eso a verdade é que parece que non encaixa ou non debería encaixar con un concello que ten superávit como ten o Concello de Ourense. Eu sei que se me contestou no seu momento que o albergue non, vamos, que estas persoas non tiñan non querían ir a dormir ao albergue municipal, pero a realidade é que o albergue tamén dá cobijo a estas persoas durante un número determinado de días e logo invítaos a sair, non? Non é unha solución. Nós hoxe levamos, algúns de nós, levamos esta camiseta de emerxencia cultural e ben poderíamos levar unha camiseta que puxera emerxencia social, porque o certo é Está perfecto que si as entidades sociais que están ahora mesmo facendo ese extraordinario traballo de atención a aqueles que o precisan, que eu penso que lle deberíamos facer un recoñecemento, porque hoxe, eu vou a mencionar só unha e que me disculpen o resto, pero mencionarei a Cáritas para que sexa Cáritas pois, aquela que reflexe o que quero decir, que lles aseguro que o estou dicindo en nome de todas, pero se non fora esta entidade a que lle estivera dando aloxamento, comida e roupa a moitos veciños e veciñas, sería imposible, teríamos unha situación moitísimo máis agudizada e moito máis visible nas rúas, non? E cando estas entidades se queixan de que non existe conexión co Concello de Ourense ou cos mecanismos para traballar non son os axeitados, pois a verdade é que algo estamos a facer mal, non? E en ese sentido, eu pediría que se fixera esa reflexión, porque hai xente que de verdade xa está tan sometida a esa situación de pobreza que non é nin capaz de pedir axuda, non? E deberíamos ter os mecanismos para darlles axuda. E ahora mesmo a situación que temos no Concello de Ourense é uns servicios sociais colapsados, cun persoal <clears throat> insuficiente que non dá feito a atender os miles de expedientes que se lles presentan a diario, unha falta, eu entendo, de sensibilidade por parte dos gobernantes no sentido de non darlle cobertura, a pesar de que eu penso que o resto da corporación lles apoiaría en calquera iniciativa que plantexaran, e esa situación está afectando a vida de centos de persoas de Ourense. As entidades pídennos, señor alcalde, pídenlles que exista conexión entre o goberno municipal e estas entidades, entre estas entidades e o equipo de servicios sociais do Concello de Ourense, e que se traballe no sentido de non xa na caridade, sino en adiantarse aos problemas que veñen. E en ese sentido tamén pedimos como corporación que se adoptaran medidas como ese plan de recuperación que vostede non quere. Cuando quieras, Telmo. Vale, a alguien le quedó ahí una hoja con anotaciones, que lo sepan por si acaso las necesita. Buenos días a todos, compañeros de corporación, alcalde, muchas gracias. Siento llegar tarde y la verdad que esto no se iba a debatir conjunto. Y bueno, voy a intentar dar los posicionamientos del equipo de gobierno de ambas mociones. Dan Ourense, Fundación Amigos de la Barrera, FAOR, Fundación do Pobo Xitano, Atox, Cáritas, Cruz Roja, Bolboretas no Ceo e prácticamente todas as asociaciones de vecinos, de un modo u otro, En los dos últimos meses tuvieron reuniones con el que les está hablando, con lo cual quizás la fórmula que propone el Partido Popular sea una fórmula, no sé, novedosa, diferente y tal, es a tener en cuenta la propuesta. No digo que no lo sea así, pero desde luego no se puede decir que esta concejalía no está poniendo empeño en reunirse con ellas. Referente a personal, que dicen prácticamente todos ustedes, es un pouco curioso que hagan menciones a que en esta concejalía hace falta personal cuando hemos sido los únicos que hemos tomado medidas en ello. Es decir, Eugenia ya venía reivindicando esa necesidad cuando yo asumí las responsabilidades de... Repito, Eugenia ya me había trasladado este inicio de esta gestión y cuando yo asumí esta concejalía, pues vi que efectivamente era necesario dotar de personal. Se ha trasladado a personal, ya Eugenia lo había hecho, y este gobierno, el que antes era y el que ahora es, ha seguido con esa gestión y ha hecho que eso sea una realidad. La situación, pues hombre, la situación a nivel general es la que es en toda España, por lo que es. La Oxford Economics realizó el otro día una encuesta, analizó bueno, hizo un estudio donde analizó el PIB, las muertes por COVID, la deuda y el rendimiento del mercado de valores, y determinó que España era el país con peor gestión COVID del mundo. Entonces, somos la economía más castigada por motivos COVID, según la Oxford Economics, que creo que no tiene duda alguna de que sea un medio, desde luego, parcial. Y esta es la situación. Los políticos nacionales parece que están más preocupados por su vacunación. Aquí están más preocupados, por lo que veo, por lucir camisetas, y la realidad es esta. Cada día, no solo Orense, sino Galicia y España, va a presentar unos índices de pobreza más elevados. Este mes, 3 personas han denegado servicios sociales. 3 personas. La policía los ha ido a ofrecer, los ha identificado, ha comprobado, y ninguno de ellos, 2 de ellos, por un motivo curioso que se viene repitiendo a lo largo de los meses, que es por el horario que tiene o que tenemos en ellos. Es decir, no porque yo quiero mi libertad, yo prefiero estar en la calle a cualquier hora que no estar sujeto al horario del hogar del transeúnte. Bueno, es curioso. Y referente a lo del BNG, el principal partido de la oposición en la Xunta, a mí me parece curioso que traigan esta moción, porque ellos no han instado a Feijóo a posta en marcha dun plan, ta, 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 ta. Insta el BNG en Santiago a Feijóo a garantizar a través de planes comunitarios, ta, ta, tal? No. Insta a Feijóo a crear unha dotación orzamentaria para a realización dunha investigación, ta, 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 en Galiza? No. Entonces, joder, eu non sei, o BNG aquí nos ven dando leccións de como fai en Ourense o que eles non predican no resto de Galicia. Isto non sei se é redescubrir as obras da misericordia corporales, dar de comer o famento e de beber o sedento, pero dende logo é o que parece. Así que simplemente, en la votación nos abstendremos en el planteamiento que hace el BNG y votaremos a favor de la propuesta que hace el Partido Popular, porque, bueno, bien allegada será si es una solución recibirlos a todos conjuntamente. Nada más. Muchas gracias. Muchas gracias, Telmo Ucha, del Grupo de Gobierno. Y a continuación va a ser el señor Rodríguez Villarino, del Partido Socialista. Cuando quieras, Rafael. Bueno, moi bo día a todos. Tamén me gusta ver a cara a todos os compañeiros e compañeiras. Gustaríame ver a máis para poder debatir con moito máis tempo do que temos aquí. Por exemplo, o señor Jesús Vázquez, hubiérame gustado verlle a cara no debate que nos propuxo Telemiño para falar de Ourense e contarlle o que temos que contarlle, pero vostede declinou bueno, noutras ocasións se verá. Vamos a falar de cousas que tamén veñen ao caso, como, por exemplo, que o Partido Popular ahora visite a entidades do terceiro sector e se dé conta de cales son as necesidades. Pois non está mal, non está mal porque, mire, algúns xa levamos nesto anos. vendo o que está pasando. Ademais, xa temos contacto con estas asociacións. E ademais teño que lembrarlle á señora exconcelleira do goberno bipartito que cando nos propuxemos en marzo 6 millóns de euros nunha modificación porque non iban a chegar os cartos, ahora se dá conta de que hai que facer modificacións de crédito. Benvida á realidade. Entonces, isto que é unha cuestión que realmente tiña que haber cambiado fai moito tempo, por esa falta de proactividade, que me chama a atención, non? Que unha moción veñan a falar de proactividade, un término psicolóxico. Curioso, curioso que o empreguen ahora, porque proactividade é coller o toro por os cornos, anticiparse, tomar a iniciativa, xustamente todo o contrario do que fixo vostede. Entonces, neste tempo que estuveron gobernando, voulle lembrar só un dos aspectos esenciais para facer calquer programa de prevención do que sexa, e é analizar a realidade social. Mire, levo insistindo, e vostede testemuña, non o pode negar, en todas as xuntas de área que era necesario realizar unha investigación para coñecer a realidade social da pobreza e exclusión social en Ourense. Porque non hai que ir ao Oxford Economics, como di o señor Telmo Ucha. Hai que coñecer a realidade económica de Ourense. E os datos que temos é cero. En todo este tempo, diga vostede cando contratou ou cando fixo vostede algún tipo de intento para coñecer a realidade social de Ourense máis alá de ir ás asociacións a facer unha visita. En ningún momento. E esa mesma situación que demanda ahora o Bloque Nacionalista Galego, que tamén é testemuña de que eu pido insistentemente, como sabe, en todas as xuntas de área que se faga ese traballo, pois veñen ahora vostedes a pedilo. Curioso, curioso. Mire, poderíanse facer tantas cousas en Ourense si vostedes foran proactivos de verdade, en vez de destinar todo o seu esforzo a bloquear esta cidade, si vostedes de verdade fixeran algo nese sentido, sí que poderíamos avanzar. Pero, como todos sabemos, non é ese o seu obxecto. Non lles importa en absoluto nin a pobreza, nin a exclusión social, nin todo o postureo que traen con esta moción. Unha moción que, ademais, quen non a vai aprobar? Quen non vai aprobar que se faga o que levamos pedido desde fai moito tempo? Miren, vostedes, cando tuveron a oportunidade, non o fixeron, nin no anterior mandato enteiro. E neste mandato, no tempo que tuveron, tampouco. Ahora é o momento de cambiar as cousas, pero cambiala de verdad. Estamos nun teatro, escenificando ante a poboación que está aí fora as cousas importantes que realmente precisan. E non podemos vir aquí a decir, como di vostede na súa moción, que me chama a atención, que se reúnan, por favor. Xa chegan a pedilo, por favor. Eu, cando vin a palabra, dixen, entre a proactividade e o por favor, solo falta dicir cando van volver vostedes ao goberno para dicir que como non houbo esa resposta, ahora se van a encargar delo. Bueno, respecto á moción do BNG, non podo estar máis de acordo, e os indicadores que temos xa nos dicen cal é a situación de Ourense. Indicadores todos atrasados, porque non temos ningún indicador propio de aquí. Volvo a insistir, 2 anos e incapaces de facer un só estudo. O IGE, na enquisa estrutural de fogares, sigue mantendo o mesmo indicador que había fai 3 anos de que o 18% da poboación de Ourense está no umbral da pobreza. O 18. E que o 42% das familias teñen como único ingreso prestacións do Estado. É unha situación terrible, porque estamos á cola das cidades, das grandes cidades, e non só da provincia. Que vamos a facer? Pois miren, eu vou determe aquí un momento, porque teño unha segunda parte de intervención, pero dicir que os 3 puntos de acordo que trae o BNG, eu véxoos ben. Eu cambiaría a orde, porque poñen de terceiro unha dotación orzamentaria para realizar a investigación de marras, e ese ten que ser o primeiro, porque sin ese non podemos pasar nin o plan municipal de loita contra a pobreza, nin o plan de acción comunitaria posterior, porque fai falta primeiro coñecer cantos recursos necesitamos para poder afrontar a realidade. Cal é a realidade social da exclusión e da pobreza en Ourense? Pois sabemos eses casos particulares. Decía o señor Araújo que hai xente dormindo no Parque da Ponte, e no Parque San Lázaro, e nas Galerías Proiflén, e en moitos outros lugares. Pero esa é unha foto que temos cando vamos pola rúa. Necesitamos datos. Grazas. Muy bien, pues volvemos entonces al inicio, la segunda ronda, y será Eugenia del Partido Popular y a continuación será Ruth Reza del BNG. Eugenia del PP, cuando quieras. Recordemos que por favor ir subiendo al estrado cuando queden 30 segundos. Perdón, me despisté. Pasa nada. Cuando quieras. Bueno, señor Villarino, usted con esa superioridad con la que nos habla, parece que está por encima del bien y del mal. Yo le voy a hablar con humildad, que es lo que soy. Una humilde representante de los ourensanos, que con humildad me reuní con todas las asociaciones, que con humildad los escuché y afronté los problemas que ellos tenían con humildad y con ganas de hacer cosas. La carencia de personal me lo tomé como un tema personal, y valga la redundancia. Con Armando y con Eduardo, pues fueron muchas las veces que peleé por ese programa y voy a seguir peleando, Telmo, hasta que se cumpla íntegramente todo ese programa, que fue una apuesta personal. En los servicios sociales o en la gestión podemos hacer con el personal que tenemos, atender a la gente o hacer un programa y reflejar los datos. Lo prioritario es atender a la gente y es lo que se ha hecho en ese tiempo, en la medida que ese personal magnífico de los servicios sociales podía. Los presupuestos que hoy están prorrogados se hicieron en una situación diferente a la actual, en una situación que no había COVID, y se han duplicado y se han aumentado las partidas que eran prioritarias, como la emergencia social. Pero el COVID lo cambia todo. Las necesidades que hay ahora no las había en enero del año 20. Cuando usted proponía cambiar los presupuestos, no era más que para dilatar y que no se aprobasen esos. Esa era la realidad. Pero por eso se aprobaron. Y ahora decimos que van a hacer falta modificaciones. Pues claro que sí. Y pedimos que la oposición las apruebe, que tenga esa altura de miras y que se deje de nuestros enfrentamientos personales y políticos y que se ponga a la altura de la ciudadanía en los temas importantes, en los temas sociales. En cuanto a los convenios que se debatió en marzo del 21, hace dos plenos, nosotros claro que estamos a favor de firmar convenios con todas las entidades que los necesiten, pero dijimos que en primer lugar con Cáritas, por ejemplo, porque Cáritas está dando comida y cobijo a mucha gente. Cuando el señor alcalde traiga aquí la modificación de Cáritas, el Partido Popular va a votar que sí. ¿Qué va a hacer el resto de la oposición? Porque en aquel pleno quiero recordar que tanto Partido Socialista como el BNG decía que sí, pero que antes había que estudiar otras propuestas. ¿Cómo le vamos a explicar a Cáritas y a sus usuarios que estamos debatiendo si le aprobamos o no un convenio? Por favor, como oposición que soy, pero con coherencia, pido que toda la oposición y el grupo de gobierno apoye a esta entidad prioritaria, Cáritas, Cruz Roja, Banco de Alimentos, que están dando hoy comida a todos los ourensanos que lo necesitan. Pepe, llevas muchos años en política. Los temas sociales y la gente que duerme en la calle es desde hace mucho tiempo. Me alegro que después de tantos años en política estés luchando por ellos, porque hay que abordar ese problema no para que vayan al albergue, porque hay que estudiar una problemática que los ha llevado hasta ahí y habrá que darle otro tipo de solución, porque hay sitio en el albergue, pero esa gente que está en ese nivel no quiere ir al albergue. Espero que sigamos luchando todos, y tú también, después de tantos años que ese problema ya lo había, antes de que estuviesen en el puente, había gente durmiendo en la calle. Entonces, que nos ayudes a hacer como oposición o al grupo de gobierno cuando esté, o cuando estés tú o cuando estén otros en el gobierno, que sigamos peleando por ellos, igual que hoy peleamos aquí siendo oposición. Nada más, solo concluir, agradecer el apoyo a la moción que presenta el Partido Popular y pedir que cuando vengan los convenios y cuando vengan esas modificaciones, Gracias. Todas las apoyemos. Gracias. Ruth Reza, por favor. Ruth Reza del BNG, cuando quieras. Bo día de novo a todas e a todos. Decirlle ao señor Ucha que a semana pasada, ou lembrarlle na Xunta de Área, cando lle preguntamos se xa se tiña reunido coas asociacións, dixo, bueno, con algunhas sí, pero aínda, bueno, é que non sei ahora mismo con cales. Bueno, alégrome de que xa saiba con cales se reuniu. Despois tamén dicirlle que no BNG temos, a ver, fixemos demandas e propostas na Xunta de Galiza con respecto á situación de emerxencia social que estamos vivindo e pedimos incluso unha partida orzamentaria de 25 millóns de euros e que se eliminase o teito de gasto para os servizos sociais. Sí que facemos propostas tamén no Parlamento galego Polo tanto, antes de falar, infórmese. Despois, a señora Díaz Abella Dicirlle que, por suposto, que estamos a favor da sinatura de convenios, porque para eso trouxemos unha moción para que se asinaran convenios con todas as entidades do terceiro sector, con todas. E, por suposto, que tamén estamos a favor de que se asine un convenio con Cáritas. E tamén queríamos dicirlle que, con respecto ao albergue municipal, levamos meses, dende agosto, esperando que se nos permita o acceso á documentación. Non podemos contrastar a información porque non se nos permite acceder á documentación. Dende agosto solicitando. Bueno, os datos que presentábamos na moción, como ben dixo o señor Vilariño, eran datos do ano 2019, polo tanto, son datos que é verdade que son datos atrasados, pero que non temos outros. E xa no ano 2019, o 24,3% da poboación galega, 655.000 persoas, atopábase en risco de pobreza ou de exclusión social. A emerxencia sanitaria e social provocada pola COVID-19 fai máis vulnerables as persoas que xa o eran antes. E, ademais, as persoas máis vulneráveis van ser as que primeiro van sentir as consecuencias ou xa están sentindo as consecuencias desta crise. E afecta, sobre todo, isto sí que o sabemos, a mulleres, a mocidade e a crianza. A precarización do emprego fai que ter un emprego non permita saír da pobreza. A baixa calidade do emprego xera situacións de precariedade laboral. Así, moitas familias, moitas das persoas e familias con traballos precarios ou que subsistían da economía informal quedaron sen ningún ingreso económico pola pandemia da COVID-19. As familias teñen cada vez máis problemas para chegar a fin de mes, o que se traduce tamén nun aumento nas necesidades das crianzas. As mulleres e as mozas son un dos colectivos que máis sofre a inestabilidade no emprego. O desemprego aumentou máis en mulleres que en homes durante a pandemia, e isto tamén o podemos dicir que é así. Emprego e vivenda están sendo os principais elementos para a xeración de exclusión social. Presentamos en febreiro do ano 2021 unha moción para a posta en marcha dun plan de reequilibrio territorial e de loita contra a discriminación social no Concello de Ourense e tamén para a erradicación do chabolismo no Concello, porque non podemos permitirnos que en pleno século XXI haxa crianzas que non dispoñan de auga corrente para lavarse de antes de ir á escola. Era unha moción que puña o acento na fenda existente, na fenda salarial existente entre os distintos barrios. Onte saían datos do ano 2018 e esta fenda ten aumentado. Entendemos que dende o grupo de goberno poden facerse máis cousas e si emprego e vivenda son os principais elementos de exclusión social, por que non se actúa na zona histórica? Por que non temos un PEPOU? Por que non nos unimos á declaración da área rexurbe? Eso permitiría poñer vivenda digna a disposición da poboación. Grazas. Muchas gracias, Ruth Reza, también con camiseta. Y señor Pepe Araújo, también con camiseta. Fíxolle gracia a camiseta. Nadie fala da camiseta e vostede insiste en... Sí, que tenías que traer una, pone Emergencia Cultural Orense, tenía que tener Emergencia Ciudadanos España. Sí, tamén. <laughs> Pero tería que ser de outro color. Ben, eu quedeime co que decía María Tabarés, a directora de Cáritas, fai uns días, que 13.700 persoas maiores de 65 anos non teñen ningunha prestación en Ourense e a pandemia os leva ao aislamento social e á soedade. E esas persoas, algún deles ao mellor estará logo vendo este pleno e o que esperará da corporación municipal é que lles den unha solución. E en ese sentido, desde o noso grupo, anúnciolles a quenes forman parte do goberno municipal ou a quenes vayan a formar parte do futuro goberno municipal, que doña Eugenia tivo un lapsus aí, e o inconsciente traicionouna no sentido de dicindo que a la oposición, falando do resto dos grupos, que votaran a favor. Por suposto que sexa quen sexa o que este ao frente desta situación, o certo é que ahora mesmo o goberno municipal que temos está tan colapsado como están os servicios sociais do Concello de Ourense, porque, home, dous concelleiros máis un alcalde dificilmente teñen tempo para firmar todo o que se lles presenta a diario como para atender ás entidades do terceiro sector, non? Eu o que non entendo moi ben é a que andan. Porque si teñen colapsados os servicios sociais e non son capaces de desbloquealo, teñen cerrado o termalismo e non se ve que o vayan a poñer en marcha. Teñen cerrada a actividade cultural e o alcalde anuncia insistentemente que non vai a poñer en marcha ningunha actividade en este auditorio, nin a programar absolutamente nada, nin programan o ciclo festivo da cidade, presente ou futuro, e eu digo, a que andarán? A que andará este home e os seus dous concelleiros? Seguramente teremos a oportunidade de coñecelo, se o alcalde ten a ben contárnolo, porque ao final o que sí coñecemos é o que vai publicando nas redes sociais ou no Twitter, pero que normalmente non ten nada que ver con solucionar os problemas aos veciños de Ourense, máis ben sempre busca a provocación e a poder ser tocando algún tema que o coloque como noticia a nivel do Estado, non? Porque eu vexo que o alcalde colleulle o gusto a sair nos telediarios. E eu teño que recoñecerlle que ten un mérito especial conseguir tantas veces ao mes salir en algún programa a nivel do Estado. Desde logo, é unha habilidade que lle hai que recoñecer. Non vale para nada pa Ourense, que vostede salga, bueno, a veces vale para que fagamos o ridículo, pero o certo é que ten vostede moitísimo mérito en conseguir colocarse en varios informativos, algún ás 3 da tarde, como cando se escondeu últimamente detrás da porta para ver o funcionario, que eu son o funcionario, se o pillo detrás da porta leva un soplamocos, eh? O teño clarísimo. Sería instintivo, pero levaría apología a la violencia. Levaría un soplamocos. En fin, eu penso que neste tema concreto escoitemos a quenes saben, a quenes están na primeira línea do problema, que son as entidades do terceiro sector, e ademais desa cuestión, eu diríalle que por favor reúnan os consellos municipais que teñen esa forma ou están pensados precisamente para conectar coa sociedade. E iso é unha cousa ben sencilla, yo recomendo ou yo pido ou yo suxiro, porque así o están a demandar na sociedade. Gracias. Xa terminou. Graciñas. Muchas gracias. Y ahora irá Telmo Ucha, de Grupo de Gobierno. Señor Araújo, salía en la tele siempre es promoción para Orense. Y sin camiseta, ¿sabe? Que Merche tenga que venir a limpiar tan pronto es porque Ana Morenza tiene prisa porque salga. Debe pensar que desde ahí, a pesar de mi limitación física, me lleva 30 segundos. En fin. Bien, señor Villarino, la realidad social, yo hice mención a un estudio de la Oxford Economics, yo no sabía que es usted el que determina cómo se conoce la realidad social, pero bueno, ya sé que es un estudio que, pues hombre, da una información pues bastante penosa. Ruth, yo no he dicho en Junta de Área, o si lo he dicho me he equivocado, pero tampoco pasaría nada por ello, que no sé con cuáles me he reunido. Evidentemente sí lo sé, lo que no sabía era con cuántas. Pero fíjese que le he dicho unas cuantas y recuerdo cada una de ellas y qué es lo que me trasladaron. A lo mejor a ustedes le trasladan otra cosa, pero desde luego a mí me han trasladado que, bueno, pues y le puedo decir cada una de ellas lo que me ha trasladado. Simplemente era puntualizar eso. Lo que sí se habló, Ruth, en Junta de Área es que algunos partidos, como diría Abascal algún día, o como dijo, pues yo voy a decir la izquierdita cobarde, que pretendíais instalar contenedores o, bueno, algún casetas en algún sitio de la ciudad, fabelizar Orense, ¿no? Yo la verdad que cuando se me propuso eso no he hecho mención hasta ahora, que veo que algunos partidos sacáis en prensa lo que queréis y como queréis. Por ejemplo, el cómo habéis insinuado que algunos policías hacían servicios en coches sin asegurar. Entonces, me iba a callar esto, pero es que a mí al final me estáis obligando a comentar este tipo de cosas, ¿no? Y yo creo que cuando se pretende obligar a ciertos colectivos, incluso los colectivos más desfavorecidos, a vivir en comunas o O así, no, mira, esto los apartamos pa un lado, porque, por cierto, no les vi a ninguno de ustedes, no les vi a ninguno, no se pongan nerviosos, que ya van a tener turno de palabra, hombre. No les vi a ninguno de ustedes en el poblado gitano Cardión el 21. A ningunos, no los vi por allí. Y yo, esto me recuerda, me traslada a otras partes del espacio-tiempo que prefiero no recordar, ¿no? Cuando, pues, ciertos partidos de izquierda, pues, querían apartar a ciertos colectivos, ¿no? Me parece que eso sí que se habló en Junta de Área y es un poco curioso que no recuerdes eso, pero bueno. En fin, ya hemos trasladado nuestro sentido de voto y nada más que decir. Muchas gracias. Muchas gracias, Telmo Ucha. Y ahora concluye el debate el señor Rafael Villariño del Partido Socialista. Cuando quiera, Rafa. Sí, non hai oportunidade agora de volver a intervir, pero gustaríame que falara das casetas esas e de que no dixo, porque acabo de quedar sorprendidísimo, señor Telmo Ucha. En canto ao do tema dese incendio que fala vostede, teño que lembrarlle que en diversas ocasións nas xuntas de área se pediu solución para os asentamentos, neste caso de vivendas, de infravivendas, tanto aí como en Zaín, e a resposta foi cero, cero, cero. Con respecto ao que dice a señora Abella, que fala da miña pretendida superioridade, a ver, eu de verdad que descalifiquen o coñecemento e que o chamen como superioridade paréceme algo de verdad insultante. Mire, no ano 2007, este que fala, e non é ningún tipo de gabarse de nada, estaba xa traballando nestes asuntos porque é a súa obriga, que para eso me dedico a elo. Estaba traballando cunha señora que se chama Ángeles, que era presidenta da FAOR, e que sabe que vostede a situación na que se topa ahora, unha situación ben dura. Entonces, mire, desde fai moitos anos estamos traballando nesto, moito. O que lle vou contar hoxe á cidadanía de Ourense é o que se está a perder por culpa de quen está a obstaculizar o cambio nesta cidade. Mire, a FAOR, que fai unha labor moi importante, pois bueno, está levando a cabo traballos que se verían enriquecidos se este concello axudase, por exemplo, a que tuvese ferramentas como é, por exemplo, o programa Gradior, un programa da Fundación Intras que permite a rehabilitación neuropsicolóxica de persoas que se atopan precisamente nun estado en que necesitan de ferramentas informáticas para poder mellorar e avaliar a súa situación real. Seguro que isto é superioridade dicilo. Como tamén o é dicir ao mellor que se houbera un programa como Emotional Training, que é un programa feito en Ourense por un neuropsicólogo, podemos chamarlo así, inda que está como psiquiatra, que é o señor Alejandro Caballero, e que a Xunta de Galicia nin sequera é quen de poñer os cartos para manter os servidores que o dan gratuitamente en internet. Sabe vostede o que faría TEA, que traballa con pictogramas de papel, si tuvera formación, acceso e posibilidade de utilizar un programa como ese? Sabe para que vale ese programa? Seguro que non. Pois mire, este programa vale, entre outras cousas, para que as persoas podan aprender a discernir emocións, a entrenalas, a saber cal é o seu rendemento, a axudalos a mellorar en trastornos autistas, en trastornos cerebrovasculares, en trastornos de recoñecemento debido a accidentes de tráfico e moitas outras cousas. E seguro que tamén sabe vostede o que está facendo APES. APES, porque non só é Cáritas. Cáritas fai un labor, claro que sí. E tamén o fai a Cruz Vermella, pero hai moitos outros. E APES, que a reinserción das persoas que están precisamente no ámbito da reclusión, fai un gran traballo. E seguramente tamén vostede debería saber o que fan outras, como é Dan Ourense. Seguro que sabe o do que está a facer. Ou o que está a facer a Fundación Meniños. E seguro que tamén debería saber o que fan outras como é Discafis Cogamis, pero non só porque den albergue a outros lugares e a outros tipos de asociacións, sino porque están contribuindo na formación, na sensibilización, no desenvolvemento de campañas. E seguro que Xarela, igual que Amaranta, que as mulleres en situación de vulnerabilidade teñen moito que dicir. Pero mire, o seu partido, o Partido Popular, opúxose a desenvolver en Galicia a lei do terceiro sector, que teñen en outros sitios. E esa lei do terceiro sector sabe por onde empeza? Mire, punto número 1, por exemplo, da do País Vasco, de Euskadi. Análisis da realidade. Punto número 1. Claro, señor Telmo Ucha, sónalle de algo de Oxford Economics, solto aquí, e despois ven a dicir que eu decido que é o apropiado ou non para Ourense. A ver, isto vai de coñecemento. Para coñecer o que pasa en Ourense hai que ter datos, sabe de onde? De Ourense. E non o decido eu, decide unha investigación que non a ten que facer vostede. Vostede só ten que poñer os recursos para que se leve á práctica. Imos va votar a favor das dúas mocións. Claro que sí, mire si temos alturas de miras. E eso que todos sabemos que non valen para nada sin un goberno sensible para elas. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Villarino. Simplemente comentar que lo que es medible no es opinable, ustedes ya lo saben, que le voy a decir yo. Y simplemente decir que el año pasado se hizo una modificación de crédito de 3 millones de euros para asuntos sociales y cuando hubo la anterior crisis, también muy dura, la crisis de la subprime del año 2009, que en Orense pegó duro en España y en Orense siempre llega un poquito más tarde, en el año 2011-2012, el grupo de gobierno del PSOE y del BNG jamás hicieron semejante modificación de crédito para los servicios sociales, jamás aportaron esa cantidad de dinero. Fuimos nosotros los que dicen que estamos de lado y que no nos fijamos en los problemas sociales de Orense y de personas con pocos recursos, somos los que hicimos la mayor aportación de dinero en el grupo de gobierno Partido Popular y Democracia Orensana el año pasado. Lo que es medible no es opinable, 3 millones de euros. Pero le voy a dar otro dato. Cuando nosotros pactamos con el Partido Popular un aumento a las entidades sociales, que fue en el año 2017, a Cáritas se le duplicó, porque el PSOE le estaba dando unas cantidades pírricas. Cáritas fue quien más ayudó en comedor social, a quien está llevando realmente el peso del comedor social, y ahora en el tema del COVID el año pasado llegó a tener 600 comensales diarios. El año pasado duplicamos la aportación a Cáritas y pasamos de 125.000 a 250. Pero ojo, antes de que empezáramos a intervenir nosotros estaba en torno a 50.000 euros, que era cuando gobernaba el Partido Socialista. Eran unas cantidades pírricas. Nosotros ahora están en 250.000. Con lo cual, todo esto de que nuestro grupo de gobierno de Democracia Orensana se desatiende de esas entidades sociales, queda totalmente el argumento machacado por los números, que son realmente quien manda. Pero es que además también fuimos quienes más dimos al Banco de Alimentos. Pero es que además este año vamos a proponer algo que también se estaba dado, que se le había dejado de dar, que era la Asociación contra el Cáncer. Y vamos a dar una cantidad importante y vamos a llevar a pleno. Y aparte de eso también asociaciones como Amencer le hemos cuasi duplicado lo que se le estaba dando. Amencer hace una gran labor porque realiza un campamento urbano que es de un servicio social tremendo para la ciudad desde hace varias décadas. Y esa es la realidad. Nosotros damos más y ustedes critican más. Esa es la auténtica realidad. Respecto a las asociaciones de vecinos, nos hemos reunido con todas, nos reunimos con todas y lo que le proponemos realmente es un plan donde damos más libertad, dar un dinero para que ellos gasten, lo consideren y no que se haga todo planificación central. Esa es la diferencia. Pues nada más. Vamos a votar entonces las dos mociones. Tenemos que votarlas por separado, con lo cual empezamos por la 4.1, que sería la moción del Grupo Municipal del Partido Popular para instar ao Concello de Ourense a que reactive o diálogo coas entidades sociais, ben a través do Consello Municipal de Asuntos Sociais, ben a través de reuniones transversais. Con cual, esta moción, votos a favor, a favor. Es unanimidad de los presentes. Y ahora en la 4.5 sería la moción del Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a posta en marcha dun plan integral da loita contra a pobreza no Concello de Ourense. Votos a favor? Votan todos a favor menos el grupo de gobierno. Abstención, 3 abstenciones. Y nadie vota en contra. Bueno, pues ya hemos pulido 3 mociones de las 9 que venían, con lo cual ahora vamos con la 4.2, que sería una moción, en este caso también del bloque, la anterior era un debate conjunto del PP y del bloque, y ahora va a ser Raúl Terreza del BNG, que va a ser una moción del Bloque Nacionalista Galego relativa ao mantemento da xestión da Universidade Popular e do edificio anexo á Escola de Artes Escénicas por parte do Concello de Ourense. Nesta moción hai unha emenda do PP, que é unha emenda además de adición que tamén nos terán que decir se aceptan ou non, co cual vamos xa con moción de BNG e eu, aí está, axustando o micrófono, iba a facelo eu por deformación profesional, pero xa o fixo vostede, moi ben. Cando queira, moitas gracias. Bo día de novo a todos e a todas. A finais de abril saltaba a prensa que Concello e Diputación estaban mantendo conversas para que a institución provincial, mirando a posibilidade de que a institución provincial asumira a xestión da Universidade Popular do Concello de Ourense. Esta información pois disparou todas as alarmas e fixo que alumnado e docentes se mobilizaran e crearan o movimento Non ao peche da Universidade Popular, un movimento presente nas redes sociais, un movimento que xa recolleu 2.042 sinaturas a data de hoxe, un movimento que tamén conta con páxina web. A veciñanza o que está a facer é a pedir a continuidade deste programa educativo de formación durante toda a vida. A veciñanza está a pedir o respaldo institucional do Concello nas actividades de formación da Universidade Popular. Por iso, lle pedimos ao señor alcalde que escoite á veciñanza. O que nos preguntamos todas e todas é por qué o grupo de goberno do Concello de Ourense quere desfacerse da xestión da Universidade Popular. Por que quere desfacerse da xestión dun programa que ten 26 anos de vida? E non é só que teña 26 anos de vida, senón que é un programa educativo que funciona e que medra ano tras ano. Así, das 70 actividades formativas e 1.800 matrículas do ano 2010 pasouse ás 125 actividades formativas e 2.625 matrículas do ano 2020. Se algo funciona e hai demanda, haberá que potencialo, darlle recursos e promovelo. Non entendemos por que o grupo de goberno quere desfacerse dun programa que está consolidado e que está vivo. Por que quere desfacerse dun proxecto que tamén é exemplar, pois recibiu o premio Miguel Hernández no ano 2010 que o Ministerio de Educación concede ás 5 mellores actividades formativas propostas por entidades públicas ou privadas. E é un premio en recoñecemento á labor realizada en favor da aprendizaxe ao longo de toda a vida. Por que o grupo de goberno quere desfacerse dun programa educativo que, ademais de educación continua, ten entre os seus obxectivos a participación social, ten tamén entre os seus obxectivos a calidade de vida e a cultura para todos e para todas? En pleno ano de Nós, o grupo de goberno decide prescindir da Universidade Popular, na que deron aulas Otero Pedrayo, Risco ou Cuevillas. Bonito homenaxe á xeración dos Nós. Ademais, a Universidade Popular é un programa que dinamiza o Concello de Ourense. É un programa que dá traballo a 80 empresas ou autónomos ou autónomas ou incluso desempregadas, e estas empresas que imparten os cursos formativos e as actividades formativas da Universidade Popular son seleccionadas en función a unhas bases nas que se valora o proxecto presentado e tamén o currículum, a formación e a experiencia destes docentes. Ademais, a Universidade Popular foi un exemplo de bo facer durante a pandemia. Co esforzo de todos e de todas, tanto do persoal da Concellería de Educación como do alumnado, dos docentes, do persoal de limpeza, conseguiron rematar o curso 2020, como xa dicen, con 2.625 matrículas e sin ningún contaxio, cun contaxio cero. Tivo unha gran capacidade de adaptación á situación da pandemia e o que puido continuarse de xeito telemático, esas actividades formativas continuaron e as que non puideron, pois adiáronse. Ademais, houbo un esforzo en adaptar aforos, en adaptar horarios e tamén houbo un esforzo por parte dos docentes e das empresas e dos autónomos e autónomas nunha serie de inversións en protocolos, en medidas de hixiene, en medidas de desinfección. E o premio do alcalde a tanta implicación e a tanto traballo é desfacerse da xestión da Universidade Popular de paso do edificio anexo á Escola de Artes Escénicas. Gustaríanos que dende o grupo de goberno se nos dera unha soa razón, unha para deixar de xestionar a Universidade Popular. Nesta época debería estar facéndose a selección de proxectos para o curso 2022. Por iso, na moción, ademais, pedimos que se manteña, de que se manteña a xestión, pois, que xa se saque o proceso de selección. E respecto á emenda de engádega que presenta o Partido Popular, temos unha dúbida. Non sabemos si se refire a incluir nun solo edificio o que sería toda a Universidade Popular, porque si é así, con eso non estamos de acordo, porque entendemos que ten que ser a Universidade Popular a que vaya a xente, non a xente á Universidade Popular, e parécenos ben o modelo mixto, utilizando que as academias poidan utilizar os seus espacios e rentabilizalo nun horario que non o enchen coas súas actividades. Bueno, grazas. Bueno, ahora va a hablar Laureano Bermejo de Ciudadanos. No, perdona. Ahora va a hablar el señor Pepe Araujo de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Ben, como a propoñente da moción, doña Ruth, acaba de facer un perfecto relatorio de que significa a Universidade Popular, do que non temos que poñer ningún pero, porque o acaba de expresar, por lo menos o que nós entendemos que significa este proxecto, que triunfou ao longo dos anos. E eu quixera, o que sí, facerlle unha homenaxe aos diferentes funcionarios da Concellería de Educación que durante estes anos estiveron detrás de todos estes proxectos. Fixeron un magnífico traballo, conectaron moi ben coa sociedade e souperon entender ou encontrar as fórmulas para darlle aos veciños de Ourense aquilo que demandaban fora da ensinanza reglada, non? E esta forma de libertade que se encontrou a través da fórmula da Universidade Popular, eu penso que hasta de agora ninguén cuestionaba, non? De feito, cada goberno municipal o que intentou foi melloralo, ampliar o número de cursos, o número de ofertas. Pero chegou Jácome el destructor. Entonces, eu antes mencionáballes que, bueno, este espacio teno pechado, non ten que programar. Vénseme á cabeza e relaciono co da Universidade Popular a operación que fixo para desfacerse do Festival de Cine, que era un proxecto que diferenciaba a cidade de Ourense e a colocaba durante casi un mes como un referente cultural a nivel do Estado, pero fundamentalmente a nivel galego, e Jácome decidiu prescindir, primeiro atacou sistemáticamente o Festival de Cine, logo decidiu empaquetarllo á Deputación Provincial de Ourense, non? E agora nos anuncia que a Universidade Popular, que ese proxecto de referencia do Concello de Ourense, tamén está buscando como colocarllo á Deputación Provincial de Ourense. Digo eu, vólvolle a preguntar, señor alcalde, ahora seguramente este no Twitter ou insultando por aí a alguén para conseguir aí ser protagonista do día. 3. Perdón? Era de Antena 3 que me llamaban. Bueno, pois nada, eu digo que a que anda? A que anda? Porque o certo é que non se visibiliza nada do seu traballo, bueno, sabemos que anda vostede a perxudicar e a atacar os funcionarios do Concello de Ourense. Por certo, eu quixera ter un recordatorio hoxe, falando dos funcionarios do Concello de Ourense, hacia un funcionario que falleceu no día de onte, que era Amancio, que se acaba de xubilar, eu non sei, pero moitos de vostedes seguro que tiveron a oportunidade de compartir traballo con el, e que traballaba na Concellería de Medio Ambiente, e bueno, pois mandarlle un abrazo á familia, porque este home ademais era dos implicadísimos, quer dicir, era daqueles que entre outras funcións tiña de vixiar as fincas que estaban sin limpar e poñer en marcha todo o que era o tema dos desbroces durante o período de risco de lumes, e traballaba extraordinariamente ben e fora do seu horario laboral, cousa que non se lle recoñece aos funcionarios do Concello de Ourense, e aí temos o alcalde pois para atacar aos funcionarios do Concello de Ourense dicindo todo aquelo que non fan, non? Así que eu estou desexando que o alcalde nos argumente por qué se quere cargar a Universidade Popular, porque nunca, sendo moi retorcidos, nos hubiéramos imaginado que iría a por un proxecto destas características, despois de haber ido a por todo o resto de actividades. É certo que ao final o único que tenemos é a concellería de Twitter para que o alcalde brille no universo ourensán. Supoño que a pondrá en marcha en breve. Preguntarlle, señor alcalde, por qué se empeña en facelo tan mal. Si ten a ben explicárnolo gracias. Sí, muchas gracias. Ahora, a continuación, por favor, va a hablar el partido del Partido Popular y será, en concreto, el señor Jesús Vázquez. Le recordamos, el siguiente turno sería del PSOE, que subirán al estrado 30 segundos antes de que acabe el señor Jesús Vázquez. Cuando quiera. Moitísimas grazas. Desde logo que estas son as pequenas grandes cousas que nos fan progresar, que nos fan avanzar, que nos fan ter, desde logo, proxecto de cidade e de cumplir precisamente con esos obxectivos aos que os meus compañeiros dos diferentes partidos se referían de cara a ese desenvolvemento, a esa senda 2030. Si nos centramos en pechar aquelo que funciona, en deixar aquelo que funciona mal, poderemos, dende logo, facer cidade. E a Universidade Popular é un desos grandes programas educativos dirixidos á poboación adulta dende poucos anos casi ata 100. É un proxecto de desenvolvemento cultural deste municipio, unha institución aberta a todos os cidadáns en relación coas necesidades e intereses dos mesmos, as opinións dos participantes, así como os métodos e formas de traballo máis axustados para garantizar, desde logo, unha aprendizaxe activa e creativa. Diríxese a promover a participación social e a educación continua para mellorar a calidad de vida, como ben dixo Ruth. Estamos ante un referente no eido municipal da nosa cidade que foi ganando o seu prestixio grazas ás boas prácticas e, dende logo, bo facer do funcionariado e da vontade dos diferentes gobernos por telo potenciado durante os seus 26 anos de traxectoria. Un servicio público, en definitiva, pensado para enriquecer a vida dos nosos veciños, para fomentar a aprendizaxe ao longo da vida. Así, desde a súa creación, no curso 95-96, daquela con 26 actividades, foron diversos os exemplos das súas boas prácticas e da consolidada que está a súa implantación na sociedade ourensá. Así, en abril de 2011, como ben se dixo aquí, a Universidade Popular recibiu un premio de ámbito estatal, o Premio Miguel Hernández, mención honorífica, en recoñecemento á labor realizada a favor da aprendizaxe ao longo da vida. E despois de que no curso 2014-15 comenzase a inscripción online, evitáronse así aquelas largas colas dos cidadáns, facilitando desde logo a xestión administrativa de programa. No curso 17-18 ofértase o número máis alto de actividades, 142, grazas á xestión do anterior mandato con Belén Iglesias á fronte da Concellería, que regularizou estas actividades creando bases e convocatoria e ordenando esta oferta. En consecuencia, nese mesmo curso 17-18 acádase o número máis alto de solicitudes, con máis de 3.300 solicitudes. Chama a atención, neste caso, quero dicilo claro, que sexa precisamente o bloque o que se preocupe pola universidade, xa que estivo gobernando en coalición cos socialistas en aquela etapa non foron quen de darlle a seguridade xurídica que este proxecto necesitaba para beneficiar a todos e a todas. Eran sempre os mesmos os que tiñan acceso a poder participar impartindo os cursos e formando aos alumnos neste gran proxecto. E foi precisamente o goberno do Partido Popular o que sacou as bases para que todos os que quixeran puidesen presentarse. Falamos das empresas, autónomos e profesores que nunca tiveran antes a posibilidade de participar neste magnífico proxecto, formando desde logo a centos de alumnos que pasaron polas súas aulas. Esta seguridade xurídica repercutiu positivamente na matriculación do alumnado, como se demostra as cifras ás que antes referín. Introducíronse novos e variados cursos adaptados ás novas circunstancias e non nos esquezamos que estes novos cursos eran o resultado precisamente daquelas propostas que presentaron profesores, academias, autónomos a través das bases elaboradas polo anterior goberno. Bases que, por certo, a día de hoxe siguen vixentes. O que chama a atención é que o Bloque pida que se volvan a convocar as bases, por suposto, algo que eles nunca fixeron nin pediron cando formaban parte dun goberno durante tantos anos. Está claro que hai gobernos que gobernan con cabeza e gobernos que cando poden gobernar non o fan. Desde logo, PP vamos a votar a favor, por suposto, sen fisuras, a permanencia no Concello desta o magnífica oferta formativa, darlle as grazas aos funcionarios e darlle as grazas aos diferentes gobernos de distintas cores que fixeron posible que sexa ese referente. É necesario seguir falando a máis, e non me refiro, desde logo, a un edificio que poida albergar, desde logo, aclárolle, señora Ruth, todas as actividades, pois un exercicio de poda está claro que non, pero sí que é certo que acompañado a ese gran referente que pode ser exemplo para outras cidades e ter un referente claro do que Ourense debe de ser tamén acompañado pois máis recursos, por máis funcionariado e por un edificio que poida representar a ese magnífico proxecto creado fai máis de 25 anos. Moitísimas grazas. Sí, PSOE, por favor. Muchas gracias, señor Jesús Vázquez, del Partido Popular. Y a continuación, por 5 minutos, va a hablar el señor Rúas sobre este tema. Moi ben, moi bos días. Gracias, señor alcalde. Non sei se decir señor alcalde ou molto honorable batle, que é o título... Bueno, o título, por certo, que lle diran a Jordi Pujol e despois tuveron que quitarllo. Non sei se vai ser polo mismo motivo polo que llo podan dar e quitarlle a vostedes, pero en todo caso, bueno, parece que o señor Núñez Feijóo está mesmo disposto, ahora que ven o Xacobeo para o 25 de xullo, a darlle a medalla de ouro de Galicia, non? Esto, bueno, a verdade é que, vendo puntos anteriores mesmo, falaba vostede antes de servicios sociais, home, evidentemente, a Universidade Popular de Ourense presta un gran servicio social que vostedes tamén queren anular. Por certo, falando de servicios sociais, tamén me sorprendeu que o señor Ucha veu a decir aquí máis ou menos que los pobres son pobres porque non se dejan ayudar, non? Que había tres persoas por aí que non. Falando de derechita cobarde, izquierdita cobarde, o que hai son gobernos inertes, e concelleiros inertes. Ir a falar aquí de eso, a verdade é que é unha broma de mal gusto. Bueno, agradezo de verdade a moción do BNG, que é moi acaída e moi necesaria. Nós imos apoiar tamén a enmenda de engádega do Partido Popular, porque, bueno, en realidad é unha das cousas que sempre demandan, ter unha sede, aínda que tamén é certo que non estaba moi claro, como dicía a compañeira do BNG, o Ruth, cal era a intención con esta enmenda, non? Pero é certo que, a ver, en rigor, coido que discutimos moitas veces, non é unha universidade, porque non ofrece un grado superior, pero sí ten unha historia das universidades populares, pero sí obedece ao concepto de universidade en canto á comunidade de profesores. É dicir, evidentemente, a Universidade Popular, como ben recolle o Bloque Nacionalista na súa moción, engloba, hoxe en día, unha comunidade de un centear de profesores. E tamén universidade tamén ten que ver con universalizar o coñecemento. Ben, pois tamén a Universidade Popular de Ourense se achega o coñecemento á xente. Ben é certo que podíamos discutir que a Concellería de Educación, vencellalo a educación, máis ben debería estar vencellado a cultura, pero son matices. Polo tanto, non será universidade, pero sí popular. Pero ollo, popular del pueblo, non do Partido Popular, porque o que ahora é que quere apropiarse dela un señor feudal, o señor Baltar, para que poida utilizala o virrei Baltar, a que o vasallo Jácome pois lle fai entrega da Universidade Popular, tamén do anexo da Escola de Artes Escénicas, a cambio de manterlle o título de alcalde que os señores feudais lle concederon e que están a piques de renovar. Igual que fixeron co Festival de Cine, que tamén pasou do Concello á Diputación, ou igual que andan aí a facer co Teatro Principal. Un día vai ao Concello, outro vén da Diputación, do Concello á Diputación ou viceversa, como si fose as instalacións culturais da cidade unha partida de Monopoly xogada nun antro de pouca reputación, tal e como insinuou a súa propia directora nalgunha ocasión. Señor Jácome, basta xa de cambalaches entre o Concello e a Diputación. Isto non é un Monopoly. Basta xa de tratar de utilizar a cidade e as súas instalacións culturais como si fosen unha falsa moeda que vai de man en man. Peche do auditorio, peche do espazo para as artes escénicas, peche da Universidade Cultural, peche da cultura por defunción, ou máis ben culturicidio, que xa se está a falar de culturicidio, fíxese ben, porque cal é a súa alternativa? Hoxe preguntáballe a que anda, non? Preguntáballe Pepe Araújo, compañeiro, a que andan vostedes, non? Bueno, mellor tamén andan a ver si vostede pode acompañar ao señor Pumar, como dicía antes, a conferencia de cambio climático a Madrid, como goberno outra vez que volven a ser, non? Entón, a que anda, non? Cal é... Foise xa, o sea, xa desapareceu de todo xa hubo... Ah, vale. Non sei, perdinme algo. Ah, vale. Cachón. O mellor si escapa, tampouco é pa eso, non? Quero dicir, podo darlle caña, pero tampouco é pa escapar. No, le fui a dicir que a mí también me pusiera el tiempo. Ah, vale, entonces cal é, insisto, xa acabou, a súa alternativa, xa acabou o remato xa, a este exterminio e a esta aniquilación da cultura en Ourense, porque eu levo varios plenos dicíndolle Bueno, esa es una todos estes cartos que saca da cultura, a que vos vai a dedicar? Bueno, esa es una pregunta Gracias. Obviamente manipuladora y capciosa. Oiga, usted es como si dicen, cuando recuerdo a Rafa Reporte en sus primeros documentales. Oiga, ¿por qué a usted no le gusta el rey? Explíqueme por qué no le gusta el rey. Usted dice igual, oiga, explique por qué está acabando con la cultura. ¿No? La típica manipulación, además de la izquierda clásica. Bueno, me llama la atención, y empiezo por el señor Ruas, lo que dice. Primero decía que criticaba que nosotros que cediéramos, si quisiéramos ceder esto a la Diputación. Pero luego nos criticaba que queríamos coger el teatro principal. Entonces, ¿cuál es la crítica? Es decir, nosotros no podemos... Claro, no, ¿cuál es la crítica? Es decir, resulta que usted no quiere que el Ayuntamiento de Orense ceda algo, ni que coja algo nuevo. Entonces, lo que quiere es mantener el status quo. Es decir, que no se toca aquí nada. Oiga, no acabo de entenderlo. Mire, luego dice que el señor Baltar, que el señor feudal y yo soy el vasallo. Que yo sepa, los vasallos nunca tienen unas tierras mayores que el señor feudal. Oiga, perdone usted, pero ser alcalde de Orense es más importante que ser presidente de la Diputación. O sea, creo que ahí está equivocado, ¿no? Respecto a lo que me decía, me gustó lo que dijo el señor Rúas, porque efectivamente dio un toque que nosotros ya en su día comentamos, que efectivamente Universidad Popular es un nombre demasiado pretencioso. Efectivamente no es una universidad, ¿no? Por eso en Vigo hace mucho tiempo le cambiaron el nombre, porque era inapropiado llamarle Universidad Popular. Se llama Escola Municipal de Artes y Oficios y es verdad que tiene menos cursos que en Orense, pero hombre, no se llama universidad, no lleva el nombre de Universidad Popular porque hasta parece una broma, ¿no? Es un movimiento que surgió hace muchos años en España y que no se adherieron la mayoría de las ciudades de España. Lo defiende el señor Ruth Reza del BNG, lo considera algo sagrado, la Universidad Popular lo considera algo sagrado, y yo me hago la siguiente pregunta: si tan importante es, que yo no voy a decir que no, ojo, que aún no nos pronunciamos, si tan importante es la Universidad Popular, ¿por qué en Pontevedra no la hay? Díganmelo. Pontevedra tiene un presupuesto parecido a Orense, una población parecida a Orense, un 20% menos. Oiga, el señor Lores del BNG es el único alcalde de las grandes ciudades de Galicia. Si tan importante es, ¿cómo es que Pontevedra no tiene la Universidad Popular? Explíquemelo. Está acabando con la cultura el señor Lores. Está impidiendo que la gente tenga acceso a cursos vitales. ¿Lo está haciendo el señor Lores? Parece que sí. Qué tremenda incongruencia. Mire, esto me recuerda esta moción a aquello de el perrito de Ricky Martin. ¿Se acuerdan de aquel bulo de hace unos 20 años del perrito Ricky Martin? No, toda España había salido en la televisión que una chica le iban a dar una sorpresa en televisión y le tenían una cámara en su casa y cuando llegó, pues había un perrito y la chica se puso mermelada en los pechos y el perrito se los empezó a lamer delante de toda España y tuvieron que cortar la emisión. Y toda España había visto aquello que nunca ocurrió, había sido un bulo. Nosotros nunca dijimos que fuéramos a cerrar la Universidad Popular. Y ustedes son políticos profesionales. Ustedes son políticos profesionales que se basan en bulos. Es algo increíble. Sí es verdad que hemos hablado con la Diputación para que la Diputación se hiciera cargo de esto. Entonces, la pregunta es, nosotros estamos reclamando siempre inversiones a la Diputación en Orense y la Diputación realmente no se luce demasiado por hacer inversiones en Orense en los últimos años. La Diputación recibe parte de sus presupuestos, tiene en torno a 85 millones de euros de presupuesto, y una parte importante de los presupuestos de la Diputación es gracias a la población de Orense. Si Orense no suministrara a la provincia sus 106.000 habitantes, la Diputación no tendría un presupuesto tan grande. Pues bien, la Diputación no devuelve una parte de sus presupuestos en inversiones a la ciudad de Orense desde hace décadas. Entonces, la Diputación realmente está en deuda con la ciudad de Orense, ¿no? Porque lo desvía todo para el rural cuando realmente una parte tendría que venir para la ciudad. Bien es cierto que las oficinas centrales están en Orense y quien se beneficia es Orense ciudad. Eso también hay que decirlo porque son 500, 600 trabajadores que principalmente viven en Orense y ahí se beneficia Orense ciudad. Eso también es verdad. Pero si la Diputación se va a hacer cargo de la Universidad Popular y nos ahorra 200.000 euros al año, oiga, ¿cuál es el problema? Es una inversión de la Diputación que nos está dando en Orense. Entonces no entiendo que ustedes quieran decirle que no a que la Diputación se haga cargo de la Universidad Popular. Nosotros lo vemos bien. Estamos negociando con ellos, lo que pasa es que tenemos un problema con los locales, que si el Concello de Orense tiene que aportar los locales, hombre, entonces ya la ayuda ya no es tan grande. Entonces decidiremos en los próximos días qué hacemos. Pero si la Diputación se hiciera cargo de todo, nosotros lo vemos bien. Respecto a la Universidad Popular, efectivamente yo creo que el nombre no procede, es decir, yo creo que el nombre tenemos que cambiárselo. Es una idea que ya habíamos tenido nosotros, ahora mismo el señor Rúas lo apreció también y de hecho en Vigo también lo han hecho hace tiempo, nosotros no lo sabíamos. Y en este sentido, pues ya le digo, nosotros nunca hemos dicho de cerrarla, sí, si lo coge la Diputación, sí lo haríamos, que la cederíamos de buen gusto, nos ahorraríamos un dinero y lo harían igual que nosotros perfectamente, es una maquinaria que funciona sola y que, bueno, que comentaré más en la segunda parte. Pero ya le digo, no acabo de entender muy bien cómo ustedes se basan en un bulo siendo políticos profesionales. Vamos ya con el segundo turno, que sería, en este caso del BNG. Ruth Reza, por favor, que vamos al segundo turno, que sería de 4 minutos. Pues nada más, cuando quiera, Ruth. Bo día de novo a todos e a todas. Bueno, dicir que en ningún momento dende o Bloque Nacionalista Galego falamos con respecto a bulos. Nós preguntamos en Xunta de Área si era certo que había conversas entre a Deputación Provincial e o Concello de Ourense para cederlle a xestión da Universidade Popular á institución provincial, e en Xunta de Área confirmóusenos que así era. Entonces, nós o que solicitamos é que nos deran razóns para que por que se facía eso. E na moción en ningún momento falamos de que se cancele a Universidade Popular. O que falamos na moción é de que se manteña, eu non sei se non leron a moción, de que se manteña a xestión da Universidade Popular por parte do Concello de Ourense. Eso é do que falamos. Polo tanto, bulos, ningún. Información confirmada en Xunta de Área polo concelleiro. Dicir tamén que a Universidade Popular é o nome que ten en todos os lugares e é pois é ese o nome que ten, non sei En Vigo no, eh? Que problema ten ter ese nome, si, non creo que o problema sexa o nome. Entendemos que a Universidade Popular é un valor para Ourense e tamén para a veciñanza, non? E é unha oportunidade de aprendizaxe e unha fonte de traballo tamén para a veciñanza. Eu penso que o feito de perder a Universidade Popular, quen vai perder é Ourense. É un programa sí, vivo e que está consolidado. E dicimos no texto da moción, non, que coa súa política de desmantelamento, de pechar espazos, desligarse de proxectos educativos que funcionan, eu non sei, a Ourense como capital de provincia, o único que lle vai quedar é o nome, pero non vai a ser o motor que ten que ser como capital de provincia de toda a provincia. Despois, tamén gustaríame ler, non, algúns comentarios ou que expuxeron os alumnos, non? Eles din, os usuarios: os profesores son alumnos, os alumnos son profesores. É un elemento de socialización de Ourense e perténcenos como cidadáns. E outro alumno decía: non hai nada que iguale máis as persoas que a educación. A quen lle quitan a educación déixano desarmado para a vida. Á universidade acude xente de moi diferente condición económica, social e cultural, pero todos os que van é coa necesidade de aprender e de mellorar algo. Calquer situación que poña iso en perigo é perigosa e como alumno síntome empobrecido si deixa de existir a Universidade Popular. Escoite o alumnado porque o que queren é ter o respaldo do Concello, é ter o respaldo do que é a institución provincial. Moitas grazas. Muchas gracias. Institución local. Grazas. Muchas gracias, Ruth Reza, del BNG. Y a continuación va a hablar el señor Pepe Araujo, de Ciudadanos. Gracias de novo, señor alcalde. Ben, a min alegroume escoitar as palabras do portavoz do Partido Popular, do señor Vázquez, porque eu entendo que o Partido Popular en este sentido está, bueno, por lo menos non lo va a aclarar despois na seguinte intervención, están en contra de esta estratexia do alcalde de Ourense de trasladar a Universidade Popular á Deputación. Entendo que é así. Ou non, descoñezo cal é a postura. Pero o certo é que o alcalde ten a intención de trasladarlla á Deputación, de pasarlle o proxecto á Deputación. E eu, alguén o dixo aquí, son concelleiro da corporación da capital da provincia. E gustaríame que os proxectos que funcionan na capital da provincia sigan sendo proxectos do Concello de Ourense. E máis, desde o meu punto de vista, eu reclamaría que Ourense exercera máis de capital da provincia, porque lle poderíamos quitar moita rentabilidade en moitas cuestións. Só vou poñer un exemplo, no viño, por exemplo, sendo a capital da provincia con máis denominacións de orixe de Galicia, entendo que Ourense podería quitarlle moitísima rentabilidade como institución e o Concello de Ourense a ese concreto produto que tanta riqueza e tanto traballo xenera nesta provincia. Polo tanto, posición do Grupo Municipal de Ciudadanos é manter a Universidade Popular dentro da institución local, dentro do Concello de Ourense. E o que me gustaría é aclarar se o Partido Popular pensa o mesmo. Para aclararlle á poboación. Tamén é certo, estes días se comenta, señor Vázquez, que vostede anuncia a súa retirada do grupo municipal no caso de que o Partido Popular volva a formar parte do goberno municipal de don Gonzalo Pérez Jácome. Outro bulo. Bueno, a ver, eu simplemente pregunto, logo xa nos irán vostedes Se comenta, se rumorea. aclarando si é certo ou non. Todo apunta a que o Partido Popular está programando o seu aterrizaxe no goberno de don Gonzalo Pérez Jácome. É verdade que o Partido Popular colocou a este señor de alcalde. Isto é un voto que cada un de vostedes levantaron a man no seu momento, a pesar de que este señor a vostedes e a min, concretamente, nos puxo a caer dun burro durante anos, no? Pero o certo é que o colocaron de alcalde. O certo tamén é que levamos moito tempo, moi pouquiñas horas neste pleno e xa estamos falando de desmantelar ou de facer desaparecer a Universidade Popular da institución, estamos falando da emerxencia social, da emerxencia cultural, bueno, unha xoia que temos aquí de alcalde. E agora parece ser que están programando vostedes volver ao goberno municipal. Cóntennos, que vai pasar? Quen vai ser o novo concelleiro de Cultura? Vai a permitir que isto siga pechado? Quen vai ser o novo concelleiro de Urbanismo? Vai a ser a doña Sonia Ogando ou vai a entrar o señor Cudeiro? Que plans teñen para a tenencia de alcaldía? Porque eu sei que estes días que non se está falando nin de temas de servicios sociais, nin se está falando da Universidade Popular, porque isto téñeno aquí para distraernos, basicamente o soltan, porque si é certo que o alcalde é un fenómeno soltando comentarios para que logo se xeneren polémicas, para que logo se fagan mocións, para que mientras estamos todos entretidos en este tipo de cousas, el anda a outras cousas. A outras cousas. Entonces, eu sí que agradecería na intervención que poda facer o señor alcalde e na que poda facer o Partido Popular que nos conten que vai pasar co futuro de Ourense nos próximos 2 anos, que estamos todos intrigados e preocupados. En todo caso, por a nosa parte, anúnciolles que os apoiaremos en calquer iniciativa que sexa boa para a cidade, non en destruir os proxectos da cidade. Gracias. Gracias. Es Jesús Vázquez, del Partido Popular. Por favor, tengan en cuenta, cuando falten 30 segundos, de subirse al atril contrario para ahorrar ese tiempo, si podemos ganar esos segundos. Al atril contrario, opuesto de lado, el lado opuesto. Moitísimas grazas. Como, dende logo, se pode supoñer, unha vez que presentamos unha emenda de adición, pois está claro que a proposta é totalmente a favor. É claro que reclamamos que a administración, a xestión do que é a Universidade Popular sega estando dentro do que é o propio Concello e non vaciar, dende logo, de competencias o mesmo. Pero igual que reclamamos que se manteña esa administración, tamén reclamamos e aproveitamos esta moción para pedir que incluso vaiamos a máis, posto que é un proxecto de futuro con moitos anos, xestado por moitísimos gobernos, coa labor dos funcionarios e coa boa resposta tamén de todo o alumnado, non? Eu lle pediría ao señor Jácome que non trate de ver tanto ou mirar para outras cidades. Temos que mirarnos a nós mesmos, señor alcalde. A Ourense non nos van a arranxar os problemas os de Pontevedra nin os de Vigo. Os de Ourense temos que arreglar nós sós os nosos problemas. Como teñamos que esperar que veña o señor Caballero ou que veña o señor alcalde de Pontevedra a arranxar os nosos problemas, vamos mal. E eso tamén quere decir algo. O mellor o feito de que nós teñamos unha universidade popular, o mellor tamén quere decir que somos un pouco máis listos, entre comillas, que os de outras cidades, ou que non que a xente, sino que os gobernos das outras cidades non son tan intelixentes como os gobernos que tiveron esta cidade e que fixeron que exista esta universidade popular. Por tanto, daquelo que estamos orgullosos, daquelo que funciona ben, aquelo que forma parte da nosa cidade, temos que traballar para que se manteña na nosa cidade e para que vaia a máis. Si non entendemos esta mensaxe, mal vamos. Señor Araújo, eu cando queira falamos, igual que lle dixen un día, a pesar de que non confío no señor Villarino para manter conversacións e a veces mo ten máis que demostrado, non? E non vou a participar nun plató de televisión para falar dos problemas desta cidade. Nos problemas desta cidade falamos. Nós aquí podemos falar, pero non baixo unha presión mediática, non? E ao señor Araújo lle volvo a decir o mesmo. Vostede tamén forma parte deste circo moitas veces que quere montar o señor alcalde. Vostede vén aquí, vostede fai como que vostede non tivo a culpa, vostede non ten a culpa do que está a pasar, vostede non tivo a culpa tampouco dos resultados que houbo nesta cidade, e a culpa é do Partido Popular, a culpa é do Partido Popular, dese Partido Popular ao que vostede pertenceu durante tantos e tantos anos. Mire, a culpa do que está a pasar á cidade, igual que antes decía o mesmo, e o digo claramente, a culpa do que está a pasar á cidade será a culpa de todos nós, de todos nós, os que tivemos responsabilidade e os que estamos aquí, non? Esa é a culpa. Por eso lle digo ao alcalde que tampouco busque solucións noutras cidades, os ten que buscar aquí, e nós vamos a ter que buscar as solucións aquí dentro. Pero non consiste esa solución en vir aquí e intentar arranxar os problemas nun plató de televisión ou vir aquí e pensar que ninguén ten a culpa, que a culpa é del ou del. Non, a culpa é de todos nós. E todos vamos a ter que facer o día de mañán reflexión sobre o que levamos feito en todos estos anos, o que levamos feito. Probablemente ese día que todos pidamos ese mea culpa, esas disculpas, probablemente esta cidade poida ter outra solución. Moitísimas grazas. Muchas gracias, señor Rúas. Muchas gracias, señor Jesús Vázquez, del Partido Popular. Ahora va a hablar el señor Rúas, del Partido Socialista, bueno, y posteriormente. Moi ben, gracias, señor alcalde. Bueno, señor Jesús Vázquez, a culpa non é de todos, a culpa é duns máis que de outros, eh. A culpa é dos que levan 4 anos, estiveron, de vostedes que estiveron 4 anos gobernando a cidade, que levan 2 anos con democracia ourensana, o que queda de democracia ourensana gobernando, e que queren volver a gobernar outra vez, eh? A culpa é duns máis que de outras, eh? Vostede di que, bueno, que non os problemas da cidade non se discuten nos medios de comunicación, pero cando é para falar de casas alleas de outros partidos, cando é para falar de persoas interpostas, de candidatos títeres, que manda carallo na Habana, que veñan a falar nunha provincia de títeres e candidatos interpostos, unha provincia donde un pai déixalle en herencia a diputación ao seu fillo, padre e hijo en la diputación e o espírito, bueno, o espírito, pouco que espírito que a verdade tivo vostede como alcalde, siquera para soplarlle as velas dos 4 anos que estivo como alcalde, que veñan a falar desto. A culpa duns máis que de outros. Señor Jácome, <coughs> lembreme unha frase cando estaba Trump ante os medios de comunicación e lles dixo you are a fake. E aquí o único fake e o único bulo que hai vostede, pero moi malo, de verdade, tal e como está xestionando esta cidade. Eu referíame ao cambalache entre institucións culturais, a ver se o entende ben. Vale, pode poñerme un exemplo. Eu dígolle, hai 200 sedes en España que dependen de universidades populares dependendo de concellos. 200. Se quere poñerme o exemplo de Pontevedra... Hai 8.000 ayuntamientos en España, eh? 200 de 8.000. Sí, pero por certo, concello, universidade ten moitas acepcións. Unha delas é integrantes dunha corporación municipal. Mire, nós mesmos podíamos ser unha universidade, quero dicir, todo é discutible. Pero eu insisto, vostede decía, aforramos 200.000 euros, moi ben. Respósteme, a que vai a dedicar os cartos que lle quita a cultura? Eu non sei como dicirlo xa, a que vai a dedicar os cartos que lle quere quitar a cultura? Que foi, cal é a súa alternativa a nada? Cal é a súa alternativa a ese nihilismo cultural no que ten esta cidade? Que foi dos maios? Que vai ser do Día das Letras Galegas? Que vai ser das festas de Ourense? Pois digo eu, que está todo on the floor. Como decía, todo polo chan, como di a canción da súa admirada Jennifer López. Por certo, antes falaban casos de Pontevedra e Vigo. Aí ten, nas festas en Vigo, Amaral. Hai unha canción de Amaral que dice: hai un tiempo para olvidar todo lo que pudo ser e nunca será. Tamén en Ourense e tamén con vostede, esperamos que este tempo chegue. Vostede o que fai é unha descapitalización cultural da capital de Ourense. Vostede mismo di, no, é que nós somos moito millores que como cidade, que a Deputación, non? Manexamos máis. Bueno, pois está a descapitalizar culturalmente a capital da provincia. Esta Atenas de Galicia, que se resiste a mans deste sanguinario espartano soldado Jácome. A ver, mire, Oye, si algunha vez vostede ten a ocasión de vez en cando visita, fai viaxes por aí, últimamente estuvo en Barcelona, non? Aí ven tamén o de molto honorable, non? Si vai á Universidade de Salamanca, aí hai un aula que se chama Aula Fray Luis de León, e sabe que Fray Luis de León estuvo condenado na cadea pola Inquisición e voltou e pronunciou unha famosa frase cando deixaron que era decíamos ayer. Bueno, pois desde o Partido Socialista confiamos en que volten estas clases, que volte Esplendor, algo que ten unha función e que tamén é un servicio social, e que todos os docentes da Universidade Popular podan voltar ás súas clases e decir, decíamos onte. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Dice que podan voltar ás súas clases, pero si o novo curso non empeza hasta xaneiro de 2022, delle tempo. Bueno, nada, me decía que unha de las cosas que me decía era que no, que yo le pregunto lo siguiente, es decir, si ustedes tan importante ven esta Universidad Popular, a los alumnos no creo que les preocupe que lo gestione la Diputación o el Concello. Creo que a los alumnos les da exactamente igual. Con lo cual no acabo de entender cómo son tan reacios en ello. Son 200.000 euros que daría más para el Concello. Obviamente me preguntaba en qué lo vamos a gastar, digo usted, en todas las necesidades que tiene el Ayuntamiento de Orense. Mire, si mañana viniera ahora mismo la Xunta de Galicia y dice nos hacemos cargo de la limpieza y pagamos los gastos, automáticamente, y tendríamos 10 millones de euros más para gastar en Orense. Claro que nos desprenderíamos de la limpieza. Ojalá pudiéramos desprendernos. Si resulta que la Diputación se quiere hacer cargo de la Universidad Popular, como se suele decir, se lo damos y con un lacito rojo. Con un lacito rojo, por Dios. Nos están ahorrando 200 y pico mil euros al año. ¿Cómo no se lo vamos a dar? ¿Cómo que para qué? ¿Cómo puede preguntar un concejal de urbanismo para qué vamos a echar el dinero? Obviamente, va para el dinero del ayuntamiento que se gastará en todas las necesidades anuales que tiene el ayuntamiento. Válgame Dios. O sea, es como si mañana te toca la lotería y dice, me toca la lotería. No, no, di en que lo vas a gastar, si no, no te lo doy el dinero. Oiga, pero ¿usted qué dice? O sea, nos entran 200.000 euros más y nos pone aquí una pistola al cuello. Dile ya para qué. Lo decidiremos en los presupuestos anuales. ¿Para qué, hombre? Son 200.000 euros más de recursos. Es que qué pregunta tan absurda, es algo increíble. Bueno, nos está diciendo también que ¿por qué le vamos a cambiar el nombre? O sea, ¿por qué? Dice, me dicen, ¿qué problema tenemos con ese nombre? ¿Y qué problema tendrían ustedes con otro nombre? Indudablemente nosotros creemos que no se puede llamar Universidad Popular. En ese sentido, lo que hizo Vigo me parece correcto, ¿no? No debería llevar, obviamente, el nombre de universidad. Lo repito, uno de los motivos por que nosotros nos gustaría que la Diputación se hiciera cargo de la Universidad Popular, uno de los motivos es el ahorro presupuestario. Y el segundo es que nos desprenderíamos de una actividad que ustedes siempre critican, que no se meten ahí, que es una actividad impropia. Si mañana la Xunta de Galicia se hiciera cargo del Centro de Inteligencia Artificial, diríamos que sí al instante. Al instante. ¿Por qué? Porque no es el cometido principal dun ayuntamiento de Orense. Entendemos que es algo vital para Orense y que lo tenemos que impulsar, pero si otra administración se hiciera cargo, obviamente se lo cederíamos al instante. Hombre, pues esto es lo mismo, es una actividad impropia, lo que ustedes siempre critican. Entre las actividades propias del ayuntamiento de Orense no está dar clases de costura, no está dar clases de teléfonos móviles, no es el cometido principal, como se den en la Universidad Popular se dan clases de costura, de calceta, de baile. No es la actividad propia y cometido principal de un ayuntamiento, es una actividad impropia, lo que ustedes muchas veces critican. Entonces no entiendo cómo ahora alaban esto cuando siempre están diciendo que no debemos tener actividades impropias. Detecto ahí cierta incoherencia por su parte. En definitiva, le voy a decir nosotros lo que tenemos pensado hacer. Básicamente, que es lo siguiente, nosotros seguiremos las conversaciones con la Diputación, si en caso de la Diputación lleguemos a un acuerdo de que se hagan cargo de toda la infraestructura y todos los gastos, se lo daríamos con un lacito rojo. Me parece que estaría muy bien, desde luego, hacerlo. Y en caso que no lleguemos a un acuerdo, lo que vamos a hacer es intentar, posiblemente a través de multimedia, al tiempo que mantendríamos la filosofía y cursos de la Universidad Popular, intentaríamos que llegara más gente a través de multimedia. Es decir, no tiene sentido que si hacemos un curso donde van 8 personas, ese curso bien se puede filmar, emitir en directo y que llegue a miles y miles y miles de personas. Con lo cual, fíjense ustedes cómo meten la pata. En caso de que nosotros nos quedemos con la Universidad Popular, el Ayuntamiento de Orense llegaría a miles de personas unas 5 o 10 veces más de las que están llegando ahora los cursos, porque los grabaríamos o los emitiríamos en directo, que los grabaríamos, las dos cosas, en directo y se quedarían ahí, y llegarían muchísima más gente, con lo cual, aparte de cursos presenciales, los haríamos también en multimedia. Así que fíjense ustedes que solo quieren defender el status quo. Nosotros queremos ir más allá, queremos mejorar las cosas, bien presupuestariamente o bien con calidad. Pues nada más, hay una enmienda de adición que no sabemos si lo aceptan o no. Aceptan la enmienda, con lo cual vamos a votar la moción del Partido Popular. pero incluyéndole la enmienda, en este caso de adición, con lo cual votamos solamente ese punto. Es una propuesta del esta es una moción del BNG y trae una enmienda del PP. Entonces, votos a favor. Abstenciones ninguna y votos en contra. Muy bien, 3 votos en contra. Bueno, pues vamos ya ahora con el siguiente punto, que será la moción ya 4.4, y esta moción también trae aquí una enmienda. Entonces estamos con que es la moción del Grupo Municipal del PSdeG-PSOE para instar a Xunta de Galicia ao estudo do marco normativo da Lei 8/2019 do 23 de diciembro da regulación e aproveitamento lúdico de aguas termais de Galicia para evitar o peche dos espacios públicos termais de Ourense. Esta moción ten unha enmenda que é do BNG, que é unha enmenda ademais de engádeda, de adición tamén. Co cual empezamos esta moción por espacio de 5 minutos por o Partido Socialista e vai ser o concelleiro Javier Rey. Pois bos días a todos e a todas. Gracias, señor alcalde. E, bueno, a alegrarme, unha enorme delicia poder estar outra vez de xeito presencial. Primeiro dicir que se a Diputación sóbranlle 200.000 euros, os quere dar para a Universidade Popular, posiblemente o que ten que facer é deixar que nós gestionemos a Universidade Popular, que non existe ningún problema, e que nos dé 200.000 euros para un montón de problemas que temos nos Concello de Ourense. Un montonazo, é dicir, sóbranlle razóns para invertir 200.000 euros en un montón de carencias, entre elas o termalismo. Decir que, bueno, a mediados de abril o señor alcalde comentaba que o 80% da oferta termal que temos en Ourense, debido á entrada en vigor da Lei 8/2019 para o aproveitamento de augas lúdicas de Galicia, literalmente vai a ser inexistente en pouco tempo. O sea, vai ir 80% da nosa oferta termal literalmente ao lixo. Por qué? Porque esta lei provoca esta consecuencia. Tan solo dúas termas das 12 que existen poderían quedar abertas e, ademais, para colmo, tanto o que vén a ser no espacio das Burgas como no Muíño da Veiga, de momento, por razóns burocráticas ou razóns de adaptación, seguirán tamén pechadas. Bueno, esta é unha consecuencia dunha lei da Xunta que finiquita o modelo termal e, ademais, non existe adaptación posible, según di o señor Gonzalo Pérez Jácome. A todo isto, o Partido Popular daquela responde dicindo que todo isto é unha temeridade do señor alcalde e que está xenerando unha inquietude impropia. É dicir, desde entonces non nos escoitamos decir nada máis nin á señora Flora Moure ni absolutamente a ninguén sobre este asunto, pero o certo é que parece completamente contradictorio e quizá hoxe sea un bo día, un día estupendo para que se nos aclare esta situación. O pasado mércoles, o señor alcalde tamén di que as termas públicas non solamente van a estar pechadas durante bastante tempo, sino o día que se abran habrá que pagar, non se sabe se 50 céntimos, se 1 euro, se 2 euros, por unha cuestión de organización neste espacio. É dicir, definitivamente aniquilamos o modelo termal tal e cual o conocemos hoxe. É a primeira vez, desde que existe un desarrollo termal en Ourense, donde non solamente neste mandato, tanto a nivel autonómico como a nivel local, existan avances, sino máis ben todo o contrario. Estamos ante unha auténtica involución, é dicir, vamos para atrás, literalmente. O sorprendente, igual que pasa coa Universidade Popular, é que inventamos un problema que non existe cunha lei, literalmente. Un problema que non existe, a Xunta xenera unha lei e desa lei despréndese unha serie de consecuencias cando absolutamente ninguén reclamaba estas circunstancias. Polo cual, estamos literalmente creando un problema inexistente. É dicir, moitas veces o que mellor que se lle pode pedir á Xunta de Galicia es que esté quieta e virgencita, virgencita, que me quede como estoy, porque desde luego, cada vez que intervén a situación, en vez de mellorar, empeora. Evidentemente, os veciños e as veciñas de Ourense, prácticamente eu creo que todos cos que falamos, moita xente dirixiuse a nós, decíanos que era sorprendente que unhas aguas, bueno, milenarias, que sempre se coñeceron por unha serie de efectos terapéuticos positivos e que ademais eles utilizan unha cuestión de saúde, se lles pode decir que era unha cuestión lúdica e de repente se pechen as termas públicas. Ademais, tamén nos decían que é algo que lles sorprendía extraordinariamente é que durante moitos anos os diferentes concellos de termalismo, desde logo o actual de Democracia Ourensana supoño que tamén, pero os anteriores do Partido Popular, garantizábanlle que as aguas eran analizadas periódicamente e que ademais se limpiaba de forma constante estas termas, e que estaba totalmente garantizada a súa saúde. De repente a Xunta dilles que non, que hai que pechalas por razóns de sanitarias, co cual está claro que as consecuencias non as entenden por moito que se lles expliquen. Hai unha consecuencia tamén no turismo, está claro que estamos a punto de sair dunha crisis da era post-COVID, e entonces estaría bastante ben poder disfrutar os turistas que podan vir tanto por esta situación dun sector tan afectado como o turístico, que ter un servicio máis que podían ser as termas públicas, tamén estaría ben poder aproveitar o Xacobeo, como xa dixemos aquí en moitas ocasións, como unha oportunidade, un escaparate de alguma maneira, e tamén A chegada do AVE con algún tipo de oferta. Pero, bueno, é unha oportunidade, evidentemente, algo potencial, como pasa casi sempre co Tren Marismo en Ourense, algo potencial que non pasa de aí. Pero todo isto ten unha consecuencia directa de como actúa o Partido Popular. En primeiro lugar, a tramitación legislativa actuou como auténtica apisonadora. Non escoitou a nadie, non escoitou aos colexios profesionais, non escoitou a xente que sabe desto. Por suposto, os grupos parlamentarios tampouco. É dicir, había 180 emendas, tanto do BNG como do que era a Marea, como era o Partido Socialista, do que solamente aceptaron o 15%. No noso grupo había 70 emendas, só aceptaron 9, o 13%. En na disposición transitoria primeira nós facíamos unha emenda onde xa advertíamos de que isto podía pasar, de que era importante escoitar os concellos para intentar evitar que se produxera este problema, pero obviamente denegaron utilizando esa apisonadora legislativa da que sempre fai gala o Partido Popular. En definitiva, actualmente o termalismo ourense está ahora mismo nunha situación, está na UCI, está con respiración asistida e a punto de entrar nunha situación absolutamente irreversible. E os responsables, evidentemente, están na Xunta de Galicia e tamén esperemos que hoxe aclaremos si o señor alcalde decía a verdade ou era o Partido Popular o que decía a verdade cando falaba de temeridade e de imprudencia do señor alcalde ao facer este tipo de declaracións. Moitas gracias. Muchas gracias, Javier Rey, del PSOE. Y ahora va a hablar Ruth Reza, del BNG, en esta moción del PSOE. Cuando quiera, Ruth. Bo día de novo a todos e a todas. Ourense, cidade das Burgas, Ourense, capital termal. Ourense foi unha referencia na existencia de espacios termais, de desfrute termal e de acceso a xestión, e de acceso público e de xestión pública, democratizando o seu uso e desfrute por parte de toda a veciñanza independentemente do seu nivel de renda. Ourense, ademais, ten no termalismo un dos seus principais potenciais para o desenvolvemento económico e social. Mais parece que nos últimos anos a evolución do termalismo en Ourense estivo limitada. Estivo limitada pola falta de apoio da Xunta de Galiza e tamén pola desidia e o bloqueo político dos últimos gobernos municipais. A desidia e a falta de colaboración política e institucional entre Xunta e Concello é nestes momentos a responsábel de que as termas públicas de Ourense estean pechadas. Están pechadas e furtando un dereito á veciñanza e tamén furtando un dereito á dinamización económica nun momento tan complicado. É certo que a irrupción da pandemia pola COVID supuxo unha dificultade sin precedentes en todos os eidos e tamén no termalismo, pero levamos xa un ano de pandemia e os establecementos públicos, privados, de iniciativa privada termais, estes establecementos están abertos e están funcionando. Entonces, entendemos que esta situación non pode aguantarse máis e que as administracións responsables, tanto Concello como Xunta de Galiza, deben traballar para que haxa unha apertura urxente, organizada e tamén segura. É verdade que no último mes está habendo un cruce de palabras, pois é culpa túa, é culpa túa. Bueno, o importante é que Concello e Xunta deixen de dicir si é culpa dun ou do outro e se senten nunha mesa a falar e intenten solucionar a situación. A desidia, o bloqueo político, o feito da COVID, a falta de colaboración institucional están influindo. Mais tamén hai outra cousa que está influindo e que explica a demora da posíbel apertura das termas públicas en Ourense, como é a Lei de Aproveitamento Lúdico das Augas Termais de Galiza, a Lei 8/2019, que non ten en conta a singularidade e a especificidade destes espazos termais do Concello de Ourense. Durante a súa tramitación, é certo que dende o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego pedimos a súa devolución, que fora de volta, porque o que se estaba a impulsar era unha improvisación legislativa e que se lle dera máis tempo para volver desenvolvela. E a día de hoxe vemos que a súa aplicación está tendo unhas consecuencias que supoñen un problema para a cidade de Ourense. Dita lei establecía que había que Os espazos termais tiñan que adaptarse á nova lei nun prazo máximo de un ano e parece que nin a COVID nin nada puido permitir que se puidera ampliar ese prazo. E, ademais, di a mesma lei que o Consello da Xunta determinará os requisitos hixiénicos sanitarios dos espazos termais distintos das piscinas termais de uso lúdico, é dicir, do que sería Outariz, que vai ser como espazo termais. E a día de hoxe, ese desenvolvemento regulamentario aínda non está feito, estamos pendente del. E outra cousa, o regulamento que vai establecer as condicións hixiénico-sanitarias das piscinas termais, que sería a piscina da Burga, ese regulamento é un decreto tanto estatal como galego para as piscinas, como pode ser a piscina de Oira. E decir que nese decreto non se teñen en conta as augas hipertermais, que serían as augas de Ourense, no decreto das piscinas, que regularía as piscinas. Polo tanto, tamén faría falta un novo regulamento para as piscinas, porque para que as augas hipertermais teñan tratamento, teñen que ter unha temperatura superior aos 37 grados centígrados, e este decreto só permite a temperatura máxima que permite é de 36 grados centígrados. A Xunta de Galiza, lonxe de planificar, pois sigue improvisando e pedimos que se senten nunha mesa, como tamén o pedimos no Parlamento Galego, a intentar sacar Ourense desta situación. Gracias. Muchas gracias. A continuación va a hablar el señor Pepe Araújo de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Ben, fagamos un breve repaso histórico do termalismo na cidade de Ourense. Foron os gobernos de Manuel Cabezas e de Enrique Noua quenes puxeron en marcha o que hoxe coñecemos como modelo termal de Ourense. Foi o BNG quen puxo en marcha a piscina de As Burgas. A continuación foi tamén o BNG quen, gobernando na Xunta de Galicia, declarou ben de interés cultural toda a contorna das Burgas e paralizou o proxecto que tiña o Partido Popular para esa contorna. E desde entonces, nada máis. Absolutamente nada máis. E ahora empezan a vir os inconvenientes. Aquela paralización por parte do BNG, declarando ben de interés cultural o contorno das Burgas, fixo que se viñera abaixo o proxecto, que hoxe sería unha realidade nesa contorna das Burgas, e ahora mesmo os veciños de Ourense teñen que saber que nesa contorna xa non se pode facer absolutamente nada porque mudou a normativa da Confederación Hidrográfica e non permitiría construir un balneario en esa contorna. Foron pasando os meses, foron pasando os anos, e de repente vai un bon día e arde a Chavasqueira. O que lles agradecería é ao goberno municipal que nos conten exactamente por qué non podemos ter en marcha ahora mesmo a Chavasqueira. Que é o que impide, de quen é culpa, si da Confederación Hidrográfica ou do Concello de Ourense. Cal é a cuestión que impide que a Chavasqueira ahora mesmo este arrasada e que non se recupere? Ven a pandemia, con todo o que lo conleva, eu funlles advertindo en varios plenos, busquen solucións, a posta en marcha das termas dos espacios públicos, non vaya a ser que ahora lle estemos botando a culpa á pandemia e logo encontremos outro culpable. Adaptémonos á nova normativa galega e de repente esa é a situación que acaba de remarcar o fundimento do termalismo na cidade. Ven a Xunta e hai que preguntarlle pa que tocas a unha Xunta de Galicia que xenera unha normativa demoledora para os espacios termais de Ourense. O alcalde nun primeiro momento non o pilla, pero a continuación se dá conta de que a situación é gravísima, porque lle impide abrir os espacios termais. Cóntenos en que situación estamos agora e o Partido Popular cóntenos si realmente teñen previsto revisar esa normativa que condena o futuro da cidade de Ourense. Condena o futuro da cidade de Ourense. É unha situación que non pode ser máis dramática, porque realmente dentro dos potenciales turísticos que temos en esta capital, un dos que estaba xenerando economía local era o termalismo. E ahora mesmo tampouco temos o termalismo. Hoxe vimos cunha camiseta de emerxencia cultural. Ben poderíamos vir cunha camiseta de emerxencia social e ben poderíamos añadir outra camiseta de emerxencia termal. Isto é o acabose. É dicir, é que non podemos ir a peor, porque poderíamos estar durante anos sin avanzar en un paso máis... Non, isto acóplase ou apártome, non sei se... Sí, hai un problema con el retorno. Eu decíalles que... Bájale un poquito el retorno y ya está. La ganancia. Decíalles que durante anos estivo paralizado, non se avanzou no desenvolvemento do modelo termal, non se avanzou no plan estratéxico termal e, desde logo, como cidade non lle damos seguridade xurídica a aquelas inversións privadas que querrían construir balnearios en Ourense. Evidentemente, sin ter un plan xeral de ordenación municipal aprobado, pois parece ser que non encontran esa seguridade xurídica para facer esa inversión. Pero digo que poderíamos estar estabilizados no modelo que se iniciou, ese modelo tan democrático de uso dos espacios termais, pero é que estamos indo a peor, a peor, a peor, a peor, e a mí me gustaría que nos diran algo de esperanza en esta cuestión. Moitas gracias. Gracias, Pepe Araújo. A continuación va a hablar del Partido Popular, concretamente la concelleira Flora Moure. Bueno, buenos días a todos. La verdad es que es curioso leer esta moción y ver cómo van cambiando los argumentos, porque el mes pasado también hablábamos de este mismo tema y cuando el Partido Popular quería hablar de medidas en general para el termalismo, el señor Araújo incendió el debate con la ley de aprovechamientos lúdicos termales. Y ahora, cuando el Partido Socialista trae a debate la ley de aprovechamientos lúdicos termales, el señor Araújo quiere incendiar el debate con otros temas. Pero bueno, ya sabemos que ustedes se dedican más bien a esto, que es lo que les interesa. Iba a decir que el señor Javier Rey es también curioso porque, como les decía, en el mes pasado entendía que el debate no debía ir por estos derroteros, pero bueno, ahora le viene bien a usted hablar de la ley de aprovechamientos lúdicos termales. Está claro que tanto el Partido Socialista, sin lugar a dudas, como el Partido de Ciudadanos tienen una visión muy clara de lo que tienen que hacer, cuáles son sus objetivos. En primer lugar, darle excusas al señor alcalde para amparar la falta de diligencia de su trabajo. Y, en segundo lugar, incendiar el debate contra la Xunta de Galicia, que, en definitiva, es lo que a ustedes les interesa. Mire, tengo que decirle un par de cosas, señor Javier Rey, que son, curiosamente, alarmantes. Usted acaba de decir aquí en este estrado que los vecinos le trasladan que no entienden cómo la Xunta de Galicia pretende imponer criterios higiénicos sanitarios, porque ellos tenían entendido que las termas se limpiaban y se analizaba el agua. Hombre, parece mentira que usted se atreva a hacer semejante afirmación. Claro que se limpian las termas todos los días, se limpiaban todos los días y se analizaba el agua periódicamente. A ustedes en el año 2019 les preocupaban tanto sus criterios higiénicos sanitarios que debería usted sentarse con su portavoz para ver las barbaridades que se les ocurrió a ustedes decir en el año 2019 respecto a los criterios higiénicos sanitarios del agua de las termas. Parece ser que usted ya lo olvidó. Mire, nosotros ante esta moción hemos acudido al diario de sesiones y de la Xunta de Galicia, de la ponencia de esta ley. Lo hemos solicitado y nos lo han trasladado porque, por supuesto, no podíamos dejar de contestar al bloque nacionalista y a la señora Ruz Reza, porque, mire, ya en el pleno pasado, y en este pleno también lo ha dicho, usted dice que la ley es lesiva para Ourense, que pone trabas, que es una ley que propone inviabilizar de facto los espacios termales. Usted llegó a decir aquí que las alegaciones realizadas por el Concello nada tienen que ver con los problemas de Ourense, y aquí tengo que recordarle que fueron los técnicos municipales los que elaboraron esas alegaciones que se realizaron, como usted sabe, en abril del año 2018. Pero en su segunda intervención, y lo acaba de hacer usted ahora mismo aquí, defendió usted con una vehemencia que a nosotros nos extrañaba muchísimo que cómo nos íbamos a bañar en la piscina de las Burgas a 30 grados, tiritando de frío. Y entonces nos hemos quedado alucinados porque, mire, en la disposición transitoria tercera de esta ley hay una enmienda precisamente del Bloque Nacionalista Galego que es el que propone, en el proyecto de ley se proponía precisamente, y se lo voy a leer porque esto es curiosísimo, se proponía que los criterios que se utilizaran higiénicos sanitarios fueran los que se previera por la Consellería de Sanidad. Y ustedes solicitaban una enmienda de adición en la que pedían que se aplicara el Real Decreto 742/2013 del 27 de septiembre, que es el que establece los criterios de una piscina. Y si usted se va a ese Real Decreto, establece que la temperatura de la piscina tiene que estar entre 24 y 30 grados. Es decir, que usted está criticando aquí que la Xunta de Galicia entienda que se debe aplicar esos criterios de piscina cuando han sido ustedes los que lo han propuesto. Bueno, mire, esto hay que leérselo. Le voy a decir someramente lo que hicieron ustedes en ese debate a la ponencia de esta ley. Mire, están haciendo ustedes todos una enmienda a la totalidad de las intervenciones de sus diputados en el Parlamento de Galicia. Solo a título anecdótico les voy a decir que todos los ponentes de esta ley eran personas de la ciudad de Ourense, exceptuando la diputada del Partido Socialista, que era de La Coruña. Si usted se lee el diario de sesiones, le puedo asegurar que no hay ni una sola frase recogida de ninguna fuerza política en la que se hable de la peculiaridad de Ourense. Hagan el favor y léanse el diario de sesiones, que está a su disposición cuando ustedes quieran verlo. Mire, ustedes lo único que pretendían era reformar la ley de balnearios de Galicia. Además, es que es muy curioso, porque el Partido Socialista habla aquí en la moción de que han hecho una enmienda a la disposición transitoria primera, hablando del tema de que debe darse cuenta a los concellos, si me disculpa un minuto nada más, alcalde, y curiosamente eran ustedes los que proponían que ese periodo de transición durara solamente 6 meses. Seguiré haciéndoles un resumen de cuáles han sido sus intervenciones en la ponencia de esta ley para que se den cuenta de las incoherencias que han cometido. Muchas gracias. Gracias, Flora Moure. Me hizo gracia cuando se marchó, cogió el micrófono y lo bajó. Lo digo porque lo va a utilizar más gente en esa posición. Ah, está bien. Pues nada, que en este tema, simplemente decir, por ejemplo, un tema que me recuerdan aquí, del tema de la Chavasqueira, por ejemplo. Respecto a la Chavasqueira, respondimos ya a la Confederación Hidrográfica a inicios de esta semana y son sobre las dos cuestiones que nos habían planteado. Sigue estando un poco la pelota, un poco no, toda la pelota está en manos de la Confederación Hidrográfica, las cosas llevan sus trámites y ahora mismo no depende de esta administración, depende de la Confederación Hidrográfica el tema de la Chavasqueira de dar luz verde a este tema. Nosotros hemos entregado la documentación que nos van pidiendo a cuentagotas, ¿no? Porque en su día ya entregamos todo el expediente y ahora nos pidieron últimamente, se le entregó y está un poco en las manos de ellos. Lo mismo ocurre con la Xunta de Galicia. No es verdad que el reloj de la Xunta de Galicia haya empezado en febrero del 2020 o en diciembre del 2019. Realmente la Xunta de Galicia sacó ahí esa nueva ley. Nosotros entregamos los papeles hace varios meses y hace tres semanas, me parece, o cuatro, la Xunta de Galicia nos dio el protocolo adaptado a Orense ciudad, de cómo teníamos que actuar, con lo cual el reloj empezó hace 3 semanas, no empezó hace un año. Nosotros aquí somos una administración que dependemos en ese sentido de la Xunta de Galicia, que es quien marca obviamente todas las pautas, y lo que vamos a hacer ahora es adaptarnos como dice la Xunta de Galicia, y realmente las termas dejarán de funcionar como hasta ahora se conocían, porque es totalmente inviable, impráctico y nada aconsejable. Por eso va a cambiar el modelo, incluso el modelo de gratuidad, no, ya no tendría, tampoco tendría mucho sentido. Si ya antes todo el mundo decía que había que cobrar algo por ir a las termas, ahora ya sería, creo que, fuera de lugar no hacerlo. Pero ya digo, nosotros estamos aquí en fuego cruzado y el reloj empezó 3 semanas y lo estamos, vamos a intentar ahora adaptarnos a lo que nos dice la Xunta de Galicia, pero no sé por qué la gente me están matando al mensajero. Realmente no es culpa nuestra. Y poco más que decir en este tema. Así que vamos ya a ver qué pasa en el segundo turno, que será Javier Rey quien por espacio de 4 minutos empiece esta segunda ronda. Díganos también si va a aceptar esa enmienda del BNG, si nos la acepta, sí, que es de adición, por favor. Empezamos por aí, decir que sí, efectivamente, a emenda do BNG complementa perfectísimamente o que nos vimos a defender, co cual non hai ningún inconveniente en aceptar esa emenda. E ademais, bueno, dicirlle tamén a doña Flora que nos no pasado pleno que fixemos foi votar a favor de que se cumpla unha lei, obviamente. Que remedio queda? É dicir, podemos votar a favor, podemos votar en contra, podemos absternos, pero a lei hai que cumplila. En eso estamos completamente de acordo. Outra cosa é que estamos completamente en contra desta lei, pero como estuvemos en contra no Parlamento e na votación. A mellor proba non é falar solamente de emendas. Eu tamén me lin o diario de sesións, foi a forma que tuve de preparar este tema. É unha cousa queda clara, nós votamos en contra como o resto dos grupos, os únicos que votaron a favor, e por ese motivo esta lei se vai aplicar é o Partido Popular. Entonces, a gran pregunta que facemos nesta moción, sabremos o sentido do seu voto, supoño que en breve, é se están dispostos a retomar esta lei, a facer os cambios regulamentarios que sean necesarios, a mirar novas moratorias, a mirar novas directrices, en definitiva, A ver se hai algún tipo de solución para que o modelo termal de Ourense non se finiquite, como diría o señor alcalde. É que, claro, a cuestión aquí, que é o que usted, de alguna forma, está omitindo, que é o fundamental deste debate, quen di a verdade nesta cuestión? O señor alcalde cando di que se vai a desmantelar o 80% do modelo termal de Ourense ou usted cando dicía que o señor alcalde era un imprudente? Primeira pregunta clara e directa. Cal dos dous dicía a verdad? Dicía a verdad o señor alcalde cando decía que esta nova non ten adaptación posible, que é imposible adaptarse coa nova lei na mau, ou dicía a verdade usted cando decía que o señor alcalde xeneraba unha alarma innecesaria e que non decía a verdade? Quen di a verdad? Porque lo medible non é opinable, non é así. É dicir, ou un di a verdad ou di o outro, pero os dous é imposible. É verdad que di o señor alcalde que llegaron finalmente unha serie de directrices a última hora e que esta lei non se pode aplicar de forma adecuada antes? Ou que din ustedes de que isto non vai a ser así? É que parece que estuveron nunha reunión distinta os dous. É dicir, eu neste pleno levo vendo desde que empezou que hai unha especie de apareamiento político. Empezamos aquí máis ou menos con unha especie de apareamiento político. O que pasa é que son, eu creo que unha parexa mal avenida. É dicir, un auténtico matrimonio de interés e finalmente chegan ao goberno municipal. E o que tamén lle vou a decir é que un poquiño máis de romanticismo faría falta nesta relación, porque senón é que parece outra cousa, é dicir, un din unha cousa, outro din a outra, cando gobernen que vamos a quedar? É dicir, é o definitivo, o fundamental, o que queremos saber os veciños e as veciñas de Ourense é algo moi sencillo. Vaise a arranxar este asunto, sí ou non? Vai haber o medio termal tal e cual conocemos ou non? E ademais o que lle pido tamén é que, de alguna forma, vayan deixando un poquiño a arrogancia política, porque ao final, cando non se estiman as suxerencias da xente que sabe, dos profesionais da materia, dos grupos da oposición no Parlamento de Galicia, a solución é a que é dicir, pasa o que pasa, un auténtico churro legislativo que non gusta absolutamente a ninguén. Eu creo que non lle gusta nin a ustedes, o que pasa é que, bueno, en fin, teñen que facer aquí o paripé pero en todo caso, os veciños e as veciñas de Ourense queren saber se as pozas públicas van a estar pechadas durante moito tempo, probablemente moito máis do que o señor alcalde di, si finalmente vai haber que pagar, por tanto, o modelo gratuito nunha das cidades con maiores urxencias do mundo, vamos a ter que pagar por elas ou vamos a tener algún tipo de servicio. É dicir, queremos saber tamén si isto vai a ser así. Pero bueno, en todo caso, señora Flora, hai unha responsable directo que é a Xunta de Galicia. Logo habrá un cooperador necesario ou non, que será o Concello de Ourense. Veremos o que pasa nas próximas semanas e nos próximos meses. Pero bueno, o fundamental, van a querer que se cumpla o que nos redactamos aquí no punto de acordo ou non? Van a querer revisar, van a poñer os ciudadanos non ao servicio dunha norma, sino a norma ao servicio dos ciudadanos. É dicir, vamos a intentar facer os cambios normativos para que isto non aconteza e van a admitir o error ou non, ou van a proseguir neste asunto. O que facemos nesta moción é darlle a cobertura política ao goberno municipal para dicir o pleno do Concello de Ourense, representado aquí por todos os grupos municipales, dille á Xunta de Galicia que por aquí non. Que por aquí non. Esa é a voluntad que nós queremos manifestar neste punto de acordo. E darlle toda a forza que podemos darlle cunha moción e cun acordo para dicir, señores da Xunta de Galicia, recapaciten. Están a tempo, Gracias. Poden facelo. Yo a estas apreciaciones le llamo, sí, cuando quiera, Ruth, sí, que yo acabo enseguida. Falacias de efecto parcial, que es solamente coger una parte. Dice el señor Javier Rey que el agua, que somos la segunda ciudad, bueno, de Europa, no sé qué dijo, de los que más tenemos agua termal, y que si se va a cobrar por ello, hombre, no se va a cobrar por el agua que efectivamente emana gratis, se va a cobrar por todo el despliegue que ocasiona cumplir la normativa, en este caso de la Xunta de Galicia. Haz de cuenta que va a haber muchísimas veces que va a haber más, mucho más operarios que usuarios de termas. Cuando quiera, Ruth. Moitas grazas e bo día de novo a todas e a todos. O señor Araújo, dicirlle que o proxecto Xardín das Burgas, ese proxecto era un proxecto especulativo que casi chegou a, bueno, chegou a secar o cano da Burga, e a declaración de Vic, de toda esa zona BIC, fíxose para protexer esa zona da especulación. Eso foi para o que se fixo e para salvagardar o patrimonio que temos en Ourense. Despois o señor Rey dicirlle que pasou do anterior pleno a este pleno. Dicía que nós dicíamoslle que esta lei era unha lousa para o desenvolvemento do termalismo en Ourense, e vostede incluso chegou a dicir que a lei era a que era, que estaba escrita en pedra e que así era como tiña que facerse. E defenderon, ademais, xunto co Partido Popular, unha adaptación con prazos exactos, cando a Xunta aínda nin siquera respostara, nin se sabía cando ia respostar, e aínda a día de hoxe a Xunta non ten un desenvolvemento normativo, como ben recoñece a Guía de Sanidade, non? Que a Guía de Sanidade di claramente. Debido a que aínda non se editou normativa de referencia para as condicións hixiénico-sanitarias deste tipo de espazos termais e lúdicos, unha guía que sae mes e medio despois de que finalizara o prazo de adaptación. Dicir que, dende logo, se hai algún responsable de que se estea como estea, é esa lei. Esa lei foi aprobada en solitario polo Partido Popular no Parlamento galego, polo Partido Popular. O Bloque Nacionalista Galego opúxose a esa lei e o Bloque Nacionalista Galego presentou unha emenda de devolución á totalidade para ter máis tempo para estudiar como ia ser ese desenvolvemento. Sí que pedíamos unha mellora da Lei de Balnearios do 95, e sí que se podía ter feito, porque na Lei de Balnearios aparecen recoñecidos os tipos de espazos termais, pero o que é o espazo termal como tal e a piscina termal, eso foi un invento da nova lei, e aínda a día de hoxe non sabemos como vai quedar o tinteiro. Eso non aparece por ningunha parte. A Xunta tamén ten que aclarar que é o que se vai facer, que é o que se vai facer no tinteiro. E sí que son responsables de que o Concello de Ourense estea baixo mínimos en materia de termalismo, porque dende 2015 ata 2020, que tiveron responsabilidades municipais, non fixeron nada. E esa é a realidade. O que fixeron no Parlamento foi unha lei que estamos vendo que é lesiva. A lei ten aspectos positivos como a regulación e que se controle o mellor os aforos, eses aspectos positivos sí, pero hai outros que non tivo en conta a singularidade de Ourense, que non tivo en conta o que temos en Ourense e creou dous novos tipos de establecementos que son os espazos termais e as piscinas termais. Por eso entendemos dende o Bloque Nacionalista Galego, e así presentamos no Parlamento Galego o 14 de abril unha iniciativa para que se establecese unha mesa de diálogo entre a Xunta e o Concello para intentar sacar adiante esta situación, para que entre todos se puidera facer, que si fora necesario se establecera unha moratoria para esa adaptación e tamén que si é necesario mirar ou concordar ou intentar entre todos os concellos afectados por esta lei e tamén a Xunta de Galiza, intentar articular o desenvolvemento dese regulamento que está pendiente de Gracias. que está pendiente de desenvolverse. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, Rureza del BNG. A continuación va a hablar señor Pepe Araújo de Ciudadanos. Decirlle a doña Ruth Reza que o BNG condenou á cidade a non ter un hotel balneario no entorno das Burgas. E o empresario que tiña que construir aquel hotel balneario cometeu imprudencias na captación de auga termal. Pero o BNG, declarando ben de interés cultural, condenou a esta cidade e nunca vai haber un hotel balneario nese contorno gracias ao BNG e á nova normativa da Confederación Hidrográfica. Dito eso, doña Flora Moure, vostede utiliza un discurso hoxe aquí estilo Telmo Ucha, de entrar en cuestións que non teñen nada que ver co tema concreto para evadirse da responsabilidade que ten o seu grupo municipal en relación con esta cuestión. Non o seu grupo municipal, sino o seu partido político o que vostede hoxe representa aquí, e é que crean unha normativa específica para fundir a Ourense. E o que lle está pedindo o Partido Socialista é si están dispostos ou non a revisar esa normativa. A realidade actual de Ourense é ano 2021. Vamos a ter todas as termas pechadas durante todo o ano. Esa é a realidade. Termas de A Chavasqueira que poderían estar funcionando. Ahora mesmo parece ser que a culpa, según o señor alcalde, é da Confederación Hidrográfica. Ano Xacobeo 2022, seguiremos cas termas pechadas. Vostede defende co seu grupo que Ourense teña necesidade de tratar químicamente as augas que nunca se trataron. Vostede defende co seu grupo que as termas que hai ao carón da marxe dereita do río Miño teñan que estar perimetradas e que a capacidade se reduzca tanto que non sexan útiles para o servicio que estaban dando. <coughs> Vostede defende ese modelo, díganoslo claramente se o seu grupo hoxe aquí defende ese modelo ou, sinceramente, tendo maioría absoluta o Partido Popular no Parlamento galego e con certa humildade recoñecendo que meten a pata con esta normativa, revisan a normativa para adaptala á cidade de Ourense, porque de todos os rincóns de Galicia, ao único que funden económicamente é a Ourense. E isto non ten xustificación. Pode ir vostede ao diario de sesións que queira, pero a realidade é que están fundindo económicamente a Ourense con esta normativa. E eu teño clarísimo, me posiciono do lado do goberno municipal, non me posiciono do lado de quen non o queira ver. Vostede ten o papel máis complicado que se pode ter nesta sesión, emerxencia termal, doña Flora Moure. Certo é que tivo fai uns días un papel peor que foi defender o destierro do señor Villarino. Isto foi un papel bastante máis complicado. Pero o que lle digo é que poden recuar, poden tranquilamente revisar esa normativa e poden axudarnos a Ourense a sair do problema económico que ten a cidade. Se non, cóntenlle vostedes a todos os bares, restaurantes, hoteles, gasolineras e comercios que estaban vivindo co modelo termal que había, que non o van a ter nin no ano 21 nin no ano 22. Cóntenllo. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Araujo. Y a continuación es Flora Moure, del Partido Popular, y ya y después Democracia Ourensana. Cuando quieras, Flora, sí. Bueno, buenos días de nuevo. La verdad es que sorprende muchísimo la actitud de ustedes y, como les decía, bueno, pues ya no tengo que volver a explicarles que están haciendo ustedes, tanto los señores del Bloque Nacionalista como del Partido Socialista, una enmienda a la totalidad de todo lo que hicieron sus diputados parlamentarios en el Parlamento de Galicia. Mire, respecto a lo que acaba de decir el señor alcalde, si en vez de perseguir a los funcionarios se dedicara a reunirse con ellos y a trabajar, a estas alturas, tanto él y todos de paso, a través de las juntas de área, sabríamos que los proyectos que presentó el Concello de Ourense están en una tramitación muy anticipada por la Xunta de Galicia. Y mire ustedes que cómo es posible que el señor alcalde se atreva a decir que no vamos a utilizar menos del 80%, o creo que quita usted el 80%, ya no sé las cuentas que hace, porque no he visto ni un solo documento que acredite que eso tiene algún tipo de base científica, como igual que lo que usted dice, señor Araujo. Usted se ha dedicado, tanto en el mes pasado como en este mes, a llegar aquí a incendiar contra la Xunta de Galicia, hablando usted de que alguien está haciendo una desfeita termal que han hecho y han dejado de hacer. Todavía no le hemos visto a usted un solo dato que corrobore lo que usted dice. Pero mire, ya sabemos que a usted los datos no le interesan porque los datos no le van a sus argumentos. Aquí lo que hacen falta son cuestiones específicas. Lo que hacen falta son informes y lo que les puedo decir es que en la Chavasqueira se va a abrir completa, el proyecto está totalmente adelantado, no tiene por qué cerrarse ningún vaso. En Outariz solamente se cerrará un vaso de cada una de las dos instalaciones y se prevé que para el verano esto esté suficientemente superado. Claro, siempre que el alcalde y el Ayuntamiento de Ourense se pongan a trabajar. Yo entiendo que estén ustedes muy rabiosos y muy preocupados porque, claro, el varapalo que les acaba de dar ahora mismo el Partido Popular es de mucha importancia. Mire, nosotros lo que le tenemos que decir es lo que yo ya le dije en el pleno pasado. Esta ley de regulación de aprovechamiento lúdico de aguas termales de Galicia viene a resolver cuestiones muy importantes que el Bloque Nacionalista y el Partido Socialista en sus años en la Xunta de Galicia y al frente del Concello de Ourense no pudieron arreglar, como acabar con una situación de alegalidad, de un vacío legal existente en la actualidad y que permite impulsar el crecimiento del sector termal de una manera ordenada. Mire, esta es una ley pionera en España que, como les dije y les repito, viene a regular un sector que no disponía de un instrumento legislativo y que la proliferación de esos nuevos proyectos hacía inviable continuar así. Ustedes pueden seguir incendiando todo lo que ustedes quieran, pero saben que no tienen ninguna razón. Lo que tienen que pedirle, y como usted acaba de decir, señor Araujo, ponerse al lado del equipo municipal, atícele usted al señor alcalde y dígale que lo que tiene que hacer es recoger los proyectos que ya están presentados y que, como usted reconoció en el pasado pleno, se presentaron en tiempo y forma gracias a la gestión que dejó realizada el pasado verano el Partido Popular para que esos proyectos estuvieran en marcha. Lo que tiene usted que hacer ahora, usted con el resto de los grupos municipales, es aclarar aquí en este pleno que va usted a votar a favor de la modificación presupuestaria que sea necesaria, si, como ustedes dicen, es necesario para hacer las adaptaciones a esa nueva ley. Pongamos el termalismo a funcionar. Y no vengamos aquí incendiando el debate. Lo incendiamos en marzo, lo incendiamos en abril y pretenderán seguir ustedes incendiándolo, porque así, en base a ese argumento, lo que les gusta a ustedes es creer que le atizan a la Xunta de Galicia y de paso le dan argumentos al señor alcalde por su falta de diligencia. Pónganse ustedes a trabajar, piensen en la ciudad y déjense de trapalladas. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Flora Moura. Flora Moure. Pues nada, lo dicho ya en mi primera intervención, no voy a repetirme en lo que ya dije en la primera intervención. Además, así también no ocupo tiempo, vamos muy rápido. Antes de la siguiente moción sí que diré algunas cosas. Entonces ahora vamos ya a votar. Nosotros, en concreto de Democracia Ourensana, estamos a favor, sí, de esta moción del Partido Socialista, pero la enmienda del BNG, pues no estamos totalmente de acuerdo en esa enmienda, entonces nos abstendremos. Esa es nuestra intención de voto. Pues nada más, votamos entonces moción con enmienda, ¿no? Sí, porque el PSOE acepta la enmienda de adición del BNG. Vale, es una enmienda de engádeda, vale, de adición. Bueno, pues nada más. Entonces vamos a votar la moción del Partido Socialista con la enmienda del BNG. Votos a favor. PSOE, Ciudadanos y allí al fondo tres. Nunca mejor dicho. Y ahora, abstención, nosotros tres. Tres abstenciones. Y votos en contra 7 del PP. No, 6, perdón. 6 del PP, que no está Jorge Pumar. Tampoco está Concha y tampoco está Manolo. Nada, vamos al siguiente punto. Antes simplemente comentarle algunos temas rápido, que a ver si está aquí. Sí, mandan aquí una nota de... Bueno, como comenta en concreto aquí un Twitter de Paco Sarria sobre unha foto da Plaza Mayor que está sucediendo ahora mismo e dice: representantes sindicales e dos funcionarios do Concello de Ourense concentráronse hoxe na Plaza Mayor para reclamar respeto ao alcalde. Non sei se que están dicindo para reclamar respeto ao alcalde, que a xente me teña máis respeto. Entendeu o que queren dicir, a nota esta. Bueno, un tema importante que lo que decían antes del tema de los bulos y que decía, bueno, pues nosotros lo oímos, y de la Universidad Popular, y dice, bueno, pues es que nosotros lo oímos. Eso me recuerda a mí una vez que organizé una vez un curso de sonido y decía una persona, oye, mañana te llevo el papel que pediste de tal y tal y tal. Y yo no pedí ese papel. Y me dice el tío, ah, a ver si es que lo soñé yo, ¿no? Era muy parecido a lo de la Universidad Popular de los bulos. Y tiene algo que ver con lo que le tengo que decir ahora, porque nos mandaron aquí una nota, todavía no tengo los datos del COVID, pero que se lo diré próximamente, que nos dicen a diario. Siempre digo el pleno, y era por el tema también de algo impresionante, porque me denunciaron hace poco, hace unos meses en Fiscalía, y en esa denuncia de Fiscalía, por el tema de bajar los bolardos, decían que se bajaron los bolardos porque se incumplió una ordenanza municipal sin que realmente pasara por el pleno, porque al parecer no, las ordenanzas municipales, obviamente, cualquier modificación tienen que ser plenarias. Entonces se me hizo una denuncia porque dice que se bajó los bolardos en contra de una ordenanza municipal. Era totalmente falso porque ninguna ordenanza municipal dice que es obligatorio tener un sistema de bolardos. Sí dice que hay que tener un control de acceso al casco antiguo, pero en ningún caso especifica sea de bolardos, con lo cual fue una denuncia absurda. Pero lo que más me llamó la atención de esa denuncia es que también se me denunciaba por malversación de caudales públicos. Y yo decía, no encuentro la relación entre bajar los bolardos y malversación de caudales públicos. No la acabo de ver, ¿no? Parecía una broma, ¿no? Bah, sin ninguna importancia. Bueno, pues acaban de mediar una nota ahora mismo aquí de Fiscalía en la que se archiva esa denuncia. Bueno, como tenía que ser, tampoco le di mucha importancia en su día, tampoco se la voy a dar ahora, simplemente comentárselo. Bueno, vamos ya a la siguiente moción, que es moción punto 4.6, que sería moción do Grupo Municipal de Ciudadanos relativa á renovación da flota de autobuses urbanos. Vai expoñer esta moción o señor Pepe Araújo. Cando queiras, Pepe. Gracias, señor alcalde. Ben, acaba de dicirlle doña Flora Moure que vostede ten unha falta total de xestión no Concello de Ourense. Que se poña as pilas, non? Conectando co que acaba de dicir vostede dese arquivo, dicirlle que fai uns días a uns amigos meus os atropellou unha furgoneta na rúa do Paseo. Que non hai bolardos. Nunca hubo bolardos. Non hai bolardos. O certo é que o tráfico no casco histórico se incrementou moitísimo nos últimos meses e, evidentemente, no momento que se lle permite acceder con total liberdade, pois van pasando hai multas, cousas. Hai multas, non é total libertade. Van pasando cousas como que se circule con total normalidade. Pero, bueno, vamos ao tema en cuestión. Eu, o que traigo hoxe aquí, o da renovación da flota de autobuses urbanos, deriva de unha proposta que fai o señor alcalde que nos reúne a todos os grupos políticos. E nos plantexa unha cuestión que a mí me pareceu moi acertada no seu momento, e así llo manifestei, que era preguntar a intención que tiñan os grupos políticos de apoiar ou non a compra de autobuses. Mellor dito, de que modelo se seguiría para a adquisición de novos autobuses urbanos. Si o modelo partía de quitar adiante o concurso e a empresa adxudicataria faría esa compra de autobuses urbanos, ou se o Concello de Ourense iniciaba o expediente de compra ao marxe ou en paralelo ao concurso para a nova licitación de transporte público, non? E o Grupo Municipal de Ciudadanos no seu momento plantexou que veía con bos ollos o que tamén plantexaba o alcalde, que era iniciar en paralelo a adquisición de autobuses urbanos. Cal é a nosa sorpresa cando o resto dos grupos políticos, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego, non ven a cuestión e consideran que o proceso que hai que facer é o contrario ao que estaba plantexando nese momento o alcalde. Eu aí teño que dicirlles que en unha circunstancia normal ou en circunstancias normales non vería mal esa cuestión, é máis, a vería como máis acertada, non? Pero é que nos atopamos nunha situación complicada que ahora mesmo os autobuses que circulan polas rúas de Ourense non cumplen cos mínimos criterios en canto a, bueno, a imaxen desde logo que non, en canto a criterios de contaminación ambiental, pois incumplen absolutamente todo, pero logo no que é no funcionamento do día a día hai cuestións como, por exemplo, as rampas de acceso para persoas con mobilidade reducida, pois, son imposibles de activar porque non funcionan na maioría dos casos, deixaron de funcionar. Por suposto, os sistemas de climatización dos autobuses están en mal estado e esta cidade que sufre, sobre todo no brao, temperaturas altas, pois non permite viaxar con comodidade aos usuarios. Os conductores pois levan, por exemplo, unha mampara que non está homologada dentro do que é o autobús, que cando lle teñen que pasar a ITV teñen ya que retirar, e así empeza unha larga relación de defectos cos que conta cada un dos autobuses urbanos. Hai que añadirlle a esta cuestión a antigüedade da mencionada flota, pero hai cousas moito máis graves que afectan á seguridade dos usuarios e teñen que ver co sistema de frenado, co sistema eléctrico, e todo isto pode ocasionar en algún momento un problema serio e unha desgracia que esperemos que non suceda na cidade. Polo tanto, para evitar esa situación ou para atallala canto antes, o que vén a propoñer o Grupo Municipal de Ciudadanos é que se inicie o expediente para a compra de autobuses por parte do Concello de Ourense, que facilitaría ou que de algún xeito axilizaría en máis de un ano ou dous o que sería que os autobuses urbanos estiveran a disposición dos veciños canto antes nas rúas. Moitas gracias. Pois muchas gracias, señor Araújo. A continuación, por favor, será Luis Seara del BNG. Cuando quieras, Luis. Gracias novamente. Ben, eu teño por costume anotar todo o que se fala nas reunións, porque, por unha parte, así non me esquezo co paso do tempo, e porque dese modo tamén queda constancia do que se di e de quen o di. A primeira reunión na que se aborda o tema dos autobuses prodúcese o 15 de febreiro deste ano. Nesa convocatoria, feita polo alcalde a través do WhatsApp, di: convocamos breve reunión de portavoces para tratar tema da licitación da concesión de autobuses. Eu, non sei os demais, vou á reunión pensando que se ía falar da situación do prego, de como estaba o prego. Tendo en conta, ademais, que esta tiña sido unha pregunta recurrente por parte dos distintos grupos na Xunta de Área. A miña sorpresa é que se aborda a posibilidade de mercar os buses directamente polo Concello ou sacar a licitación unha nova concesión de modo que sexa a concesionaria a que merque os buses. Nesa reunión fálase de mercar 33 autobuses cun gasto estimado de perto de 10 millóns de euros. Chega a decir o propio alcalde, estase mirando de que sexan híbridos ou de gas, que eléctricos parécelle inviable, porque non os ten prácticamente ningún concello, incluso di que as baterías son moi caras, un cambio dunha batería nun autobús eléctrico está aproximadamente no entorno dos 150.000 euros. Bueno, ningunha das propostas que el fai nesa reunión ten o aval dos correspondentes informes técnicos. É máis, el xa pretendía nesa reunión que tomáramos unha posición definitiva ao respecto, que non facían falla informes porque cada técnico di unha cousa, que esta é unha decisión política, que, claro, se lle preguntas a un técnico pode dicir que o mellor é o híbrido, e se lle preguntas a outro, pois que os de gas. É certo, é unha decisión política, pero que precisa do aval técnico. A nosa posición na reunión foi a que xa temos explicitado en anteriores ocasións co gallo do debate sobre o regulamento de transportes cando era Miguel Caride concelleiro delegado. Nós pensamos que estamos diante dunha oportunidade ideal para recuperar a concesión para a xestión directa. Partido Popular e Partido Socialista dixeron que a decisión a tiñan que tomar en base a informes técnicos, informes dos que se carecía daquela e dos que se carece a día de hoxe. A seguinte reunión prodúcese o día 9 de marzo. A convocatoria, tamén feita por WhatsApp, di: lémbroche que mañá ás 8:30 temos a reunión de autobuses no salón de plenos. Debemos determinar se os merca o Concello directamente ou indirectamente a través dunha concesión. Esta xa é unha convocatoria clara e explícita, a diferencia da primeira. Nesa reunión comparece unha persoa que elabora un informe que contrata o alcalde, que se limita exclusivamente a xustificar as consecuencias desde o punto de vista económico da adquisición de 33 autobuses por parte do Concello, ben mediante compra directa ou ben a través de concesión. En ningún caso se trata dun informe técnico de necesidade, nin que entra a valorar pois o tipo de autobuses que hai que mercar. Nós non pomos en cuestión nin a capacidade nin o rigor do autor do informe, mais o que dicimos é que o lóxico é que sexa un órgano administrativo interno ao que se lle presupón independencia e imparcialidade o que diga o que corresponda. Quede claro tamén que os informes técnicos non son as tablas da lei, non? Non consideramos un estudo técnico suficiente como para soster un debate político desta entidade porque non está refrendado, insisto, por un órgano independente, órgano que, por certo, sí que existe no Concello. Por tanto, señor Araújo, vostede na súa moción falta a verdade. O BNG está disposto á remunicipalización do servizo e está, en consecuencia, disposto á adquisición directa dos autobuses por parte do Concello porque nós falamos de cambio de modelo. En ningún momento dixemos que o Concello non mercara os autobuses. Mercar os autobuses, pero a través dun cambio de modelo. Somos conscientes de que a nova concesión vai supor un gravame para as arcas públicas, pero o que non pode pretender vostede é que avalemos a súa posición para que mentras uns comen a carne, outros rillemos os osos. Nada máis nesta primeira quenda. Muchas gracias, señor Luis Seara del BNG. Y a continuación va a ser del Partido Popular, Flora Moure. Muy bien. No pasa nada. Sí, puedes cruzar al opuesto, puedes cruzar al atril opuesto sin problema, pero bueno, ya está, no pasa nada. Siguiente vez, no pasa nada. Bueno, buenos días a todos. La verdad es que tengo que decir que sin que sirva de precedente, voy a esperar a que se siente, tengo que coincidir exactamente con la descripción de los hechos que ha hecho el señor Luis Seara. Es como no podía ser de otra manera, sus notas corresponden totalmente con lo que aconteció el 15 de febrero, el 26 de febrero y el 9 de marzo. Y yo tengo que decirle lo mismo, señor Araújo, el planteamiento de esta moción parte de una premisa falsa. El 9 de marzo, en esa junta de portavoces, el Partido Popular, y ahora lo acaba de corroborar también el señor Luis Seara, ni el Bloque Nacionalista, y creo recordar que tampoco el Partido Socialista, nadie votó en contra de la propuesta del alcalde de adquirir directamente esos 33 nuevos vehículos con una inversión aproximadamente de 10 millones de euros con cargo al remanente. Por supuesto que somos conscientes de que es necesario renovar la flota de autobuses urbanos y somos conscientes, como usted acaba de relatar, de todos los problemas que se apuntan en la moción. Todos sabemos que son autobuses muy antiguos, que no tienen rampa de minusválidos, no tienen calefacción, no tienen aire acondicionado y otras muchas carencias que, como usted acaba de decir, venimos arrastrando desde hace años. Pero lo que sí le hemos dicho, lo dijimos el 9 de marzo y todos los días anteriores en las juntas de portavoces, lo que tenemos claro es que una decisión de semejante calado tiene que tomarse con el aval de técnicos municipales, porque estamos hablando de una inversión cercana, como dice la moción y como así se expuso, de cerca de 10 millones de euros. Y si a lo que usted se refiere con su pregunta en la moción, textualmente dice usted, no sabemos qué más necesita esta corporación, pues yo le tengo que decir a usted que debería saberlo, porque usted estaba allí igual que nosotros y se dijo claramente por el Partido Popular lo que nosotros considerábamos. Mire, nosotros lo único que le hemos dicho en esas juntas de portavoces es que nosotros necesitamos que ese documento, ese informe, que, como bien dice Luis Seara, se presentó allí por una persona ajena a la Junta de Portavoces, que, por cierto, estaba allí sentado y nadie sabía quién era porque no se había anunciado previamente que iba a asistir, era una persona ajena que después más tarde supimos que era el autor, se suponía que el autor de ese informe, que, por cierto, estaba sin firmar y no tenía el aval de ningún técnico municipal. Y eso es lo que le falta a la propuesta de adquisición de esos 33 autobuses que se realiza por el señor alcalde. Le falta el aval de los técnicos municipales o la simple ratificación de ese informe técnico por alguien del Concello que nos pueda dar viabilidad a hacer una operación de ese calado. Usted, señor Araújo, con el señor alcalde tiene una cuestión muy curiosa ahora, y es que han dejado usted de creer en los informes técnicos, pero de una manera, con una posición muy diferente. El señor alcalde no cree en los informes técnicos municipales porque no cree en los funcionarios municipales. Y usted, señor Araújo, que lleva a la defensa ultranza de los funcionarios municipales, curiosamente en este asunto no habla usted de que sea un funcionario municipal, un técnico municipal, el que avale una operación de este calado. Por lo tanto, esto es lo que le tenemos que decir. Nosotros no hemos votado nunca en contra de esta posibilidad y, como le decía, mantenemos nuestra postura del 15 de febrero, del 26 de febrero y del 9 de marzo, que creo que ha quedado suficientemente aclarada. Muchas gracias. Muchas gracias, Flora Moure. Y a continuación será el Partido Socialista y en concreto será Natalia Benéitez, del PSOE. Cuando quieras, Natalia. Grazas, alcalde. Bueno, cando recibimos esta moción do Grupo de Ciudadanos, o primeiro que pensa un é que xa se tomou unha decisión ao respecto sobre isto por parte de todos os grupos políticos na Xunta de Voceiros convocada polo alcalde no seu momento en marzo deste ano. Para nós é un debate extemporáneo, pero bueno, temos que pasar a analizalo tamén e decir o porqué da nosa postura, non? O problema non é só si se compran ou non autobuses, o problema é que levamos 6 anos dende 2015, dende maio de 2015, cun servizo de transporte urbano en precario. O único que se avanzou nestos 6 anos é ter a día de hoxe un regulamento de transporte urbano. Curioso. Que dijo maio 2015 moi interesante, logo le diré por qué. Moi ben. O que queremos todos é que parches non, solucións de futuro sí. E xa o dixemos cando se configurou o regulamento de transporte urbano, cas nosas aportacións. Nesa liña nos fixemos algunhas sobre os vehículos, de que se favorecera o que é o transporte verde, e que se modernizaran tanto os vehículos como as infraestructuras que temos, etcétera, etcétera. E o equipo de goberno naquel momento nos dixo que eso tocaría cando pasáramos o tema de participar nos novos pregos e demais. Resulta que de repente o equipo de goberno entende que os pregos non son o importante, que hai que tomar unha decisión de si comprar 33 autobuses por 10 millóns de euros ou non. Parece que se cambiou un pouco o que se dicía antes por unha solución máis pragmática. O Partido Socialista non está en contra de que se modernicen, é necesario, é evidente para todos que os autobuses que temos en Ourense están totalmente obsoletos, que non temos rampas de acceso para minusválidos, todos o sabemos, non? Non podemos estar en contra deso, ahora sí, o que non se nos pode é durante 6 anos ter aí paralizado un prego fundamental para esta cidade e logo pedir unha solución transitoria. Non, señores, cada ano estamos perdendo e gastando diñeiro público que temos que indemnizar a unha empresa que está saindo dos nosos petos por ser incapaces de sacar a licitación unha concesión. Iso é o que temos que plantexar. Despois o que pasou na Xunta de Voceiros, eu suscribo totalmente o que dixeron tanto o compañeiro do BNG, en parte o que dixo a voceira do PP. Para nós, se non hai informes dos técnicos municipais, por que non hai informes dos técnicos municipais? Por que se pide un informe que efectivamente non entramos no rigor que presenta, pero cando carece de firma e nin sequera avala o que propós, pois moita validez non ten, non? Por que non se pide informes sobre iso? Por que non se avala esa decisión por parte de aqueles que a teñen que executar, que son os técnicos municipais? Nós, desde logo, vamos a ir a favor de todo o que signifique avanzar en que o transporte urbano sexa dunha vez por todas eficiente, moderno e para unha cidade como esta, pero non vamos a perder o tempo en cousas que teñen unha máis que sospeitosa motivación. Muchas gracias, Natalia. Bueno, este es un tema de autobuses que nosotros propusimos efectivamente y en nuestra propuesta desde el primer minuto el Partido Ciudadanos se mostró Araujo. En concreto, un segundiño que vou hablar yo. Bueno, no, quédate ahí, está bien. Pero voy a hablar 3 minutos o 4. Dale al crono si quieres, sí. 5 minutos. Bueno, es igual. Acabo enseguida. Y entonces, nada, es un tema de autobuses sobre... Lo llevamos a la Junta de Portavoces para comprar los autobuses y desde el primer minuto, pues Ciudadanos dijo que sí, que estaba a favor de la propuesta. Y los demás partidos, pues yo creo que se posicionaron de una forma muy poco profesional, muy poco político y realmente sin argumentos ninguno. Le resumo rápidamente el tema. Primeramente, efectivamente, como bien dice Natalia, dice que en mayo del 2015 la concesión, pues bueno, caducó, con lo cual hace falta comprar nuevos autobuses. Y yo me reía cuando dijo mayo del 2015, porque resulta que cuando una concesión tarda normalmente entre un año y dos en prepararse, ¿no? Con lo cual, si en mayo del 2015 esa concesión caducó, en mayo de 2015, el Partido Socialista la dejó caducar sin tener previsto nada para renovarla ya al instante. Con lo cual, el Partido Popular, si lo hubiera querido renovar, pues lo habría hecho en un año o dos, pero claro, quien se la dejó totalmente verde, pues ya fue el Partido Socialista, es decir, que esto lo arrastramos ya de la gestión del Partido Socialista, que lo normal es que en el 2014 pues ya prepares ya el tema y en el 2015, cuando caduque la concesión, pues lo tenga renovado. Incluso hay muchísimos ayuntamientos que están haciendo lo siguiente: si son incapaces de sacar concesiones largas, pues lo que hacen es hacerlas cortas de momento de transición. Nosotros llevamos en este gobierno un año y 11 meses y estamos a punto de renovar todas las concesiones, ya están, muchas van a salir a licitación, creo que en el 2021 van a salir la gran mayoría de ellas ya a renovar la concesión, ¿no? Eso por un lado. Con lo cual un poco la culpa viene del Partido Socialista, luego atravesó el mandato entero del Partido Popular y ya nos encontramos nosotros con este petate en el 2021. Básicamente hay dos sistemas. Uno, alquilar los autobuses durante 10 años y que luego formen, alquilarlos básicamente, bien sea que después formen parte de nuestra propiedad o no, pero en cualquier caso el valor residual después de 10 años es muy pequeño, el valor residual de un vehículo pasados los 10 años se acerca al cero, ¿no? Ha perdido casi un 90% de su valor. Entonces tenemos dos opciones, o bien alquilarlo durante 10 años o bien comprarlo. Bien, en esta decisión se nos empezó a marear la perdiz entre el Partido Popular, entre el Bloque y entre el PSOE, diciendo que teníamos que tener un informe técnico. Y les trajimos un técnico para que dijera un poco los números y tampoco les sirvió. Luego pedían uno municipal. No iba gran diferencia haber entre uno municipal y uno del sector privado. De hecho, el sector privado está colegiado y son totalmente oficiales. Cuando en un juzgado se utiliza un técnico, no tiene que ser el Ayuntamiento de Orense, tiene que estar colegiado y se supone que obviamente esa persona tiene que decir, tiene que ser realmente imparcial. En cualquier caso, para mí era totalmente absurdo traer a un técnico. ¿Y saben por qué? Porque es una decisión estrictamente política. Vamos a ver, le pongo aquí estos ejemplos. Para decidir dónde tenemos que vivir, si en un chalet o vivir en un piso en el centro, o en un barrio, o en un chalet a las afueras, para elegirlo se lo tenemos que preguntar a un arquitecto, ¿verdad que no? A un arquitecto sí que le tienes que preguntar para hacer una casa para que no se venga abajo, obviamente. Pero tú a un arquitecto no le tienes que decir, a un arquitecto no le tienes que decir, por favor, dime dónde vivo, si en un chalet que es mejor o si vivo en un piso. ¿Y dónde viviré mejor? ¿En un loft o en un dúplex? Que me lo aconseja un arquitecto. Eso no es una decisión de un arquitecto, es una decisión personal. Si le pregunto a un abogado cómo me debo casar con mi mujer, ¿deben ser separación de bienes o debe ser en gananciales? Dígamelo usted, abogado. Mire, hay abogados que te dicen una cosa y otros otra. Hay arquitectos que te dicen es mucho mejor vivir en un chalet y otros dicen no, es mucho mejor vivir en el centro. Es una decisión que no es técnica. Es realmente comercial y en este caso política, de gestión política. En una empresa sería de gestión comercial. Un técnico te puede dar los números para saber de qué van, pero es estrictamente política. Por eso, señor Araujo, que no se le puede negar otra cosa, pero sí que es un político, lleva muchos años bregando, pues entiende que es una decisión claramente política, lo dijo desde el primer motivo. Oiga, ¿por qué no le preguntan ustedes a un profesor de ciencias políticas? Mire, ¿yo a quién voto, a la derecha o a la izquierda? ¿Verdad que no le preguntan? Por mucho que sea un catedrático de ciencias políticas, no le preguntan. Es una decisión que no la tiene que decidir un técnico. Pues esto es exactamente igual. Tenemos que comprar autobuses sí o sí. Y hay dos opciones, o bien los alquilamos durante 10 años o bien los compramos. ¿Por qué proponemos nosotros comprarlos? Porque como tenemos mucho dinero en el banco, que sabe Dios dónde está ese dinero, porque a lo mejor está en las Bahamas, lo interesante es que el dinero de los bancos vuelvan a la ciudad, no que estén engordando la cuenta del banco, que vuelvan a la ciudad. Entonces, como tenemos mucho dinero en el banco, pues hombre, no entendemos que es mejor comprar los autobuses porque nos van a salir más baratos. Yo, por ejemplo, soy una persona que en el pasado alquilé un coche, un renting. Es más, ahora tengo otro. ¿Por qué? Porque como soy una persona que estaba pendiente del tema de las elecciones, no me puede hacer falta liquidez para la campaña electoral, pues dice, me voy a meter en un renting. ¿Por qué? Porque en ese momento no tenía liquidez y prefería hacer un renting. Además, fue una oferta tremenda y entonces me olvidaba de todo. ¿Vale? Si yo tuviera muchísima liquidez en el banco, diría, pues no hago renting, me compro el coche. A la larga, hombre, realmente el renting acaba saliendo más caro. Pero muchísimas empresas hacen renting porque por liquidez prefieren meter los huevos en otra cesta. Prefieren meter los huevos. Y esto es un tema de oportunidad. Teniendo dinero, entendemos que sale mucho más barato comprar los autobuses en propiedad. ¿Que ustedes quieren alquilarlo? Nos va a salir un poquito más caro, pero es una decisión tremendamente política. Es que no tiene sentido escudarse en los técnicos aquí. Bueno, por eso nosotros queremos comprarlos. Araújo también. Cuando quieras, Araújo, en el segundo turno. Gracias, señor alcalde. Eu coincido con vostede que é unha decisión política e tamén penso que deberíamos todos preocuparnos de cal é a situación na que nos atopamos na actualidade en canto a as particularidades que ten a flota de transporte urbano. O que vostede trouxo a esa reunión de portavoces foi unha persoa que fixo un informe donde falaba da oportunidade económica da compra do transporte, que, por certo, nadie rebatiu, simplemente cuestionaron que non estivera avalado por un técnico municipal, pero hasta o de agora non coñezo a ninguén dos outros portavoces que haya traído un informe ou haya traído ou haya feito algunha manifestación dicindo que o que di ese informe vai en contra da verdade. Simplemente falaba da oportunidade económica da compra baixo unha estructura determinada do informe que podería ser máis ou menos amplio, pero en todo caso falaba da oportunidade. Eu o que interpreto desta situación é que ahora mesmo o que plantexan vostedes me parece moi pouco constructivo desde o punto de vista do interese xeral da cidade, que quedan 2 anos de mandato, que en eses 2 anos eu descoñezo si vai ser inmediato ou non a incorporación do Partido Popular ao goberno municipal ou vai continuar don Gonzalo Pérez Jácome cos seus dous concelleiros hasta o final, pero o que sí que teño claro é que hasta o final do mandato o noso grupo vai a intentar ser o máis constructivo posible e, desde logo, cando o alcalde teña a razón, darémoslle e cando non a teña, criticarémoslo, pero non vamos a estar mallando constantemente nel e, sobre todo, non vamos ir en contra da seguridade dos veciños e das veciñas. E ahora mesmo, renovar a flota de transporte, iniciando o expediente por parte do Concello de Ourense, adiantaría moitísimo que os autobuses urbanos estiveran cando antes na rúa e, do contrario, ten que pasar outra cousa que tamén ya deixo aquí, que moitos de vostedes xa sabrán, e é que a empresa actual ten que facer algunha xestión para retirar da circulación algún dos autobuses que están a circular e traer autobuses de segunda mao para incorporar á flota, porque o risco para as persoas é inmediato. Isto é unha cuestión que ao mellor algúns de vostedes saben e outros non teñen por que sabela, pero en todo caso, si non se avanza na compra ou aínda que se avance na compra, a circunstancia que se ten que dar é que ten que haber unha renovación, aínda que sexa con autobuses de segunda mao, como xa se fixo en algunha ocasión, cando un autobús de máis de 20 anos xa non daba máis de sí, para facer esa renovación, porque o que non se lle pode someter á presión a que se lle está sometendo aos choferes, que ademais de facer o seu traballo teñen que estar todo o día pouco menos que encomendándose a algún santo para chegar al final da ruta sin ningún problema. Eso non é xusto que se lle obrigue a conducir en esas condicións aos actuais choferes do transporte público. Así que vaya por diante que nos mantemos esa posición política de compra dos autobuses. Muchas gracias, Araújo. Y a continuación será Luis Seara del BNG. Cuando quieras, Luis. Ben, pois vamos a afondar un pouquiño porque, bueno, o señor Araújo non dixo aquí o que sí di na moción e di cousas que a verdad que son salientables, non? Di que os grupos da oposición estamos a bloquear a compra dos autobuses únicamente por estrategia política. Eu acabo de llo explicar na miña primeira intervención. A nosa posición non ten absolutamente nada que ver coa do Partido Popular nin coa do PSOE, lexítimas ambas as dúas. E eu creo, señor alcalde, que quedou meridianamente clara cal é a posición do Bloque Nacionalista Galego a respecto dos autobuses, non? A nosa estrategia, según vostede, señor Araújo, é evitar que o goberno de Jácome chegue a 2023 conseguindo o que noutros mandatos non se puido lograr. Bueno, eu preguntaríalle cal é a súa estrategia. E cando fala de outros mandatos, imagino que se referirá ao anterior, no que vostede tiña algunha responsabilidade sobre o servizo. Porque ademais de botarlle a culpa ao PSOE, de que non fixeron ou fixeron a medias, pois ben puido facer algo vostede, porque tivo 4 anos para facelo. E, por certo, os autobuses xa daquela estaban nunha situación bastante lamentable, non? Mais hai un parágrafo na moción que me chama poderosamente a atención e non sei se o traizoaría o subconsciente, non? Vostede di na súa moción: o envellecemento da flota fai que a empresa teña que redobrar esforzos humanos e económicos. Bueno, eu fágolle unha pregunta moi directa, non? Pode dicir vostede cales son os esforzos humanos que tivo que redobrar a empresa? Contratar máis persoal? Aumentarlle os salarios? As traballadoras e traballadores non sei se estarán moi de acordo co que vostede manifesta na súa moción. Esforzos económicos. Ulos esforzos económicos. Unha concesión caducada en precario, requete amortizada, e di vostede que tivo que redobrar esforzos económicos. Teño que lembrarlle, xa o fixo antes a dona Natalia, que esta concesión caducou no 2015, en maio de 2015, que tiña un custe anual de 6,9 millóns de euros e que a raíz dunha sentenza do 25 de setembro de 2017 o Concello está obrigado a pagar un 6% desde a data que rematou o contrato. É dicir, 414.000 euros máis cada ano. Esforzo, di vostede. Home, esforzo das veciñas e veciños que pagamos cos nosos impostos unha concesión en precario, en todo caso. Do resto da moción suscribo punto por punto a súa redacción. Mais non entendo cal é a razón para que vostede, que nos acusa aos demais de estrategia, cando xa hai un acordo da Xunta de Portavoces, trae aquí unha moción para reabrir o debate. A nós non nos satisface a decisión de sacar a licitación un novo concurso. Nós dixémolo claramente, nós o que queremos é cambiar o modelo e, en consecuencia, que o Concello compre os autobuses. Nada máis e moitas grazas. Muchas gracias, señor Luis Seara del BNG. A continuación va a hablar Flora Moure por el Partido Popular. Bueno, buenos días de nuevo. A raíz de lo que ha expuesto doña Natalia, efectivamente, cuando se aprobó el reglamento de transportes como paso previo a esta licitación que lleva tanto tiempo esperando, nosotros agradecimos el esfuerzo colectivo de las diferentes responsables de esta área, porque sabemos que a todos nos hubiera gustado que esto hubiera ido más rápido, pero desgraciadamente, como se acaba de decir aquí, en mayo del 2015 no se hizo nada previamente para llegar a poder hacerlo a tiempo y nos encontramos con un problema administrativo de un calado muy importante en cuanto a plazos y en cuanto a los condicionantes que tiene este tipo de expediente. El señor Araujo lo sabe mejor que nadie. Al igual que el resto de los grupos políticos, desde el Partido Popular exigimos una serie de condicionantes para ese nuevo servicio que estamos esperando a la redacción del pliego de contratación, que entendemos que tendría que ser el paso siguiente y que ya debería estar más que finalizado. Y aprovechamos esta oportunidad para decirle al Gobierno municipal que esperamos cuanto antes, llevamos meses esperando que el concejal delegado, el portavoz o el alcalde mismo trasladen a los grupos municipales ese pliego de contratación a fin de que todos podamos verificar y revisar si se ha tomado buena nota de todas aquellas aportaciones. Que hicieron los distintos grupos municipales y todas las enmiendas que se solicitaron para ese servicio y que nos dijeron indudablemente a todos que tendrían que ir en ese pliego de contratación. Miren, desde el Partido Popular, y precisamente porque sabemos lo que supone gestionar, no vamos a tirar por el populismo barato y rancio que otros abrazaron en etapas anteriores, criticando demoras sin saber ni querer saber y ni conocer la complejidad que supone la gestión y de un expediente como es el de estas características. Le damos al señor Araujo la bienvenida desde Ciudadanos a la oposición constructiva que tanto estábamos necesitando. Y le tenemos que decir, señor Araujo, que cada vez se parece usted más al señor Jácome, que de normativa no entienden ustedes nada y lo único que tienen son ideas, pero no desconocen que esas ideas tienen que ir acompañadas de informe. Ustedes solo están preparados para simplificar mensajes y mandar titulares. Y eso, ya deberían ustedes saber a estas alturas, que eso no es gestionar, eso es opinar simplemente. Y por eso nos tenemos que ratificar, no en la negativa, como usted dice que hicimos el 9 de marzo, sino en poner como condición para que el Partido Popular pueda apoyar esa decisión, a que esa compra vaya avalada por los informes técnicos que son precisos para un gasto de ese calado. Muchísimas gracias. Es alucinante. Todos los informes técnicos se pondrán en marcha una vez que políticamente se decide. Todos los informes técnicos, obviamente, para llevar a pleno, se pondrán en marcha después. Es decir, ahora mismo se prepara una moción de crédito, se prepara primero esa memoria y luego va a intervención, luego unos informes. Oiga, es al revés, Flora Moure, realmente qué forma de engañar ahí. O sea, primero una decisión política y luego los técnicos dan la luz verde, que en principio, obviamente, aquí no hay ninguna forma de que puedan decir que no. Pero qué forma de engañar a la gente. Oiga, es que hacen falta informes técnicos. Esto es lo que es, claro, una verdad a medias. Claro que hace falta informes técnicos. Después, una vez que se toma la decisión política, nunca en un movimiento este ayuntamiento se pide antes un informe previo. Se pide después, cuando ya van a empezar los trámites. Ahora mismo vamos a intentar bajar el impuesto de vehículos. Estamos en una época COVID, va a ser un gran alivio para los ciudadanos. Esperemos que ustedes apoyen esa bajada de impuesto de vehículos. Pues una vez que se toma la decisión política, empieza la maquinaria. Ya creo que ha ido al Tribunal Económico el otro día, ahora pasará un informe más y se llevará a pleno próximamente. Pero, hombre, Flora Moure, que nos diga usted que no hay informes todavía, claro que no los hay. Una vez que tomamos la decisión, empezarán los informes. Bueno, Natalia, cuando quieras. Bueno, vou a ser moi breve. Señor alcalde, moi bo debe de ser aquel goberno socialista de 2015 para que sempre teñan que recorrer a el. Sempre. A súa xustificación de non facer nada sea esa. Es como Franco en la democracia. A de vostedes e a do Partido Popular en moitos casos. Es un recurso, es un recurso. Pero bueno, eu rogaríalle que se documente, como xa lle teño dito outras veces, porque a algún compañeiro do Partido Popular lle pode decir que aínda que despois pasaron outras cousas, había uns pregos en marcha xa en redacción cando tomou posesión como alcalde o señor Jesús Vázquez. E tamén lle pode explicar o señor Araujo que tamén se demorou un ano porque se tivo que publicar no Diario da Unión Europea. O sea, pasaron moitas cousas que entendemos que poden pasar na tramitación dun expediente administrativo que teníais que haber hecho moi antes. importante. Mire, señor alcalde, eu creo que mire, xa lle vou dicir así de claro, vai pasar o mandato e vostede non vai sacar ningunha destas licitacións, nin bus, nin auga e dubido moito que a do lixo. Xa llo digo hoxe, porque non ten a maior ahora mismo, a dos autobuses urbanos. Decía a concelleira Es unha predicción como la de los bolardos, os pregos ¿no? leva 2 anos no goberno. Onde están os pregos de transporte urbano? Los pliegos Dixo que teníais vosotros hechos no valían para nada, hay que hacerlos de nuevo y ya están acabados. Todo lo que hicisteis vosotros no valía para nada. Está falando vostede fai 6 anos. Para nada. Fai 6 anos. O PP non estivo. Ou é que agora lle ten que dorar a píldora por si lle van a apoiar no goberno outra vez? Vostede vive anclado no pasado. ¿Por qué cree que me hace falta su apoio? No, bueno, eu dígolle, a decisión política da que estamos falando agora faille falta e non se leva adiante, non porque sea unha decisión política, porque depende de todos nós para apoiar unha modificación de crédito. E a maioría de nós somos responsables e sin ter os avales non vamos a cumplir caprichos de ninguén, porque estamos xogando con diñeiro público, cousa que vostede non entende aínda. Gracias. Ben, sobre o do transporte urbano, aclárese, porque fai unhas semanas nunha xunta de área dixo que había encargado unha auditoría. Entonces non están os pregos. Sobre o da auga, entérese tamén, porque nin hai pregos e ao mellor ten que sacar un regulamento como o transporte urbano. E eso leva o seu tempo. E ao mellor xa non ten o señor Caride para que llo redacte. Voulo avanzando. Sobre o do lixo xa non o sei, porque dixo que en setembro agardarei para rebatirlle. Pero póñase as pilas e deixe de mirar atrás. E aquí todos estamos de acordo na situación de precariedade. Todos, absolutamente todos. Pero a ver, o que goberne é o que ten que poñerlle fin. E os demais estar aquí para apoialo. sea, o que se apoia é razonable. Se estamos falando de solucións transitorias e todo vai seguir igual, desde logo que no, con nós non conte. Nada máis, quería rematar dicindo unha cousa que me quedou antes. Nós sí que, a respecto ao que decía tamén antes o alcalde, todo o noso respecto e apoio, o noso sí, e o da maioría dos que estamos aquí, aos traballadores e traballadoras municipais. E hoxe tamén pensei que ao mellor podería o facer calquera dos representantes dos grupos municipais, pero eu creo que temos que facer unha mención a un compañeiro que finou onte, se non me equivoco, que foi Amancio Lameiras, funcionario do Servizo de Medio Ambiente, que se xubilou fai 2 anos e que o noso deber é recordalo hoxe. Muchas gracias. La verdad que la vida es tremendamente irónica. No es el primer caso que conozco personalmente de personas que pierden la vida a poco de jubilarse. Toda la vida en el mercado laboral y cuando te jubilas, pues es realmente, bueno, como si fuera aún más irónico, ¿no? La burla de la vida a veces. Sobre este tema, decir varios temas. Número uno, que dice, lo que le he entendido, que no cuenten con ustedes para este apoyo, ¿no? Y me hace gracia porque es curioso, que ustedes le van a negar a Orense tener autobuses nuevos si lo llevamos a pleno y dependiera de ustedes, ¿no? O sea, que cuando por las calles sigan autobuses viejos de 20 años, el Partido Socialista no quiso apoyar esta compra. Pero es curioso porque se pronunciaron hace poco también el Partido Socialista de que están en contra de las escaleras mecánicas. Miren, en Vigo hay muchísimas escaleras mecánicas y rampas mecánicas y es de un gobierno socialista. En Santa Coloma de Gramenet, donde más hay de España, lo mismo. Lo mismo en Eibar y lo mismo en Santander. Son todos gobiernos socialistas, donde más escaleras de España tienen. Y el Partido Socialista en Orense dice que eso es una atrocidad. Una auténtica atrocidad y que es una locura y ocurrencia del alcalde de Orense. Y resulta que los 4 grandes iconos de España de escaleras mecánicas son de gobiernos del PSOE. Es realmente alucinante. A veces la región dice cosas interesantes, porque a Dios lo que es de Dios y al César lo que es del César. Y si nosotros vemos la entrevista de Natalia el pasado domingo en la región, tiene perlas que ustedes no deben perderse. Le preguntan a Natalia Benéitez, del PSOE, ¿Villarino sería un buen alcalde? Y responde, no lo sé. Fíjense qué compañera de partido. Oye, con compañeros así, Villarino, no te hacen falta tránsfugas. Con número 2 así, non che fan falta tránsfugas nin díscolos. Y luego le preguntan, ¿es un buen portavoz? A mí no me corresponde valorarlo. Vaya compañera. Mira detrás a ver si tienes un cuchillo detrás, Villarino. Igual, con la butaca, no sé si te acomodas bien en la butaca por si tienes un cuchillo detrás. Bueno, pues realmente este es el PSOE. Vamos a votar a favor, obviamente, de esta moción de Ciudadanos. Respecto a lo que dice el BNG, pues es curioso. A nosotros nos encantaría remunicipalizar, en serio, tanto las basuras como el agua, como autobuses, porque creo que no tiene una gran complejidad técnica y lo puede hacer perfectamente el ayuntamiento, y es como una autopista. El otro día me dice una persona, oye, Gonzalo, tú eres comunista, a veces pareces liberal, a veces pareces comunista. Y yo, no, hombre, perdona, yo soy microliberal, pero por Dios, si se trata de hacer una autopista, que es hacer la autopista y luego poner la mano para recaudar una central eléctrica, para eso no hace falta los empresarios, para eso lo tiene que hacer el Estado. Entonces, en ciertos temas yo entiendo que tiene el Estado. Entonces, en este tipo de concesiones lo podía hacer perfectamente el ayuntamiento. ¿Cuál es el problema? La ley. La ley hace que las empresas públicas no sean operativas. Si para comprar un repuesto de un autobús tenemos que licitar, no es operativo. Entonces, me encantaría armonizar, pero la ley no te lo permite. Entonces, no queda más remedio que hacer concesiones de empresas privadas porque son operativas y las leyes españolas no te permiten realmente removilizar con cierta agilidad. Es imposible, ¿no? Entonces, en ese sentido, tenemos que hacerlo así. Por otro lado, decir que aquí efectivamente pone 33 autobuses, porque es lo que yo le dije inicialmente, pero se refería que realmente el cálculo se ha hecho sobre 33 autobuses a 350.000 euros, que vienen saliendo en torno a 10 millones de pesetas. Pero realmente es un número mayor de autobuses, pero no valen todos 350.000, porque algunos son microautobuses. Entonces, el montante viene siendo en torno a 10 millones, aunque el número exacto no son 33. Pero bueno, de fondo, el fondo es el mismo, con lo cual nosotros vamos a votar a favor de esta moción. Y después, respecto a lo que dijo el Partido Socialista, que dijo antes una cosa, Natalia, que dijo nos va a necesitar para las modificaciones de crédito y todo eso, y quiere nuestro apoyo para las modificaciones de crédito, para sacarlas adelante. Solo decirte una cosa, Natalia, la suposición es la madre de todos los errores. Ya entenderás estas palabras dentro de poco. Bueno, pues nada más, vamos a votar entonces esta moción. Y creo que nada más, ¿no? Nada más. Muy bien, pues votos a favor de esta moción. 6 votiños a favor, 6 votiños a favor, ¿no? Ah, 5, perdón. 5 votiños a favor. Votos en contra. Votos en contra del PP y de BNG y del PSOE. El BNG que quiere remunicipalizar, pero no quiere comprar los autobuses. A ver cómo remunicipalizamos, carallo. Y ahora, abstenciones. Tenemos 3 abstenciones. Pues nada más, nos vamos ya a las últimas 3 mociones del Pleno, cuando son a punto de cumplirse la 1. Vemos el receso lo haremos sobre las 2 más o menos. Y esta moción es la moción 4.7 y es una moción del Grupo Municipal de Ciudadanos relativa a la instalación y formación de equipos portátiles DESA. En esta moción es de Ciudadanos y quien la va a exponer inicialmente es el señor Laureano Bermejo. Pues muchas gracias. Desde nuestro grupo municipal traemos esta moción porque consideramos que la instalación y que la gente esté formada para el manejo de estos aparatos es fundamental. Es fundamental porque hemos visto que cada año se produce en España entre 15.000 y 25.000 paradas cardíacas y que estas paradas son susceptibles de ser reanimadas fuera de un entorno sanitario, pero menos del 30% de los pacientes que las sufren llegan con vida al hospital. Ahora bien, estos son fenómenos potencialmente reversibles mediante unas técnicas básicas de reanimación cardiopulmonar. Las probabilidades de sobrevivir tras una parada cardíaca fuera del hospital dependen de múltiples variables. Y una reanimación de calidad hecha antes de la llegada a los servicios de emergencias, así como un uso precoz del aparato ESA en las intervenciones, son las que pueden influir en el pronóstico de una parada cardíaca. Eso sí, con independencia de otros factores. Hace más de una década, la legislación e implantación de los primeros planes de desfibrilación para personal no sanitario supuso una importante apuesta de optimización del manejo de la parada cardíaca. ¿Cómo funcionan estos aparatos externos? Bueno, pues un DESA es un desfibrilador externo semiautomático, que es un dispositivo que es muy ligero, muy portátil y que está basado en unos microprocesadores. Estos utilizan electrodos en forma de parches autoadhesivos para monitorizar el ritmo cardíaco o aplicar choques eléctricos. Son capaces de registrar y analizar la señal electrocardiográfica de una persona y determinar si presenta una arritmia potencialmente letal. Su uso está indicado no solo en pacientes con parada cardiorrespiratoria, es decir, aquellas que se encuentren inconscientes y que no respiren. Para hacer funcionar un DESA, solo hay que encenderlo y colocar los electrodos sobre el tórax. En caso de que se identifique una arritmia que pudiera ser desfibrilada, el dispositivo recomendará la descarga eléctrica. En ocasiones, esta es capaz de resetear el corazón y así da la oportunidad a los marcapasos naturales del miocardio a restablecer un ritmo cardio efectivo. Actualmente es posible localizar desfibriladores en infinidad de espacios fuera del entorno sanitario. Su diseño garantiza que puedan utilizarse con seguridad por cualquier persona. Las señales visuales y sonoras que emite son capaces de guiar al operador. De esta forma, podrá practicar una maniobra de reanimación cardiopulmonar básica hasta la llegada de los equipos de emergencia. Y la pregunta es, ¿quién puede utilizar estos aparatos? Bueno, pues los DESA se concibieron para que cualquiera persona, con independencia de su nivel de formación, pudiera utilizarlos. Pero, sin embargo, en España su uso está regulado por un Real Decreto. En función de cada comunidad autónoma, las condiciones que determina será quien esté habilitado para utilizarlos en caso de necesidad son diferentes. Por ejemplo, así en el País Vasco, cualquier ciudadano está autorizado a hacer uso de un aparato de ESA en caso de necesidad. Pero en el resto de las comunidades es necesario realizar un curso inicial acreditativo para poder manejar estos dispositivos. El proceso de habilitación del personal no sanitario consta de una formación específica y su duración varía entre las 4 y 9 horas. Además, debe ser renovada con una periodicidad entre 1 y 3 años. De forma excepcional, por ejemplo, en Galicia, permite que cada ciudadano pueda utilizar un DESA ante unha eventual parada cardíaca, pero solo en ausencia de un personal sanitario o que esté habilitado. Sin menoscabo de la importancia de impulsar programas formativos o de sensibilización sobre la atención de las emergencias, las sociedades abogan por favorecer la accesibilidad de los DESA a la población general. Sin embargo, la política reguladora española no parece del todo alineada con esta recomendación. Esta diferencia de opiniones debe ser un motivo de reflexión por parte de las autoridades sanitarias. Lo mismo sucede con el que sea más heterogéneo la legislación española. El libre uso de los DESA por los ciudadanos sin necesidad de una acreditación parece una medida razonable. Después de todo, no debería haber impedimentos para emplear un dispositivo totalmente seguro si se puede evitar una muerte prematura. Nada más de momento. Gracias, gracias Laureano. Turno po BNG, xa está Luis Seara no atril. Moitas grazas. Ben, as enfermedades cardiovasculares son actualmente a primeira causa de morte nos países occidentais e tanto en Europa como no Estado español sitúanse por diante do cancro. Estamos falando aproximadamente de 130.000 persoas que morren cada ano por este motivo. Galiza non só segue esta tendencia e sitúa as patoloxías cardiovasculares como a primeira causa de morte no noso país, senón que ademais posúe un dos índices máis elevados de falecemento por enfermedade cardiovascular, situándose por enriba da media estatal. No Estado español prodúcense cada ano 30.000 casos de parada cardíaca e as posibilidades de supervivencia cando esta se produce fóra do hospital oscilan entre o 5 e o 11%. Urxencias Sanitarias de Galiza 061 atendeu un total de 705 paradas cardiorrespiratorias en Galiza no ano 2018. Estos datos poñen de manifesto que a morte súbita é un problema de primeira magnitude para a saúde pública e que existe unha ampla marxe para mellorar a supervivencia. Neste sentido, distintas sociedades lembran que entre as medidas que teñen demostrado ser máis eficaces para mellorar os índices de supervivencia, destacan a formación da poboación nas manobras de reanimación cardiopulmonar, os famosos RCP, a instalación de desfibriladores en lugares públicos ou a aplicación de novas tecnoloxías na atención á parada cardíaca. De todas as situacións de emerxencia, a reanimación cardiopulmonar representa o paradigma no que a actuación precoz e con medios idóneos condiciona o prognóstico en canto á recuperación da vida e á minimización de posibles secuelas. As causas máis frecuentes da parada cardiorrespiratoria nas persoas adultas son a fibrilación ventricular e a taquicardia ventricular sen pulso, e teñen como tratamento fundamental dentro da reanimación cardiopulmonar e a calidad de supervivencia a desfibrilación eléctrica. Nesta situación, a disponibilidade inmediata de medios técnicos, como son os desfibriladores, resultan imprescindibles para abordar con éxito as manobras de reanimación co apoio das urxencias sanitarias, garantindo a continuidade asistencial. Dentro do Plan de Calidade do Sistema Estatal de Saúde, aprobouse o 28 de xuño de 2006 no Consello Interterritorial a Estratexia de Cardiopatía Isquémica, que incluía a recomendación de establecer un marco legal para a implantación e desenvolvemento dun programa para favorecer a utilización dos desfibriladores semiautomáticos en lugares públicos. O sexto obxectivo da Estratexia de Cardiopatía Isquémica aprobado polo Consello Interterritorial ao que antes me referín, recomenda proporcionar asistencia in situ con capacidade de desfibrilar no menor tempo posible e proporcionar transporte rápido ao hospital con persoal capacitado e equipamento adecuado. Mais, con todo, imos todavía moi por detrás de outros países do noso entorno. A Sociedade Española de Cardioloxía asegura que no Estado español hai 2,6 desfibriladores por cada 10.000 habitantes. Mentres que en Alemaña hai 11, en Reino Unido 13, en Francia casi 19, ata os 25 por cada 10.000 que hai no Xapón. A pesares de que Galiza foi pioneira ao regular no ano 2000 o uso dos chamados desfibriladores semiautomáticos externos, os famosos DESA, por parte do persoal non médico, a día de hoxe quedou atrás á hora de lexislar sobre a instalación destes equipos fóra do ámbito sanitario. O decreto da Xunta de marzo de 2017 regula os pasos a seguir para contar con estos dispositivos, mais é unha mera recomendación ao non obrigar a facelo en ningún caso. Un paso que, por outra banda, sí que deron outros territorios que xa se consideran cardioprotexidos. Todos eles contan cos seus decretos respectivos e, a pesares tamén de que contan con aspectos en común, presentan diferenzas importantes e entre elas a ubicación dos equipos e persoas que son autorizadas para o seu uso. Continuarei despois na segunda quenda. Cuando quieras. Muchas gracias, Luis Seara del BNG. A continuación, por el grupo de Gobierno de Democracia Ourensana, hablará Telmo Ucha. Gracias, alcalde. Nosotros vamos a ser muy breves en esta moción. Esta es una moción. Las mociones pueden ser cambios, pueden ser novedades, pueden ser ampliaciones y pueden ser, pues, lo que es esta moción que trae Ciudadanos, que es una moción repetida, que de hecho que hemos traído en 2017, con lo cual es imposible votar en contra ni siquiera abstenerse, ¿no? Por aquel entonces, Democracia Ourensana, pues, prácticamente pedía exactamente lo mismo que hoy pide el grupo de Ciudadanos en todas las dependencias del Concello y en las zonas con mayor afluencia de personas. De allí a unos días se activó, salieron, bueno, noticias en todos los medios y se dio cumplida información de ello por parte del gobierno de Jesús Vázquez en aquellos momentos. Entonces, tenemos que contar un censo de ahora mismo de los siguientes desfibriladores, que son en Casa do Concello, no auditorio, na Molinera, pabellón, en varios coches de policía local, na propia jefatura, en protección civil y en vehículos, al ser portátiles, bomberos. Se puede ampliar? Evidentemente sí, pero ahora mismo contamos con un censo importante de ellos. Quizás más por donde va Laureano en su exposición también es por el tema de los cursillos, y esto sí es realmente importante, me he estado informando precisamente de ello, y tenemos uno pendiente que lo hay que hacer pues, ya, desde aquí pues, al responsable de prevención de riesgos, que esto lo lleva personal, Armando, ya te digo que en breve habrá que poner eso en marcha, porque Equipamientos Sanitarios Castro no ha respondido todavía a nuestro requerimiento para realizar ese cursillo, porque claro, de pouco vale que teñamos moitos equipos se non temos personal que os sepa utilizar. Entonces, ahora mismo tenemos a 21 personas, non sé si lo he dicho y si no lo estoy diciendo, pendientes de realizar ese curso, con lo cual, pues nada, nos pondremos con ello lo antes posible para poderlo realizar. Nada más por nuestra intervención, vamos a apoyar esta moción. Muchas gracias. Muy bien, pues vamos a apoyar pues esta moción. Ahora será Flora, no, será Eugenia del Partido Popular quien hable. Eugenia Abellas. Díaz Abella. Eugenia Díaz Abella. Vale. Gracias, alcalde. Bueno, como han relatado todos los que me precedieron al hablar de esta moción, en España se produce cada 20 minutos una parada cardíaca y está demostrado que la supervivencia aumenta o se consigue una mayor supervivencia con unas técnicas de RCP, como decía Luis Seara, técnicas básicas por testigos en ese momento. Pero ¿qué ocurre? Que eso solo pasa en uno de cada 5 casos, es decir, el 80% de las paradas que hay en la calle, por ejemplo, nadie se pone a hacer las técnicas de reanimación básica. El desfibrilador, evidentemente, tras esa RCP, aumenta considerablemente el porcentaje de supervivencia. Lo que, como población, lo que tendríamos que estar preparados ante un episodio que nos podemos encontrar de una parada cardiorrespiratoria es no limitarnos simplemente a llamar a las emergencias sanitarias, sino estar preparados para unas nociones básicas de unas RCP o saber utilizar esos desfibriladores que hay a disposición en numerosos puntos de las ciudades. Galicia, como bien recordaba Luis Seara, fue pionera en la regulación en el año 2000 de la utilización de los DESA. Además, también hizo obligatorio en aquel momento algo que hoy nos parece normal, que es que todas las ambulancias asistenciales de soporte básico vital tuviesen un desfibrilador. Hoy nos parece lo más evidente, pero en aquel momento pues, no lo tenían, solo las tenían las medicalizadas. Pero además, también es pionera en proyectos de formación en técnicas de reanimación RCP básica, de las que se incluye también la certificación de la utilización de los DESA. Formación a alumnos de ESO y a profesores de ESO. Y esto se hizo por un convenio entre la Consellería de Sanidad y Educación con la Fundación Pública de Emerxencias de Galicia 061, con el programa RCP na Aula, donde se forman a todos los centros que quieran participar, a los profesores, en primer lugar, de educación física y después a todos los que se quieran adherir a este proceso, y ellos forman a los alumnos. Es una formación tipo cascada, donde los técnicos forman a unos y unos forman a los otros. Era un proyecto piloto de Lugo que se fue extendiendo a toda Galicia y hoy tenemos unos 15.000 alumnos formados y con el diploma, 200 profesores y unos 90 centros que se han ido incorporando. Sería interesante aumentar el número de centros que participan en esto. Los DESA que hay instalados en centros públicos y también privados, pues tienen que estar registrados y geolocalizados, porque ante una emergencia el centro de coordinación del 061 sabe dónde está el desfibrilador más cercano y se pueda utilizar antes de que lleguen las emergencias sanitarias. Además, cualquiera de nosotros nos podemos descargar dos apps gratuitas, Ariadna y Emergencias Sanitarias de Galicia, donde nos indican el punto donde se encuentran los DESA más cercanos a donde nos situamos. Pero hay un proyecto que es muy interesante, que hay aquí en Galicia y que es pionero en España y que además aparece reflejado en numerosas páginas de sociedades científicas, que es el Acude y Ayuda. Todos nosotros, si queremos formarnos en uso de desfibriladores, de forma voluntaria nos podemos adherir a este programa. Entonces, cuando hay una emergencia, el 061 nos manda un SMS y el que quiera y ese voluntario acude a ese lugar donde hay un episodio, una parada cardíaca, y puede utilizar ese desfibrilador, así garantizando la supervivencia. Porque el desfibrilador en sí mismo no garantiza la supervivencia, sino el que alguien pueda utilizarlo en ese punto concreto que es necesario. Más allá de que estos aparatos están preparados para que esa voz te va hablando y tú vas siguiendo las instrucciones y puedes utilizarlo, pues a todos nos da miedo usarlo sin tener esa certificación. Bueno, voy a continuar ya en mi segunda intervención. Solo decir que es importante la formación, como decía Telmo, para poder utilizar con garantías estos desfibriladores. Continuaré en mi segundo turno. Muchas gracias. Muchas gracias, Eugenia Díaz Abella, del Partido Popular. Y a continuación, y para rematar esta primera turno de intervenciones, va a ser Rosa Martínez, del Partido Socialista Obrero Español. Cuando quiera, Rosa. Bos días. Síntome igual que e súmome como os anteriores intervintes a boa nova de que estemos neste espacio municipal que é o auditorio. Bueno, pois presenta unha moción o Grupo Municipal de Ciudadanos relativa á instalación de formación de equipos portátiles DESA. Creo que é imposible, e hoxe acabamos de confirmar o representante do grupo de goberno, que ningún grupo municipal poida votar en contra desta moción, xa que o obxectivo é de salvar vidas. Como a mesma moción recoñece, non se teñen datos fiables sobre a incidencia da morte súbita cardíaca a nivel extrahospitalario no noso país, pero si se teñen xa datos, en concreto na cidade de Ourense, que rondan no 2007, producíanse en Ourense mortes debidas a enfermedades cardiovasculares 1.647, delas o 46% eran de homes e o 54% de mulleres. Como digo, estes datos no ano 2007. Por todo ello, propiciou que a Fundación Española do Corazón, co apoio da Sociedade Española de Cardioloxía, organizara aquí nesta cidade a primeira Semana de Corazón de Ourense, Co lema Pono a punto é o motor da túa vida, que despois llo deixarei ao señor alcalde. Tendo co obxecto ensinar á población o cuidado do corazón dunha maneira adecuada a todas as idades da vida. Sendo esta enfermedad un problema sanitario de primeiro orden e as patoloxías cardiovasculares, sobre todo a primeira causa de morte, un dos problemas sanitarios máis importantes aos que se afronta a sociedade do século XXI. Durante os días que se realizou este congreso, incluso no Parque Barbaña se colocaron unhas carpas tendentes a divulgar a prevención de medidas destinadas a evitar factores de risco cardiovascular. A maiores temos que decir que durante o ano 2020 por o COVID-19, casi se duplicaron os infartos en Galicia, comparando os meses de abril e maio do 2019 cos de abril e maio do 2020. Isto según atendendo os datos da Sociedade Española de Cardioloxía. A maiores, incrementaríanse moito máis se se recolleran os datos daqueles pacientes que morreron nos seus domicilios por non haber acudido a urxencias hospitalarias por medo a contaxiarse do COVID-19. Como ben di a moción, Galicia é unha das cidades pioneiras, unha das rexións pioneiras en cuanto á lexislación, pero a formación e uso dos equipos DESA por personal non sanitario. E efectivamente o decreto do ano 2017, exactamente o 38/2017 de 23 de marzo, onde se regula a súa actualización, que en ningún dos seus articulados nos obriga, sí recomenda ter este tipo de equipos. Loxicamente, cada vez son máis os concellos de Galicia que están a colocar desfibriladores externos automáticos e semiautomáticos. Na actualidade, o Concello de Ourense ten colocados varios desfibriladores, como ben nos dixo Telmo. Un deles na entrada do concello, na Molinera, no auditorio, efectivamente, protección civil, loxicamente Policía Municipal, equipamentos todos eles foron adquiridos no seu momento, según me recordaron, cunha partida de servicios xerais para, loxicamente, mellorar as instalacións municipales, dando un servicio de prevención e, loxicamente, entendemos esa sensibilidade que recolle a moción. Tamén nos consta que existen algúns coches da Policía Local, que eu sepa de dous. O que parece unha incongruencia ter equipos e non ter personal preparado para a súa utilización. A día de hoxe todo parece indicar que temos moi poucos funcionarios ou laborales do Concello que estén preparados para este tipo de, bueno, non me sale a palabra ahora. Necesitan un curso especializado de 2 anos e moi pouca xente quere comprometerse na realización deste curso. O punto de acordo que presenta a moción dinos que instar ao Concello de Ourense a crear unha rede segura de cursos de formación inicial e desfibrilación automática, co que estamos de acordo, por suposto, estendendo o equipamento, entre outros, aos vehículos de servicio municipal, por suposto, estamos de acordo, fálanos estendendo os autobuses municipales, recórdolle aos propoñentes que é un servicio externalizado, co cual será o Concello que ten que instar a empresa adxudicataria pa que o faga. Por suposto, din as asociacións de veciños, por suposto que sí, as parroquias máis afastadas tamén, e eu diría a todas as dependencias ou instalacións públicas que se prevé que van ter moito aforo de xente, sexan centros cívicos, etcétera. Para ello, nós creemos que o Concello debe acordar cos sindicatos algún tipo de incentivo para que o personal queira facer este tipo de cursos, porque se temos desfibriladores ou equipos DESA e non temos persoal formado, recórdolle que este ano creo que termina o curso de 2 anos de algunhas desas personas que teñen formadas, lóxicamente no, sería unha incongruencia. Por todo elo, imos apoiar esta moción. Bueno, paso ao señor alcalde isto que se fixo no ano 2009 cun goberno do PSOE apoiado por o BNG. Renuncio á miña segunda parte porque iría dicir o mesmo. Perfecto, pues le cojo el papel. Bueno, ahora va a hablar ya en la segunda ronda, en el segundo turno, quien propone y defiende esta moción, que es Laureano Bermejo de Ciudadanos. Vale, voy a ser muy breve porque creo que en todos han coincidido en la importancia y que es una buena medida el apoyo a esta iniciativa. Y es cierto porque, como bien pusimos nosotros en la moción y desarrollamos en la moción, se lee que la parada cardiorrespiratoria está considerada como uno de los importantes problemas de salud pública que tenemos ahora mismo en la actualidad y que este problema puede ser revertido con éxito y sin secuelas cerebrales cuando se preocupa de unas o cuando ponemos encima de la mesa pues, la utilización de estes equipos. El hecho de que estes equipos sean tan ligeros, tan portátiles y tan autónomos, porque realmente casi ellos lo hacen todo, es una ventaja a todas luces, teniendo en cuenta que no hay necesidad a veces de incluso de adquirirlos en propiedad, sino que incluso se pueden adquirir en un proceso de renting o de alquiler, o incluso hay programas y fondos para hacerlos a través de cesiones. Sí, también hemos escuchado que en los distintos sitios donde están colocados estos aparatos DESA aquí en el Ayuntamiento de Orense, y nos alegra que haya estos equipos, pero nosotros abogamos de que esta cantidad de aparatos pues se vaya incrementando. Vimos que los coches de la policía local, como bien dijo la compañera, pues creo recordar que son dos, pero bueno, ahora aprovechando la adquisición de nuevos vehículos y la incorporación de nuevos vehículos, pues se podrían incorporar. En cuanto a los autobuses, sí entendemos que es algo externo, pero sí también podemos incentivar o pedir a la empresa que haga un esfuerzo, porque entendemos que muchas veces en los autobuses pues puede darse circunstancias de que se tengan que utilizar. Y luego todas las dependencias que dependen un poco también del Ayuntamiento de Orense. Pero esto todo sería muy interesante que fuera acompañado de una formación a estas personas que puedan utilizarlo o que deban utilizarlo en un momento dado. Porque si no tenemos esa o no tenemos ese conocimiento, pues se puede dar la circunstancia de que ante la presencia de un paro cardíaco, pues que nadie se atreva a utilizar estos aparatos. Y aunque son muy sencillos y nos van guiando paso a paso, incluso algunos tienen sistemas de comunicación a través de una llamada telefónica con una persona que nos va diciendo constantemente todos los pasos que deberíamos dar, hay que recordar que en Galicia sí está regulado el uso y entonces nos piden que las personas que lo vayan a utilizar tengan un cursillo que es muy fácil de hacer. Como dije antes, la duración es entre 4 y 9 horas y lo que hace es facilitar, pues, o tener la seguridad a la hora de utilizarlo. Nada más, simplemente agradecer el apoyo por todas las partes o por todos los grupos municipales y que nosotros consideramos que esto es muy básico de tener. Gracias. Pues muchas gracias, señor Arona Bermejo y el siguiente turno es de Luis Seara, del BNG. Moitas gracias, señor alcalde. Brevísimo. Bueno, os promotores da moción piden a instalación de equipamentos de desfibriladores DESA, pois en distintas partes do concello. Efectivamente, xa se deu aquí un relatorio que fan extensivo tamén a autobuses municipais, vehículos de servizo ordinario municipal, asociacións de veciños, parroquias máis afastadas da contorna urbana. Da eficacia xa falamos todos, de feito, hai constancia, e desto seguramente poderá dar testemuña don Telmo, que a policía local xa fixo algunha intervención con desfibriladores e, polo tanto, pois, é un elemento que pode salvar unha vida, non? Nós non imos a por ningún tipo de obxección, non? Sí que temos constancia de que hai un informe feito no seu día por o Servizo de Riscos Laborais, donde xa se facía, digamos, un informe exhaustivo para a implantación destes equipos en instalacións deportivas, zonas termais, centros cívicos, centros de traballo municipais, incluso na Praza de Abastos, incluso no campo da feira, aínda que alí, bueno, están os dos bombeiros e o de protección civil, non? Insistiuse moito, e nós tamén queremos facer fincapé nesa cuestión, na necesidade da formación. De pouco importa ter equipos, xa o dicía antes o concelleiro, se ao final non hai xente que os poda usar, non? Polo tanto, insistir moito na formación, en definitiva, bueno, pois cando o obxectivo se trata de salvar vidas, pois todos os medios que se poñan ao noso dispor ou a dispor das persoas, pois son poucos. Polo tanto, nada, nós vamos a votar, evidentemente, favorable a esta moción de Ciudadanos. Muchas gracias. Siguiente turno, Telmo. No, porque sería un... Nos reiteramos en lo que hemos dicho en el primer turno. Y ahora va a ser Eugenia Díaz Abella, del PP, que ya concluirá el debate porque Rosa, pues ya dijo también del PSOE todo lo que tenía que decir. Cuando quieras, Eugenia. Bueno, yo también voy a ser breve. Como ya se dijo aquí, pues en el mandato anterior se iniciaron la adquisición de todos los desfibriladores que hay hoy en el Concello de Ourense. Eso, Protección Civil, los bomberos, la Casa Consistorial, aquí en este auditorio, bueno, todo el relatorio de todos los que hay se iniciaron en el mandato anterior. Y esta moción viene a pedir que se continúe ese camino, con lo cual nosotros estamos a favor. La proliferación de estos aparatos ya no solo es en el ámbito público, que es una obligación, por decirlo de alguna manera, de la Administración, sino también quiero destacar aquellas empresas privadas que de modo altruista, porque hacen un desembolso de en torno a los 2.000 euros, pues tienen sus restaurantes protegidos, las farmacias, los gimnasios, porque creo que pues es una responsabilidad de servicio público, desembolsan su dinero y están al servicio de toda la ciudadanía. Por eso quiero hacer aquí una mención a esas empresas que hacen una inversión de cara a los demás. El Partido Popular, como bueno, se puede comprender, vamos a votar a favor de esta moción. Lo que sí me gustaría, en cuanto a las ubicaciones que pide el grupo de Ciudadanos, yo haría hincapié en todas las instalaciones deportivas. Hoy el pabellón de los Remedios que puso el Consello Municipal en el mandato anterior tiene un desfibrilador, pero existen numerosos campos de fútbol municipal, polideportivos municipales, que debieran tener también ya y de forma inmediata pues este tipo de dehesa, ¿no? Porque la práctica deportiva pues puede contribuir a un momento dado a una parada, porque hay veteranos, hay cantera, hay niños que hacen actividad deportiva y hoy se carece de ellos. Como decían, la formación es vital. Formación pues que es sencilla, no dura 2 años, lo que dura 2 años es la certificación. Cada 2 años tienes que renovar ese cursillo, pero el cursillo es fácil y hay que nombrar pues a los responsables de cada área, responsables de eso. Y en las instalaciones deportivas, que a lo mejor pudiera, como se cede la instalación, pues habría a lo mejor que en el convenio de cesión de la instalación, pues decir que se entrega una instalación con un desfibrilador y que alguien del club que va a utilizar esa instalación se haga responsable de su utilización, para tener esos desfibriladores a punto para poder utilizarse cuando lo necesite. Nada más, nuestro voto va a ser a favor. Perfecto. Y muchas gracias. Muchas gracias, Eugenia, del Partido Popular. Bueno, pues esta moción es de Ciudadanos, relativa a instalación e formación de equipos portátiles DESA. Con lo cual, votos a favor de esta moción. Tenemos unanimidad de los presentes. Vamos ya con la penúltima moción. Tenemos dos mociones y luego tenemos una declaración institucional y luego tenemos ruegos y preguntas. Hacemos una moción más, hacemos un receso de media hora para tomar un tentempié y volveremos después. Entonces ahora vamos con esta moción y ya digo, después de esta moción haremos un pequeño receso. Es la moción 4.8, que es moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno de España a non levar a cabo a súa proposta de cobrar peaxes por circular polas autovías. Esta moción vai ser defendida e exposta por o portavoz do PP e o señor, bueno, do portavoz tamén Flora Moure, perdón, pero o señor Jesús Vázquez, ademais é senador, cando queiras do Partido Popular. Moitas grazas. A presunta intención do goberno de Sánchez de plantexar o pago de peaxes nas autovías españolas e incluso dentro do que son as vías ordinarias, tal cual se contempla e foi coñecido no día de onte, foi lanzado inicialmente como un novo globo sonda aos que xa nos teñen afeitos, pero que esconde unha decisión, neste caso unilateral, anunciada tras as eleccións de Madrid, sen diálogo previo coas forzas políticas, cos sectores afectados, co colectivo de transporte e moito menos coas comunidades autónomas e administracións tamén implicadas. Precisamente cabe lembrar neste caso que a Xunta de Galicia leva anos reclamando a rebaixa de peaxes, como é o caso da P9, unha das autoestradas que son das máis caras de España. Non parece axeitado nestes momentos en aínda conseguir unha rebaixa sustancial neste apartado se abre a posibilidade de facer pagar a todos os galegos por usar máis quilómetros de estradas e sobre todo os que están máis alonxados dos grandes núcleos de población, zonas periféricas como é o caso de Ourense. E desde logo que non é aceptable que o Goberno lance esta proposta sin un diálogo previo coas autonomías e cos sectores implicados. É un asunto de un gran calado que ten unha repercusión en moitos ámbitos, como a seguridade viaria en primer caso, xa que o pago das autovías podería ter un forte impacto no incremento da sinistralidade ao derivar o tráfico cara ás estradas convencionais, e máis tendo en conta a difícil situación económica que están a vivir as nosas familias, e máis tendo en conta, se nos referimos a unha provincia como a de Ourense, no estado no que se atopan moitas das estradas convencionais como a Nacional 120. E sen esquecer, por suposto, que esta navallada fiscal suporá un ataque frontal frente á competitividade das empresas. E máis agravado, se cabe, como contra a competitividade das empresas situadas en zonas periféricas, como o caso de Ourense, como pretenden que as empresas ourensás salven este hachazo fiscal sen repercutir semellante navallada nos seus produtos. Desde logo, ninguén pode pensar que a rede de estradas secundarias está preparada como alternativa frente ás autovías ou a A52 no noso caso. Eso suporá, dende logo, un grave dano para o noso tecido empresarial, para os petos dos veciños e, por suposto, eu creo que se non hai unha proposta clara, dialogada, atendida por todos, pode resultar que provincias como as de Ourense saian gravemente perxudicadas. Por poñer un exemplo, o sector de transporte supón o 8,5% do produto interior bruto e xenera máis de 1,3 millóns de empregos en España, o que nos dá unha idea do alcance socioeconómico do mesmo e o que implicaría unha fervenza de quebras provocadas por esta medida, especialmente se o poñemos en relación con outro dato moi revelador, o 85% das mercadorías de todo tipo que se moven no noso país fano por estrada. E tamén van a ser as empresas do sector máis pequenas as que paguen esas consecuencias, o noso tecido empresarial. Cando o ministro Ábalos declarou públicamente o pasado 28 de abril que non hai nada, tranquilos, relájense, dende logo amosou unha realidade e é que volveu novamente a enganarnos a todos e que a medida xa estaba proposta, plantexada e decidida. Dende logo, eso non é tranquilizar nin aos cidadáns e moito menos un tecido empresarial tamén con graves problemas nestes intres. Por eso, dende o Partido Popular, o que propoñemos, sencillamente, consideramos que este Concello debe posicionarse ante esta medida, tendo en conta tamén que a A52 é o gran eixe vertebrador das comunicacións por estrada, non só da nosa cidade, senón de toda a provincia, desde que se finalizara alá polo ano, creo recordar, do ano 98. As razóns son claras. Por eso pedimos que se retire esa proposta ata que polo menos haya un diálogo cos outras administracións, cos sectores, e que dende logo non sexa unha proposta de pan para todos, pero como sempre o que menos pan pode comer o millor é a provincia de Ourense. Esta decisión, dende logo, foi adoptada unilateralmente por o Goberno de España, sin ningún diálogo previo, diríamos casi que con nocturnidade, e dende logo creemos que esa non é a forma de dialogar nin de levar a cabo unha medida de tal calado e coas posibles implicacións. Estamos a falar tamén dunhas infraestructuras que xa están construídas e en servizo e, por tanto, creemos que é oportuno que haya un estudio previo que se analicen todas as circunstancias antes de poder adoptar calquer medida en este sentido. Por eso, repito e reitero que a nosa proposta que hoxe traemos aquí é que sencillamente poidamos retirar esa proposta hasta que se fale, hasta que poida haber as distintas alternativas e, en todo caso, defender Gracias. o que son as infraestructuras da nosa cidade e da nosa provincia. Moitas grazas. Gracias, Jesús Vázquez, del Partido Popular. A continuación será Luis Seara, del BNG. Sí. Ben, o Ministerio de Fomento vén de reabrir o debate sobre o repagamento mediante peaxe das autovías de titularidade estatal, reiterando unha proposta que xa fora anunciada en 2018 e 2019. O Executivo sostén que farían falla entre 2 ou 3 anos para desenvolver os instrumentos normativos e crear a estrutura precisa para implantar este sistema de pago por uso a nivel estatal. O que en principio só se ía aplicar ás autovías parece que tamén pretende aplicarse a todas as estradas, anticipándose así ao posible cambio de uso dos conductores que deixarían as autovías de pago para irse ás vías convencionais. Este debate abriuse despois de que a patronal das constructoras demandase este tipo de medidas para garantir contratos de concesión. Mais a medida tamén ten outras causas relacionadas co desequilibrio económico nas contas do Ministerio de Fomento a raíz de dúas decisións. A primeira ten que ver co rescate das ruinosas autoestradas radiais madrileñas e doutras autoestradas, cun custo para as arcas públicas de máis de 3.000 millóns de euros. A hemeroteca non minte e acaba deixando retratados a todos. O 3 de xullo de 2013, a ministra Ana Pastor dicía nunha televisión pública: en un proceso en el que hay autopistas en quiebra, aquí no hay un rescate, nunca lo va a haber, nunca los españoles van a poner un euro para rescatar autopistas. Tiña razón dona Ana Pastor, non foi un euro, foron 3.400 millóns. A segunda ten que ver, por unha banda, coa supresión dos peaxes en autoestradas, cuxa concesión caduca entre 2019 e 2021, o que vai supor un custo duns 450 millóns de euros anuais, e, por outro, coa bonificación para o transporte en determinadas autoestradas, co conseguinte incremento do gasto orzamentario e da disponibilidade de recursos. Como resposta a aquel primeiro anuncio de novembro de 2018, o Pleno do Parlamento Galego aprobou un acordo en decembro de 2019 a instancia do Bloque Nacionalista Galego, no que manifestaba a súa rotunda oposición ao establecemento de peaxes nas autovías de titularidade estatal. Ademais do carácter regresivo e do impacto negativo que tería para as persoas usuarias das autovías, para a seguridade viaria e para a competitividade das nosas empresas, a devandita medida hai que analizala no contexto da situación da rede viaria estatal en Galiza e concretamente da situación das autoestradas de titularidade estatal a AP9 e a AP53. En Galicia existen dúas autovías autonómicas con peaxes ás persoas usuarias, a AG55 a Coruña-Carballo e a AG57 Puxeiros-Valmiñor, o que supón un agravio e unha discriminación para as residentes e empresas das respectivas comarcas, un atranco para a conectividade e a competitividade e, ademais, incrementa a inseguridade viaria e merma a calidade de vida na contorna das estradas convencionais que atravesan zonas densamente habitadas. Desde o Bloque Nacionalista Galego rexeitamos de plano o cobro a usuarias e usuarios nas autovías galegas. O que ten que facer o Goberno é rebaixar canto antes as peaxes da AP9, iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, non da Xunta de Galiza, señor Jesús Vázquez. Estamos absolutamente en contra de que se pretenda cobrar aos galegos e galegas por unhas infraestructuras que hai que lembrar que son absolutamente deficitarias no noso país. As autovías no Estado español xa se construíron e mantéñense a través do pago dos nosos impostos, polo que obrigarnos a pagar por transitalas estamos realizando un doble ou un triple cobro. Mais nada nesta primeira quenda. Muy bien, señor Luis Seara. A continuación, por favor, va a ser Ciudadanos no va a intervenir en este turno y por parte del grupo de gobierno va a hablar Democracia Ourensana Armando Gea. Gracias, alcalde. Bueno, vamos a empezar dicindo que pensamos que o dereito á mobilidade, como recoñece a Constitución, é un dereito básico. Tamén empezarei dicindo que non entendemos que a día de hoxe o circular por unha autovía sea ningún luxo, parécenos máis ben unha necesidade básica. Ao mellor, pois noutros tempos podería verse como un luxo, porque cando as carreteras e cando os camiños eran de outro xeito, pois ao mellor se vería así, pero hoxe en día a xente nos seus desplazamientos cotidianos, laborais e de todo tipo, usa as autovías. Hai moita xente que reside lonxe do seu posto de traballo. Como todos vostedes saben, hoxe en día circular por unha autovía non é ningún luxo, a necesidade de moverse por autovías podemos entender que é unha necesidade universal. Vós sabedes todos que o noso partido non ten nada en contra a veces de que se pague un precio simbólico por recursos públicos, pero por recursos públicos cuando son de naturaleza pública, pero non de demanda universal. Pode haber algún, de feito hai recursos públicos de naturaleza pública, pero que non son demandados por a totalidade da población, sino por sectores concretos. En ese caso concreto sí que podería, neses casos concretos sí que poderíamos entender unha aportación simbólica en forma de diñeiro por parte deses usuarios, pero non é o caso, porque neste caso sí que entendemos que a necesidade de circular polas autovías é de todos os cidadáns, inda que o ministro puxera desde o meu punto de vista, de xeito demagóxico, o exemplo de unha velliña de 80 e pico anos que cunha pensión tuvera que contribuir cos seus impostos a manter unhas autovías cando ela xa non conducía. É un exemplo que entendemos bastante demagóxico que puxo o ministro. Nós pensamos efectivamente que de levarse a cabo esa medida decidida con nocturnidade e alevosía, por dicilo así de xeito metafórico, o non ter sido pois tratada cos interlocutores válidos e dada a coñecer a opinión pública coa suficiente antelación, de feito daría lugar, ou ao mellor non, a mobilizacións. Pensamos que efectivamente incidiría na calidade de vida, pero tamén pensamos que a largo plazo a xente acostumbraríase. Dicía o portavoz do BNG que incrementaríase o tráfico nas vías convencionais, coa consiguiente pérdida de calidade de vida nas travesías, etcétera. Estamos de acordo, pero eso pensamos que sería incluso a corto plazo, non? Non sei se vostedes lembran cando se instalou a ORA nesta cidade, que durante unhos días ninguén aparcaba na zona azul, pero ao cabo de unhas semanas xa todo o mundo aparca na zona azul e hoxe xa ven que eso non é problema, sencillamente a xente esfórzase un pouco máis pa pagar, prívase de outras cousas e eso estamos seguros de que acabaría sendo o que tamén sucedería. Eso sería un agravio tamén comparativo entre comunidades con nas que hai un diferente poder adquisitivo abismal entre de algunhas comunidades a outras e, como digo, non podemos apoiar esa medida. Tamén entendendo que é unha medida a tomar desde as instancias do Estado. Vostedes xa saben que nós entendemos que a veces non lle fai ningún favor, a veces, tratar estas cuestións, entendémoslo así, non lle fai favor tratar estas cuestións desde administracións sin competencias porque sí, digamos que liberan esa tensión do público discutindo sobre elas, parece como si fose un mecanismo compensatorio, pero que como non son eficaces, pois a veces a tensión social libérase nesta clase de cousas e despois non se tratan donde realmente poden ter solución. Neste caso, pois isto, o Partido Popular e o BNG, que teñen, digamos, competencias a nivel do Estado, en que traten de frenar isto. Nós votaremos a favor, pero sendo conscientes do carácter simbólico da votación, de algún xeito, porque donde hai que facer forza é donde hai que facela. Eu, bueno, agora gustaríame imaxinar que pasaría nun universo paralelo no que gobernara o PP e no que fora o PP o que tomara esta decisión. Unha especie de exercicio de política ficción ou de sociología ficción que lles propoño a todos vostedes. Que pasaría si fora o Partido Popular o que propuxera isto en Madrid? Como mero exercicio mental, non? De momento nada máis, gracias. Gracias, Armando Ojea, de Democracia Ourensana. Y a continuación, por el Partido Socialista, será el señor Wilson Jones. Grazas, alcalde. Bo día. Eu xa estaba seguro de que ia ser o señor Xesús Vázquez o que ia defender esta moción. E digo porque esta moción exactamente entrou no Rexistro Xeral do Senado o 22 de abril de 2021 ás 10:58 da mañá, firmada por distintos senadores do perdón, asinada por o voceiro do Partido Popular no Senado, don Javier Maroto Aranzábal. E o único que fixo vostede, señor Vázquez, é traducir ese texto en castelán ao galego. Nada máis. Fai unha pequena incisión por o Palacio 52, pero é o calco esta moción que trae vostede aquí, do que xa se debatiu precisamente na reunión de onte da Comisión de Senado de Transportes entre todos os grupos parlamentarios que estiveron presentes no Senado. Eu vou facer un poquiño máis de traballo, voulle respostar non tanto como xa brillantemente lle respostou o noso compañeiro el señor Palomino, senador do PSOE, na Comisión de Transportes, e voulle dicir unhas cantas cousas porque vostedes sí que fixeron aquí unha cuestión alarmista de tres frases recollidas dunha páxina dun plan remetido a Bruselas que ten perto de 400 páxinas. Pero vostede escandalízase cunha frase que di: se revisará la financiación de las vías de alta capacidad y se establecerá un sistema de ingresos que garantice los fondos necesarios para la conservación de la red viaria estatal. Esto que é? É unha tolería? Non hai que manter, non hai que revisar como vamos a sufragar o mantemento das vías de alta capacidade, porque isto escandalízase. E di vostede, e di xa no Senado, señor Maroto, para xustificar a recepción de 70.000 millóns. Home, si quere, perdemos 70.000 millóns, non temos ningún problema. Pero cómpre non perdelos, non? Mire, na moción vostede di que hai tres causas fundamentales para defendela. Unha, que esta moción é unha decisión que foi adoptada unilateralmente polo Goberno de España. É que non é certo, é que non hai ningunha decisión tomada, é que o que hai é un plantexamento dentro do plan de resiliencia remitido a Bruselas para debatir no seo de Bruselas, porque Bruselas o que quere a todos os países do entorno europeo que armonicen neste sentido, e voulle dicir que dos 27 membros, 25 xa ten a tarificación de alta capacidade, e desos 15 xa das vías das autoestradas, exixen este plan. Pero aí no ese documento o que fai referencia ao Goberno central é que hai que abrir un debate e que aquí hai dos modelos de financiamento nada máis. Un, impostos con cargo a todos nos orzamentos do Estado ou o sistema de peaxe. Pero non hai ningunha decisión tomada, e por eso minten, e por eso non é certo isto. E despois, na segunda causa, di, porque estamos a falar de infraestructuras de comunicación que xa están construídas e en servicio, é dicir, xa están executadas. Vostede acaba de solventar o problema do déficit, porque toda obra pública que xa se executa, despois o mantemento é gratis. Xa vostede, señor alcalde, cómprelle o discurso porque xa non ten ni que hacer ningún plan de obras das rúas da calle, porque xa están executadas, xa non hai que mantelas, xa non hai que mantelas, xa están executadas. Esa é a segunda razón que vostede defende nesta moción. E a terceira é que, por definición, claro, como xa se executaron, son públicas e gratuitas, entre outras cosas porque xa as pagamos todos os españoles con nosos impostos. Claro, claro que sí, pero hai que mantelas. E mire, o que fixo este goberno neste ano e no anterior foi liberar de peaxe 1000 quilómetros de autoestradas en toda España. Pero se ten unha consecuencia, que esos 1000 quilómetros pasan a formar parte da rede de alta capacidade. E quen mantén esa rede? Todos nós. Que non só hai que executar, é que hai que manter. E aquí hai dos plantexamentos nada máis. Un, que é o que vamos a debatir. Todos os impostos, para todos os orzamentos, utilicemos ou non esas vías ou o sistema de peaxe. Non, dígame, senón, como mantemos as autoestradas que liberamos do peaxe. Entón, señor Vázquez, eu entendo que vostede é o senador e que lle remitiron dende o Senado esta moción para defendela aquí, pero, insisto, xa podería a lo menos ter un poquiño máis de traballo, porque o único traballo que fixo vostede foi traducilo ao galego para presentar no rexistro do Concello de Ourense. Bueno, na miña segunda quenda seguiré a falar deste tema. Nada máis, grazas. Gracias, señor Wilson Jones. Y a continuación empezamos ya en la segunda ronda de intervenciones y será el exponente de esta moción el señor Jesús Vázquez del Partido Popular. Moitísimas grazas, señor Jones. Vostede que tanto traballa e tan traballador é, debería de escoitar un pouquiño máis, porque o único que lle estou dicindo aquí é que se retire esa proposta para falar e dialogar. Está moi ben que o señor Ábalos, por decisións sectarias, lle pida, que é o que me parece increíble que vostede o defenda, que rebaixe ou quite, libere autovías e, sin embargo, os galegos nos las incremente moitísimo máis e paguemos a autovía máis cara de todo España. E está moi ben que os ourensanos lle estemos pagando a outras comunidades o mellor as decisións caprichosas do señor Ábalos. A súa decisión ou a súa conversación aquí, porque non deixa de ser casi unha conversación entre vostedes, dende logo é moi demagóxica. Mire se non teñen, e mire se vostede ven aquí con unha mentira que igual que debeu de traballar un pouquiño máis, miren se non teñen vostedes unha proposta que di o señor da Dirección General de Traballo, e leo textualmente. Por exemplo, el viaje diario, el cotidiano por tema laboral, el tío que tiene que coger la autovía cada día para ir y volver del trabajo. Este queda exento del pago, si no lo crujiríamos, ha explicado el máximo responsable de la DGT. El viaje obligado por razones de estudio también estará exento. Perfectamente se podría poner que la abuelita cuando va al médico también quede excluido. Es decir, que hay un cierto margen de maniobra. Ustedes tienen adoptada la decisión y ustedes estarán pensando más en sus comunidades del Partido Socialista y les va a dar igual que los de Ourense estemos pagando precisamente las decisiones caprichosas del señor Ábalos con respecto a otras comunidades. Y lo único que le digo es que aquí tenemos que defender los intereses de nuestra ciudad y de nuestra provincia. Me da igual que yo sea senador, que sea compañero del Partido Popular y que sea compañero suyo. Lo que estamos aquí es para defender unos intereses. Y lo que es verdad es que yo no quito de que haya que debatir y que haya que hablar. No vengo aquí con la demagogia suya, señor Jones. Lo que digo es que se hable y que se negocie entre todos y que se hable con las comunidades autónomas. Y en el día de ayer nos enterábamos que también las carreteras convencionales pasarían también a ese cobro. Y yo le digo, está muy bien que todos paguemos, pero todos tengamos la misma base. Entonces, que hagan un esfuerzo inversor en esta provincia, que tengamos una red de carreteras potentes, una red de carreteras acordes a este siglo XXI. Es lo único que le pido. Y mientras tanto, desde luego, lo único que le pido es que no tomen a los ourensanos por tontos. Sencillamente para complacer los caprichos del señor Ábalos. Diálogo, diálogo y entre todos los españoles adoptemos las medidas oportunas que beneficien a todos los españoles, no solo a unos pocos, a los de las grandes urbes, y pongamos en peligro la competitividad de nuestras empresas y el bolsillo de nuestros vecinos. Muchísimas gracias. Gracias, señor Jesús Vázquez. Luis Seara ahora, del BNG. Don Jesús, non se enfade que se pasou do galego ao castelán de forma automática. Bueno, o pago por uso non é unha idea exclusiva do PSOE. Xa no ano 2011, creo que gobernaban vostedes, figuraba nos plans de goberno, non? É máis, miren, no verán de 2017, nun curso da Universidade de Santander adicado a esta mesma cuestión, un tal Julio Pomar, á sazón secretario de Estado de Infraestructuras e Transportes, recoñecía que o goberno do Partido Popular estaba valorando a posible implantación do pago por uso nas vías de alta capacidade. Eso xerou unha enorme polvareda que tivo que ao final intentar solventar o portavoz do Partido Popular na Comisión de Fomento do Congreso, matizando, bueno, que dependería ou dependerá do momento económico. O que queda claro é que vostedes estaban deseñando unha proposta sobre o cobro de peaxes nas autovías. Proposta que ademais pasou á Comisión Delegada de Asuntos Económicos, trámite previo ao Consello de Ministros. Por eso, a min sorpréndeme que agora vostedes se convertan nos abandeirados da gratuidade. Benvidos. O certo é, señor Jones, concelleiros e concelleiras do PSOE, que os seus compañeiros de goberno moito de fiar non son. Tampouco de fiar que nin tan siquera cumplen aquelo que asinan. E lémbrolles que o acordo de investidura recollía, entre outras cuestións, medidas para a rebaixa da AP9, tres partidas, bonificación a usuarios recurrentes, eliminación da peaxe entre Vigo e Redondela e asunción vía Orzamento Xeral do Estado dos aumentos anuais durante 20 anos. E non hai razón de ningún tipo para que a día de hoxe ese acordo non este implementado. Eu non sei canto de entusiasmado estará o goberno con esta proposta, mais o que sí lles podo dicir é que menos, moito menos que a Asociación de Constructores, que propón que os usuarios das autovías contribúan á súa sustentabilidade económica. Sen dúbida, esta é unha medida que pretende favorecer intereses particulares de sectores afíns ao mundo das concesións e da construción das grandes infraestructuras, e pensando únicamente no seu propio beneficio. Galiza xa conta cunha porcentaxe de autopistas de pago en relación ás autovías gratuitas moito maior que no conxunto do Estado. O 43% da rede de alta capacidade do noso país é de pago, fronte ao 25% a nivel estatal. A implantación do que xa se denomina peaxe branda nas autovías prexudicaría de maneira clara o noso país, non só pola relevancia que teñen na vertebración, senón polo carácter periférico do noso país. A construción de autovías no Estado fíxose con fondos europeos e co obxectivo de integrar zonas periféricas como a Península Ibérica na área central máis potente económicamente. A instauración de peaxes suporía, polo tanto, un revés para unha Galiza coa súa dobre condición periférica. Suporía un problema para a reactivación económica e, desde logo, non suporía solución algunha para a crise económica. Nós vamos a votar a favor da moción. Muchas gracias, señor Seara. Y a continuación, por el Partido Ciudadanos, va a hablar Pepe Araújo. Gracias, señor alcalde. Ben, si para algo valen debatir este tipo de mocións no Concello de Ourense, primeiro para facernos reflexionar sobre cal é o nivel de mantemento da red viaria no noso territorio, e a min isto recórdame a cando me pedía o alcalde de Ourense que o fora representara unha reunión a Chantada, donde estaban todos os alcaldes que se vían afectados por unha red viaria, neste caso unha carretera nacional Ourense-Lugo, que tragaba directamente aos usuarios con uns baches que non eran baches, sino que eran auténticos pozos, non? E falando deso, falando do Estado, aí naquel momento en Chantada falouse da autoestrada Ourense-Lugo e da necesidade de que algún goberno do Estado a tomara en serio e se construíra de unha vez por todas, non? E non lles teño que contar a vostedes como está ahora mesmo a autoestrada Ourense-Lugo. E tamén se me vén á memoria o que estivo a acontecer nos últimos meses en base ao cierre do túnel de A Cañiza, que obligou a todos os usuarios a utilizar a antigua Nacional, e cal é o estado no que se atopa a antigua Nacional. O certo é que a rede viaria de todo o Estado ten ahora mesmo un tremendo déficit no mantemento, e o certo é que o goberno de turno, neste caso o Partido Socialista, está a buscar unha fórmula para solucionar esa cuestión. Pero non é unha fórmula que hayan debatido cos outros grupos políticos, é unha fórmula que colocaron en unha documentación que envían a Bruselas donde xustifican de algún xeito como se van a comportar no futuro como goberno en canto ás contas públicas, non? E en ese sentido aparece esta intención do goberno socialista de pasar a cobrarnos a todos os españois por a utilización non só das vías de alta capacidade, sino tamén por as carreteras, as antiguas carreteras nacionais ou as vías secundarias. Esta é a intención. Por lo tanto, me parece interesante que se debata esta cuestión para alertar a todos os sectores afectados, por suposto, os usuarios do común, pero vamos, que a quenes máis lle vai afectar, desde logo, vai a ser o sector do transporte, que, polo tanto, vai a afectar directamente ao precio dos produtos básicos que se verán incrementados e un largo etcétera, non? Polo tanto, esta cuestión non debería ir colada en unha documentación enviada a Bruselas, sino que debería formar parte de un debate amplio de todas as forzas políticas, porque en xogo está o futuro económico do país. Así que, en ese sentido, eu penso que o Partido Socialista debería plantexar ese debate máis en serio e non por a porta de atrás. Así que me parece interesante que o Partido Popular trouxera hoxe a debatir esta moción ao Salón de Plenos do Concello de Ourense. Vamos a votar a favor. Gracias. Muchas gracias, señor Pepe Araujo, de Ciudadanos. A continuación va a hablar Armando Gea por Democracia Ourensana, el grupo de gobierno. Gracias, alcalde. Bueno, tal e como recordou ahora Pepe Araujo, efectivamente, incluso está falando de que o mellor termina por terse que pagar tamén por circular polas carreteras nacionais, o mellor incluso por outro tipo de viais de inferior categoría. A min, si teño que pensar algo sobre eso, dáme a impresión de que é un globo, podería ser un globo sonda, non? Lanzan o globo sonda de que, mira, que ao mellor hai que ter que pagar polas autovías e polas nacionais. E despois, dice, no, polas nacionais non. Entón a sociedade dice, ah, mira que buenos. Bueno, ao final só é polas autovías. Bueno, aínda menos mal, non? Esa é unha estrategia típica de moitos gobernos, de que poñen as cousas máis grave do que vai ser pa que se fagan idea e despois baixan, rebaixan e a xente, pois, hasta acaba agradecendo, non? Espero que non sea eso, non? Nos repetimos que entendemos que é unha necesidade básica, que é un dereito básico, o manteñemento por parte dos presupostos públicos desas infraestructuras que máis básicas non poden ser, entendemos. A solución pasa por diseñar unhos presupostos, unhos orzamentos do Estado nos que se dé, pois, perfectamente cobertura a esas necesidades. Lóxicamente, habería que quitar recursos de outras, iba a dicir necesidades, que ao mellor non son tales, ou son secundarias. Sempre dicimos que hai moitas cousas nas que se gastan os cartos que, pois, poderían moi ben ser prescindibles. E, mire, non vou poñer ningún exemplo porque xa circulan, todos vostedes circulan polas redes sociais, xa circulan unha suficiente cantidade de memes nas redes sociales que poden dar ideas ao goberno acerca de onde poden rebaixar para que haxa cartos para ter un bo manteñimento destos viales sin que as persoas, a maiores dos impostos que xa teñen que pagar, pois teñan que cotidianamente desembolsar unha cantidad de diñeiro para circular como se si estuvésemos no medioevo, cando había que pagar pois pontaxes, peaxes, etcétera. Repito que votaremos a favor, sendo, unha vez máis, repito, conscientes do xesto meramente simbólico, porque isto onde hai que tratalo é en Madrid. Nada máis, gracias. Gracias, Armando Ojea. Y Wilson Jones pondrá punto final a este debate antes de la votación por parte del Partido Socialista. Sí, gracias, alcalde, de novo. Señor Vázquez, non se enfade tanto. Espero que non se enfade cando lle diga que vostede era membro do Partido Popular cando no 2012 a ministra Ana Pastor plantexou xa esta posibilidade, e incluso na toda a AP9, e foi o goberno de Emilio Pérez Touriño o que suprimiu do zon Ourense. Espero que non se me enfade. Non, espero que Non dialoguen entre vostedes. No, está enfadado porque me interrumpe. Bueno. Vostede non era membro do Partido Popular. Vostede non era membro do Partido Popular cando, efectivamente, como dicía o señor Seara, 3.000 millóns de euros costou no rescate das infraestructuras megalómanas da señora Esperanza Aguirre en Madrid. E estaba a favor tamén Esperanza Aguirre, a gurú vosa en Madrid, tamén do pago da autovía. Espero que non se me enfade cando diga que todo isto é certo. Pero mire, vamos a ver. Non sei se se leeron 400 páxinas do plan de resiliencia, pero polo menos tiña que haberse lido o componente 1 do plan de resiliencia que fai precisamente referencia ao plan de mobilidade. E que din aí? Din, en primeiro lugar, que en ningún caso vaise implementar ningunha medida ata o 2025 si chega. En segundo lugar, que o que vai facer o Goberno central vai ser falar cos gobernos autonómicos, cas entidades locales e co todos os afectados para chegar a un consenso. Eso non o leu ou non o quere ler. En terceiro lugar, que hai dúas posibilidades, como dice antes, orzamentos para todos ou tarificación, que vaise evitar que os transportistas, que sería o sector máis afectado, cargan con esta posibilidade, que ao mellor cargan os cargadores. Pero aquí hai unha cosa curiosa, que vostedes están encantados de que os nosos transportistas, cando pasan os Pirineos, teñan que pagar ben en peaxe ou poñer a viñeta na parabrisas, e, sin embargo, 50.000 transportistas que pasan de Europa a aquí non teñen que pagar nada. Como é posible eso? Vostedes defenden os transportistas os transportistas teñen que pagar en Europa e os que veñen de fora non teñen que pagar nada aquí. Esta é a demagoxia, esta é a demagoxia. Mire, vamos a absternos. Por qué? Porque non hai nada feito e que en todos os xeitos non vamos a votar en contra porque imos seguir apelando en Madrid ao consenso, xa non só cos partidos da oposición, sino tamén con todos os colectivos afectados e con entidades sociais. Nada máis. Grazas. Gracias. Antes de votar, simplemente una pequeña reflexión al Partido Socialista, que es un poco el que está un poco en contra de lo que hoy se proponía aquí. Es un poco el Partido Socialista que parece que está a favor de cobrar por uso en el tema de las autovías, cobrar por uso. Sin embargo, hasta hace poco protestaban y clamaban en este mismo recinto, hace unas horas, porque decíamos que había que cobrar por las termas, el uso por las termas, ¿no? Defienden el uso gratuito absoluto por las termas, pero el tema de la seguridad vial, que es algo vital donde te juegas la vida, la diferencia entre ir en una autovía y en una carretera de doble sentido, ahí que sea pago por uso. Y en lo otro, es un sacrilegio que sea pago por uso. Es la incoherencia en política. Pues nada más. Vamos entonces a votar esta moción del Partido Popular. ¿Votos a favor? Todos menos el PSOE. Votos en contra. Votos en contra, ningún voto en contra y abstención. Tenemos 8 abstenciones del Partido Socialista. Vale, no hay ninguna abstención. Perdona, 8 abstenciones, no hay ningún voto en contra. Bueno, Germán, no desconectamos nada porque si no después, si volvemos a empezar igual algún fallo, dejamos todos los aparatos encendidos. Son las 2 prácticamente en punto, las 2:04. En media hora supongo que volveremos, simplemente tomar un tentempié típico español y volvemos, ¿vale? Nada, que nos queda una moción, nos queda una declaración institucional y nos quedan ruegos y preguntas. Hoy el pleno fue muy rápido y nada más. No sabíamos que íbamos a acabar tan rápido si no hubiéramos hecho todo de un tirón, pero bueno. Entonces, en la moción 4.9 va a ser unha moción del Grupo Municipal do Partido Socialista para instar a Xunta de Galicia a desbloquear con urxencia a inscripción da Casa Taboada no rexistro de bens de interese cultural de Galicia e para que o Goberno municipal proceda á compra do edificio e estude a súa expropiación. Quen vai falar dese tema vai ser o portavoz, tamén é o secretario provincial do Partido Socialista, é o señor Rafael Rodríguez Villarino. Bueno, moi boas tardes a todos. <clears throat> Despois deste pequeno aperitivo que tomamos agora, pois é o momento de rematar, polo menos na parte resolutiva, máis aló da que a declaración institucional, o que con esta moción, con este pleno, con esta moción, e é unha moción, a verdade, da que me sinto, a verdade, afortunado e honrado de traer, porque é unha moción das que fan cidade. É unha moción que fala moito máis que da Casa Taboada, fala tamén do progreso, fala tamén da cultura, fala tamén do patrimonio de Ourense. Ourense, un Ourense que a principios do século XIX situábase nun entorno con unhas portas pechado alrededor da catedral e era pouco máis que unha vila con 4.000 persoas, con plantas, con casas de planta baixa, como moito dúas alturas, un pequeno xardín na parte de atrás, e ancorada no pasado e illada. Empezan a xurdir pequenos cambios a principios do século XIX, cando se planifica o que é a estrada de Vigo Villacastín no 1803, para no 1840 empezar xa a trazar esa nova vía que rompe o esquema medieval de Ourense. A primeira casa do ano 1840 aínda existe, e pon na fachada orgullosa a súa data. E empezan a facerse unha serie de cambios que traen moitas persoas que empezan a ter negocios, que empezan a ter hospedaxes, que teñen a ter un montón de movimento que levan desde o que é a Ponte Romana hasta o que é despois o Xardín do Posío. No ano 1840, como digo, empeza esa rúa e no ano 1863 remata. Temos nesa época que de tanta bonanza económica, de despegue de Ourense, de progreso hacia a humanidade, unha rúa que se chama precisamente así, a Rúa do Progreso. A rúa con nome máis acaído que se pudera ter naquela época, como dixo o propio Ramón Otero Pedrayo. E no ano 1897 remata os seus estudos un arquitecto natural de Beariz que estaba na Escola de Arquitectura de Madrid. Chega ao ano 1898 e é arquitecto municipal. Sustituye a José Antonio Queralt, que era o que estaba anteriormente, e empeza ese despegue de Ourense cunha clase burguesa que estaba saíndo con negocios e a persoa apropiada xustamente para aquel despegue económico é nin máis nin menos que Daniel Vázquez Gulías Martínez. Podemos dicir de el que sin plan de urbanismo, sen pexón, fixo algo que nesta cidade ten aínda pegada hoxe. Fixo algo como planificar a maioría das edificacións de interese que hai no Progreso, as que hai sobre todo na avenida de Pontevedra, porque aí donde está o edificio de Abanca, donde está o Hotel Barcelona, donde estaba a farmacia, donde estaba o antigo almacenes Alfredo Romero, todo eso débense a él. E sendo arquitecto municipal durante 39 anos, mudou a faciana por completo de Ourense. Non queda o Hotel Roma, non queda a Casa do Pobo das Sociedades Obreiras Socialistas, xa non existen, pero tamén se deberon a él. E no ano 1918 foi cando fixo a Casa Taboada, que se debe o seu nombre, a botica que tiña na parte inferior, que é o exemplo máis depurado, máis icónico, máis emblemático do modernismo. Eso que se chamaba o arte moderno en Inglaterra, que se chamaba o floreale en Italia, <laughs> por as vexetacións que utilizaba, ou que se chamaba o Art Nouveau en Francia. El que viaxou por Viena, que viaxou por Praga, que viaxou por Londres, por toda Europa, incluso por Asia, trouxo algo que é realmente inesquecible para esta cidade, é o impulso da modernidade. E a Casa Taboada é o símbolo que está a piques de perderse para esta cidade. Perdeu xa fai moito tempo o pináculo, que houbo que sacarlo por perigo de derrubo, pero Está desfacéndose no seu interior. E pola parte exterior xa vemos todos cal é o aspecto. Ese emblema do progreso, ese emblema do avance, do cambio social, de esa rúa que rompeu a cidade medieval, que despois competiu con ela o paseo, que despois competiu tamén a zona de Santa Eufemia, que toda esa esplanada de diante de Santa Eufemia se debe tamén á súa obra, pois todo ese símbolo temos que recuperalo. E ademais temos que ter en conta unha cousa, fíxose no ano 1918, xustamente, cando houbo tamén unha pandemia, a da gripe española. Naquel momento en Ourense, a diferencia de mortalidade con respecto aos anos anteriores foron de 8.000 persoas. 8.000 persoas máis. Hoxe temos 2.393 persoas finadas, desafortunadamente, en toda Galicia. De aquelo saliuse, e saliuse por a vía do progreso, por a vía do avance social, e ese emblema é o emblema que nós hoxe debemos cuidar. De momento, máis nada. Muchas gracias, señor Rafael Rodríguez Villarino. El siguiente turno será del BNG, el señor Luis Seara, cuando quieras. Sí, hola. Novamente. Aquí estivo a Igrexa de San Francisco, aquí foi o convento de Santo Domingo, aquí houbo un hospital que lle chamaban de San Roque, aquí foi o museo, alí a biblioteca, alá a escola normal, mais aló o instituto. Esta praza tivo unha fonte, este deserto foi o xardín do Posío. Ourense é un pretérito perfecto desfeito e un futuro do máis imperfecto. A Lugo roubáronlle a súa alma galega e Ourense é unha alma en pena. Estas palabras de rabiosa desgrazada actualidade escribiunas Xosé Ramón Fernández Ojea, ben cho sei, nun artigo publicado no número 265 do xornal A Nosa Terra do 1 de outubro de 1929. Só discrepo nunha cousa con tan ilustre personaxe, non? Hai futuro e hai esperanza, e niso é no que nós estamos a concentrar todos os esforzos. De Vázquez Gulías xa está todo dito e faría falla todo o pleno para pór en valor a súa figura e a súa obra. A el debémoslle algunhas das obras arquitectónicas máis sobranceiras e representativas da nosa cidade, aínda que, infelizmente, algunha delas, como o antigo Hotel Roma, non poida ser disfrutado pola veciñanza. Queda a súa lembranza para a historia a través da obra de Fernando Valcárcel, o seu libro Gran Hotel Roma. A Casa Taboada, edificio construído en 1918 por encargo de Alejandro Anta Nóvoa, é sen dúbida un exemplar único do modernismo ourensán e da propia obra de Gulías. Estamos diante dun inmoble dun alto valor patrimonial que simboliza un período histórico artístico da propia cidade. Non é un inmoble máis, é o inmoble con mayúsculas, un símbolo da arquitectura ourensá. O edificio non deixa indiferente a ninguén, mercé a esa fachada de fantasía e unha galería que impresiona. A edificación sufriu ampliacións na súa parte traseira, como moitas edificacións antigas da Rúa Progreso, mais por desgraza tamén o abandono por falta de uso que o foi deteriorando a pasos axigantados. As edificacións medraron de arredor deixando encorsetado e case que escondido. O Pleno do Concello aprobou en setembro de 2018 instar á Xunta para que o declare ben de interese cultural, aínda que o edificio xa contaba cunha alta protección. Ao longo destos anos presentouse algún que outro proxecto de reforma que, por sorte, e por sorte para todas e todos, non cristalizou, pois de levarse a cabo acabarían convertindo o edificio nunha auténtica aberración. Tamén se acordou a compra do inmoble ou, no seu caso, unha posible expropiación que ao calor da nova lei de rehabilitación urbana podería ser unha oportunidade para salvagardalo e así apontoar o soño máis modernista de Gulías. Temos a responsabilidade de preservalo e legarllo ás futuras xeracións para que poidan non só gozar da súa extraordinaria beleza como legado material de Ourense, senón tamén para entender a nosa historia. Mais este compromiso non pode ficar exclusivamente en salvar un edificio, por singular que sexa, que o é. Temos o deber de ir máis aló. Debemos ser máis ambiciosos. É preciso abrir o debate porque non está plenamente xustificada pola necesidade de salvagardar o rico e variado patrimonio que ten Ourense, que a día de hoxe se atopa nun estado lamentable. A Vela Áurea É pedra que resiste sobre ela o paso do tempo e das xentes, testemuña da súa historia. Este é o Ourense perdurable, a cultura dun pasado que envolve o camiñar apaixoado de todos os días, de todas as horas e de todos os tempos. Como non pode ser de outro modo, imos votar a favor da iniciativa. Gracias, Luis Seara del BNG. A continuación va a hablar del Partido Ciudadanos. No, no habla, lo deja para el siguiente turno, con lo cual de Democracia Ourensana va a hablar Armando Ojea, Democracia Ourensana y Grupo de Gobierno. Gracias, alcalde. Bueno, este, efectivamente, como se recordou polos que me precederon na palabra, foi un tema que se tratou no mandato anterior. Algúns estábamos nese debate, algúns dos presentes, outros non, desde logo. E xa naquel momento manifestamos a nosa, como oposición, claro, a nosa disposición a levar a cabo pois o que en esencia se pide na moción. Lembráronse por parte do portavoz do PSOE algúns dos méritos, moitos méritos que ten ese coñecido arquitecto da nosa cidade. Desde logo as obras que fixo pois poderíanse enumerar moitísimo máis, incluso fora da cidade, por toda a provincia, por outra. É un valor importante para a cidade. Dicía, repasei as actas do mandato anterior no que se tratou ese tema, decía xa eu naquel momento que non solamente es polo valor arquitectónico, senón polo valor arquitectónico individual da casa, que sin duda ten, senón por ser un testimonio, porque é unha das poucas casas, construccións que quedan nesa rúa de esa época, non? Entonces ten un valor un pouco, eu calificaba naquel momento de último de Filipinas, inda que, bueno, hai algunha casa próxima que mesmo é, sin ter o valor arquitectónico que ten, pero mesmo é máis antigua que esa. Pola parte deste goberno non habería absolutamente ningún problema, todo o contrario, en que se pudiese chegar a que o Concello fose propietario desa construcción, desa vivienda. Desde logo, vostedes saben que este partido tuvo incluso intención de facerse con outro tipo de construccións, mesmo na Plaza Mayor, pois para ser destinados a usos municipais. Nese caso concreto, pois sería complicado estudialo, porque xa saben vostedes que nesa clase de construccións están moi afectadas patrimonialmente para poder interferir nelas. O señor portavoz do BNG dixo que afortunadamente non se tiña feito ningunha reforma, eu coincido neso, porque o que se entende por reformas habitualmente pois son atentados arquitectónicos. O que sí, pois podería ser un importante recurso turístico, sobre todo no ámbito da arquitectura. Vostedes saben que arquitectos de todo o mundo quedan asombrados cando ven esa construcción, pois por os motivos profesionais que eles teñen pa valoralo. Ao mellor pa dedicalo pa outro tipo de actividades municipais sería máis complicado, porque, polo que decía antes, as novas exixencias de mobilidade, accesibilidade, etcétera, etcétera, ao mellor entrarían en contradicción coas leis, digamos, proteccionistas do patrimonio, pero, bueno, sempre poderían atopárselle un uso seguramente turístico. En principio, e con ese espírito, aquí sí que ao mellor, aquí sí que teríamos que a posteriori recabar unha multitud de informes técnicos. A priori, pois este goberno considera unha boa idea a que se propón na propia moción do Partido Socialista. En cuanto á emenda do BNG, vámola rexeitar, non porque non entendamos que sea unha cuestión pois pertinente, incluso neste caso, incluso relacionada, pero pensamos que dá un salto no valeiro. Claro, estase falando dun tema moi concreto da Casa Taboada e pásase a unha cuestión máis xenérica ou máis abstracta, que eu penso que en un último caso o BNG podería plantexar como unha moción en sí mesma, nalgún pleno futuro, e mesmo incluso tenga suficiente entidade ou a suficiente importancia, se se lle quere dar, como para ser entendida como unha moción e non como para poñela como unha especie de apéndice de unha cuestión concreta e particular como a que plantea o PSOE. Entonces votaremos a favor da proposta do Partido Socialista, en coherencia co que xa fixemos cando estábamos na oposición, e votaremos en contra da proposta da emenda do BNG. Volvo a repetir, máis que nada para suxerirlles que o plantexen como unha moción futura cando estimen oportuno e por non, digamos, diluir o contido da moción do partido propoñente. Nada máis, gracias. Muchas gracias, Armando Ojea. A continuación será el Partido Popular y va a ser Sonia Ogando, del PP. Muchas gracias, alcalde. Muy buenas tardes a todos y a todas. La obra de Vázquez Gulías es patrimonio de nuestra ciudad. No hay ninguna duda de su valor artístico, cultural y arquitectónico. Es evidente que el señor Villarino es un experto que parece que trabaja sin trabajar mucho, porque por esto presenta esta moción de corta y pega de la moción del año 2018 y justo 3 días después, fin de semana incluido, de la solicitud de activación de doña Lucila Vázquez Gulías como presidenta de la Asociación Centro Cultural Daniel Vázquez Gulías ante el Concello de Ourense. Pero también es evidente que ignora bastantes cosas al respecto de la situación del edificio. Cierto que en septiembre del 2018 se llegó a un acuerdo plenario con voto favorable de todos los grupos por unanimidad. Y cierto que se aprobó una enmienda de adición del Partido Popular que ustedes hoy reproducen en esta moción que ahora quieren hacer suya. Antes de nada, es importante señalar que el inmueble dispone de una protección estructural y que con la Ley de Patrimonio Cultural de Galicia 5/2016 de 4 de mayo en la mano, la protección actual del edificio es muy alta. El edificio está catalogado y si bien es cierto que se puede defender la declaración del mismo como BIC, esto no va a mejorar sustancialmente su nivel de protección. Dicho de otra forma, por declararlo BIC no se protege más. Pero igualmente estamos a favor de esa declaración y por eso se iniciaron en su momento los trámites oportunos. Y es que es falso que no se haya hecho nada. Apenas un mes después del acuerdo plenario de 2018 se inició un expediente de tramitación en la sección de Patrimonio del Concello de Ourense, por orden del que fue mi antecesor como concejal de Urbanismo. Un expediente con el objetivo claro e inequívoco de cumplir los acuerdos y que, por si ustedes lo quieren ver o la ciudadanía, se trata del expediente 2018/030/264. Asimismo, se enviaron a la Xunta de Galicia el acuerdo plenario, los datos catastrales y los planos del edificio, solicitando que se iniciasen los trámites necesarios para la inscripción del inmueble en el registro de bienes de interés cultural de Galicia. Pero ¿saben qué pasa? Que ustedes ignoran posiblemente con muy mala fe que dicha declaración no solo depende del Concello y de la Xunta. Para la declaración de BIC de la Casa Taboada se requiere, entre otras muchas cosas, una memoria justificada de los valores del edificio. Y ya en su momento, en junio de 2019, se envió a los propietarios una notificación para que permitiesen la entrada en el edificio para valorarlo. Y a día de hoy en el expediente no consta contestación alguna. Asimismo, con respecto a la compra del inmueble, el Partido Popular apostó y sigue apostando por llegar a un acuerdo con los propietarios actuales para su compra. Es imprescindible que el Concello de Ourense se ponga de acuerdo con la propiedad para su compra y debe ser una compra que cumpla con todas las garantías y que haga también valer el derecho de los actuales propietarios. Pues es nuestro objetivo, y siempre lo ha sido, poner este emblemático edificio al servicio de la ciudad para uso y disfrute de todos los ourensanos. Ya se iniciaron en su momento contactos con los propietarios, pero no fructificaron. Es preciso, por tanto, instar al actual Gobierno a que reinicie esos contactos. Mientras tanto, es necesario intervenir para evitar un mayor deterioro del inmueble. Necesita intervención de protección en su estructura que está dañada. Desde el Partido Popular siempre hemos trabajado por la puesta en valor de nuestro patrimonio, pero también apostamos siempre por el diálogo y los acuerdos. Y es por eso por lo que instamos a que se retomen las negociaciones con la propiedad para alcanzar un acuerdo de compra. Por eso vamos a votar de nuevo a favor de esta moción, cuyo segundo punto ya propusimos nosotros en el pleno del 7 de septiembre del año 2018. En cuanto a la enmienda de adición propuesta por el bloque, quiero que conste en acta que tengo serias dudas de que se deba o pueda crear un Consello Municipal de Patrimonio, porque creo que no es el mecanismo adecuado ni necesario para ampliar el campo de actuación sobre los bienes de interés cultural. Pero lo explicaré en mi segunda intervención. Gracias. Gracias, señora Ganda, del Partido Popular. Vamos ya con la segunda ronda y última, y quien defiende esta moción, el señor Rafael Rodríguez Villerino, tiene el turno, del PSOE. Moi ben. Bueno, eu querría dicirlle á señora Sonia Ogando que se ver se é posible que teña unha intervención sin estar amargada, porque parece que sempre ten que vir e que reprocharnos algo, cando é normalmente, unha veces é que si redactamos mal as mocións, falsamente dito, por certo. Outras veces que si non temos nin idea do que falamos ou que ignoramos. Outra que si non traballamos. Bueno, pois mire, non lle vou dicir a vostede nada deso. Nós o que estamos aquí é para defender cousas polo interés de Ourense. E voulle dicir algo máis. Non a vostede, senón á cidadanía de Ourense. Hai que defender este patrimonio e nós queremos que se cumpla un acordo que vostedes mesmos asinaron fai 2 anos e que non cumpriron. É certo que se preguntou por os nosos compañeiros nas xuntas de área por como estaba a tramitación do expediente de ben de interese cultural e a resposta é que a Xunta non fixo nada. E se non, vayan vostedes ás actas das propias reunións e digan vostedes se é mentira. Entonces, se algo non se está facendo, pois non se está facendo, pero non acusamos de nada, describimos, non? Por outra banda, dime que falaron vostedes cos propietarios. Que propietarios? Porque eu si falei coa propietaria e única propietaria. E falei directamente con ela, está máis que disposta a vender. É certo que dixo o compañeiro do BNG que había unha actuación previa que menos mal que non se levou á práctica. Por si que se chega a levarse á práctica, menuda desfeita se facía aí. Entonces, claro que o Centro de Estudios Vázquez Gulías se puxo en contacto con nós. Claro que sí. E según parece non lle sentou nada ben ao Partido Popular. Pero vamos a ver, por qué? Non podemos falar? Non se pode comunicar un coa xente? A ver, non estamos aquí para eso. Nós estamos aquí para tomar unha decisión contra un ben que é de todos, contra os aires de cambio que houbo nesta provincia, nesta cidade, para facelo por pasar do pasado ao futuro, por coller, neste caso, unha obra emblemática e darlle o valor que ten. Calquera persoa que vai ao Porto, esa famosa librería que chaman de Harry Potter e todo eso, non ten moito máis que ver, eh? E hai auténticas colas de persoas para vela. Lóxicamente, aquí temos un emblema e non podemos permitirnos o luxo de seguir mirando para el como se desfai por fora e por dentro. Polo tanto, cal é o problema? Nós vimos aquí a dicir que se cumpla o mesmo que dixemos no seu momento, que se dixo no seu momento que non cumpriron. Non cumpriron. Non nos parece mal, habrá seguro que motivos para explicalo. Poden facelo. E nós o único que estamos pedindo é apoio de todo o mundo para levalo á práctica. Non hai máis. Con respecto ao que decía o señor Ojea de que me esquecín das obras que fixo Vázquez Gulías, Daniel, no tema dos panteós, por exemplo, da familia Lamas Carvajal, un deles, e moitos máis. Porque, mire, na cuestión das igrexas que ten, il tamén foi arquitecto diocesano, fixo moitas igrexas e non todas eran de estilo, como é o caso modernista ou barroquizante, como é o caso, senón que algunhas son moi sinxelas. A de Cambeo é unha delas. Unha da Peroxa tamén é así. E tamén fixo obras emblemáticas e que non pase aquí igual como foi o balneario da Toxa. El finou en 1937. Coa Guerra Civil, no 36, aquelo convertiuse nun hospital. E a remodelación que fixeron desfixo por completo a obra de Vázquez Gulías. Un home que tamén se lle atribúe, está en discusión, a autoría do Centro Gallego da Habana. Estamos falando dunha persoa cun valor incalculable. Estamos falando dunha obra que non podemos deixar de mirar para outro lado e temos que facer xa algo por ela. Sin méritos de ninguén, eh? Si isto sale adiante, será mérito de Ourense. máis nada. Gracias, Rafael Rodríguez Villarino. Por favor, ahora Luis Seara del BNG. Boas de novo. Non tiña pensado intervir porque eu creo que nas cuestións nas que estamos todos de acordo, eu creo que sobran os debates, pero dixo unha cousa a concelleira que creo que sí que sería de todo o debate probablemente. Aceptan a emenda. Aceptan la enmienda, dice señor Rodríguez Villarino. Vale. Digo que dixo unha cousa dona Sonia Ogando que probablemente sería. O elemento a clarificar e posiblemente o máis importante deste debate. Ela dixo que se tramitou no seu día por parte do seu antecesor a solicitude de evento de interese cultural. Eu creo que o desexable sería saber por que a día de hoxe aínda non está declarado ben de interese cultural a Casa Taboada. Muy bien, muy escueto el señor Luis Seara. El siguiente turno va a ser de Pepe Araujo, que no intervino la primera vez, pero sí en esta segunda, de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Ben, eu, en primeiro lugar, quixera felicitar ao portavoz do Partido Socialista por este repaso histórico que nos acaba de facer da figura e da obra de Vázquez Gulías. Penso que todas as corporacións teñen a obriga de respetar, conservar e cuidar para o futuro o patrimonio deste home que representa o mellor do noso patrimonio material e inmaterial. Debería estar moi presente en calquera acto público, en calquera cuestión urbanística, cultural da cidade, como un dos seus referentes, eso está claro, creo que coincidimos todos. Bueno, e tamén penso que doña Sonia Ogando fixo un matiz sobre ese inicio de expediente, aclarounos unhas cuantas cousas que son interesantes. Votamos a favor da moción, estamos a rematar o pleno, e digo, e unha vez que votemos a favor desta moción, coa que todos coincidimos, que vai a pasar? Quen vai a ser o responsable de levar adiante isto? Quen vai a ser? Don Gonzalo Jácome, don Armando Ojea, o señor Ucha? Ninguén. Pode pasar que isto quede así, aparcado, e que non pase absolutamente nada, non? E esa é a cuestión que nos debería preocupar a todos como corporación, porque hoxe que tivemos un tono correcto, penso, no pleno, non houbo grandes estridencias, o señor alcalde portouse, non? Inda pode estropealo, pero hasta ahora foi portando bastante ben. Deberíamos pensar que arrancamos de unha emerxencia cultural, plantexamos unha emerxencia social, plantexamos unha emerxencia no transporte público e seguimos así con un largo etcétera tocando a emerxencia termal e o que vai a pasar para o futuro, pois quen o sabrá, non? Queda que nos explique o Partido Popular si realmente eles van ou non formar parte dese futuro goberno, que tampouco nos lo contaron. E o contrario, pois será que estivemos unha mañá máis pois aquí debatindo e a maioría das cousas van a caer en saco roto. Esperemos que no caso concreto desta moción non caia en saco roto. Moitas gracias. Gracias, Araujo. A continuación es Armando Ojea, de Democracia Ourensana, Grupo de Gobierno. Gracias, alcalde. Bueno, nos dixemos que en coherencia coas votación que se fixo no ano 2018 aceptábamos plenamente a moción do Partido Socialista, entendendo, compartindo a importancia desta construción, entendendo a importancia do personaxe de Vázquez Gulías, entendendo a importancia de Ben Cho Sei, que nomeou tamén de xeito tanxencial o portavoz do BNG, comprendendo pois todas a importancia de todas as obras que fixo este arquitecto. Pero xa dixen na miña primeira intervención que a enmenda do BNG entendíamos que asumila así de xeito como un apéndice da moción pois sería demasiado precipitado, entre outras cousas, por algo que tamén xa apuntou a portavoz do Partido Popular, que habría que analizar con máis detalle as posibilidades administrativas, técnicas, etcétera, dese consello, que, insisto unha vez máis, a min gustaríame que o partido BNG, si pudera ser, que retirara esa emenda e que a trouxera como unha moción, porque vámonos a ver na obligación de absteñernos si o Partido Socialista acepta esa adición, porque eso de enmenda, a palabra enmenda aquí amplía moitísimo a súa semántica, non? Cando se añade unha cousa que pouco ten que ver co contido inicial pero bueno, teríamonos que absteñer recalcando que este goberno estaría en plena disposición de adquirir ese inmoble, de destiñalo ao uso que se lle pudera dar, Porque, lóxicamente, as exixencias de construcción do ano 1918 non son as de 2021 e os criterios de habitabilidade, etcétera, etcétera, non son os mesmos, pero, bueno, sempre podería encontrarse un uso, algún uso, inda que solo fose o uso de explotación turística. Entonces, entendendo a importancia do inmoble, entendendo que, con independencia do resultado da votación, que imagino que a decisión plenaria será, lóxicamente, a favor, nós como, digamos, como forma de darlle unha coherencia ao contido das mocións, non nos gustaría que non es, que esa enmenda, que esa adición do BNG, pois que quedase ao marxen, porque realmente non é unha cousa é un salto no valeiro, como decía. É tratar de solucionar un problema facendo o máis grande, non? Como se suele dicir. Entonces, nada, absterémonos no caso do que PSOE acepta a emenda, pero a nosa disposición como goberno para adquirir ese inmoble é a mesma que tiñamos cando se votou xa isto no ano 2018. Nada máis, gracias. Muy bien, Armando Ojeda, Democracia Ourensana. Y por último, pues ya es Sonia Ogando, que se acerca al atril del Partido Popular para rematar los debates plenarios. Antes de nada, señor Villarino, usted a mí reproches cero. Yo solo trabajo duro y sigo manteniendo que las mociones que firma usted siempre dejan mucho que desear. En la anterior, de 5 leyes, 2 derogadas y un decreto que no afectaba nada al asunto. Yo intereso que el portavoz del Partido Socialista retire la palabra de amargada que me ha definido, porque considero que es una afirmación totalmente machista y más de parte de un portavoz de un partido. Si quiere retirarla, señor Villarino. Sí, dice señor Villarino que si se siente ofendida por eso que la retira. Yo me siento... Tengo toda la razón para sentirme ofendida, porque yo de usted creo que se cree Dios y que es un prepotente y que no tiene... es que, claro, es que no tiene ni... Y no tiene nada que ver con... No, y le voy a decir una cosa, no tiene nada que ver... Claro, es que no tiene nada que ver porque dice antes, yo es que tengo mayor conocimiento de las cosas, Vale, es entonces, que no tiene que ver. Espera un segundiño, se retira la palabra amargada por machista, pero se mantiene la de prepotente. Si quieres la retiro, pero es lo que pienso de él. Señor Seara, hay que estar más atento porque ya expliqué cómo está el expediente a día de hoy. Pero vamos al grano porque el edificio se lo merece. El patrimonio de Vázquez Gulías debe protegerse, pues estamos hablando, como bien han recordado todos mis compañeros, de un grande de la arquitectura. Ourense y su historia no se entienden sin Vázquez Gulías. Debemos estar orgullosos de nuestro pasado y ponerlo en valor. Pero las cosas deben hacerse bien y es muy feo hacer aquí oportunismo político con esto. como hace hoy aquí el Partido Socialista? Más si cabe cuando es falso que no se hiciese nada al respecto en estos años, como ya le expliqué en mi primera intervención. Y sí, la Administración ha hecho su papel. Y debe seguir haciéndolo para que este asunto no quede en el olvido, avanzando el deterioro del edificio. De hecho, existe la posibilidad de instar a la propiedad a la rehabilitación del edificio en base a la protección que éste tiene. Pero como nuestro objetivo es recuperar la Casa Taboada para el conjunto de la ciudadanía, apostamos porque el Concello de Ourense reinicie los contactos con la propiedad para llegar a un acuerdo de compra. Y si esas negociaciones no fructifican, deberán iniciarse los trámites oportunos para la protección de un bien de interés público como es la Casa Taboada y el legado de Vázquez Gulías. Y esto sí es dar cumplimiento al acuerdo plenario del año 2018. Hacer las cosas bien. En resumen, primero, reiniciar los contactos con la propiedad para llegar a un acuerdo de compra cuidando el interés de ambas partes. Segundo, intervenir para la protección de la estructura mientras no se completen los trámites para evitar un daño mayor. Y tercero, si esto no fructifica, iniciar los trámites que correspondan para poner el edificio a disposición de la ciudadanía, rehabilitarlo y recuperar esta auténtica joya histórico-patrimonial de nuestra ciudad, honrando así el legado de uno de los mejores arquitectos gallegos. En cuanto a la enmienda de adición del bloque, puntualizar que la Ley de Patrimonio no contempla específicamente la figura de Consello Municipal de Patrimonio. No está contemplada. Estoy convencida de que es una ocurrencia para presentar una enmienda a esta moción. Lo correcto es que cualquier tipo de actuación sobre los bienes catalogados fuese informada por técnicos con conocimiento patrimonial cultural y sometida con informe vinculante a la Comisión Técnica Municipal de Bienes Culturales. De hecho, el artículo 65.2 de la Ley de Patrimonio Cultural de Galicia establece la necesidad de informar y que los técnicos tienen que estar habilitados. El debate sería el aumento de las facultades de la Comisión Técnica Municipal de Bienes Culturales ampliando su campo de actuación a todo el municipio. Eso sí sería factible. Un minuto. Un segundo, por favor, la alarma. Hasta se podría ampliar el número de dos especialistas de reconocido prestigio que hay actualmente en dicha comisión para poder abarcar todos los inmuebles catalogados. Existe la Comisión Provincial, que es la Delegación de Patrimonio de la Xunta, pero nada tiene que ver con un consello municipal. Votaremos a favor de la enmienda de adición del bloque, pero para no entorpecer y facilitar al máximo, pero dejando constancia en acta que creemos que no es el mecanismo adecuado para ampliar el campo de actuación sobre los bienes culturales. Y, por último, me gustaría recordar que el legado de Vázquez Gulías, deste ourensano universal, se merece la puesta en valor de este ejemplar único del modernismo ourensano y que la protección de nuestro patrimonio, como bien dice mi compañero señor Seara, sea uno de los faros que guíen la construcción del Ourense que heredarán nuestras generaciones futuras. Muchas gracias. Gracias, Sono Ogando. Entonces vamos a votar esta moción del PSOE con una enmienda que tiene del BNG, una enmienda de adición. Vamos a votar, con lo cual esperamos que se siente Sonia Ogando. Vale, entonces, votos a favor de la moción con la enmienda, por favor. Todo el mundo, menos... Votos en contra, nadie, y abstención, 3 abstenciones de nosotros. Bien, entendemos que moción de urgencia no hay ninguna, ¿verdad, señor secretario? Y entonces pasamos ya, como no hay mociones de urgencias, ya estamos acabando, pasamos ya a unha declaración institucional, es el punto número 6, declaración institucional do Concello de Ourense de apoio ao proxecto de construción dunha estación que centraliza o transporte de mercadorías en San Cibrao. Esta é unha declaración que facemos todos os grupos estamos a favor desto. Vouna ler, pero para resumir, basicamente, trátase do seguinte: nós o que pedimos aquí é que se centralice a estación de trens de mercancías na zona no polígono de San Cibrián e que o terreno que está dedicado a esto, que é detrás da estación de ferrocarril de Ourense, no barrio do 21, pois que ahora mismo non ten moita actividade, pero está ocupando un espacio de máis de 10 hectáreas, que son uns 15, 16, 17 campos de fútbol, poida quedar libre pa cidade de Ourense. Entón, dou lectura ao comunicado? Sí? Vale. Entón, declaración institucional do Concello de Ourense de apoio ao proxecto de construción dunha estación que centraliza o transporte de mercadorías en San Cibrao. A Asociación de Empresarios do Polígono de San Cibriao das Viñas impulsa un proxecto para a construción dunha estación de mercadorías nesta área industrial que centraliza o transporte ferroviario con destino á nosa cidade e á sú contorna. O desenvolvemento deste proxecto resulta de extraordinario interese para a cidade de Ourense, pois además de contribuír ao impulso da actividade desta área industrial, motor económico da provincia, permitiría liberar do uso ferroviario unha superficie de máis de 100.000 metros cuadrados na estación Ourense Empalme, que se atopan afectados polo tráfico de mercadorías. Na actualidade Ourense e a súa contorna teñen tres áreas de movimento de mercadorías por ferrocarril. A estación Ourense Empalme, o polígono industrial de San Cipriao, onde existe unha derivación da liña de Zamora por movimento de pensos para a empresa Coren, e a estación de Taboadela, onde se manexan os residuos sólidos urbanos que se envían por tren á transformadora de Sogama. Hoxe en día, como explica o anteproxecto presentado polos empresarios, o 90% das mercadorías móvense fóra da cidade, en San Cipriao e Taboadela, e só o 10% na estación Ourense Empalme. Porén, a ocupación da zona de mercadorías na cidade é duns 140.000 metros cuadrados, con 16 vías que se estenden polo 70% da chaira da estación Empalme, máis os edificios, almacéns e plataformas de carga e descarga situados na parte oposta ao edificio de viaxeiros en paralelo á rúa Arnoia, Río Arnoia. A centralización de tráfico de mercadorías en San Cipriao permitiría liberar destes usos os terreos que actualmente ocupan na estación Ourense Empalme, uns terreos que se poderían destinar a construír novas infraestructuras, equipamentos e servicios comunitarios que redunden nunha mellor calidade de vida para a veciñanza da cidade. Cómpre lembrar que se trata de terreos que no seu día, alá polos anos 50 do pasado século, foron cedidos á Renfe para uso ferroviario e que agora que se atopan infrautilizados. Por todos estes motivos e por acordo de todos os grupos políticos, o Pleno do Concello de Ourense aproba esta resolución, Coa finalidade de, punto número 1, expresar o apoio do Concello de Ourense ao proxecto da Asociación de Empresarios do Polígono de San Ciprián das Viñas para a construción dunha estación de mercadorías nesta área industrial que centralice o tráfico de mercadorías e libere deste uso a estación Ourense Empalme. E punto número 2, solicitarlle á Adif que os terreos liberados por esta estación sexan revertidos á cidade para a construción de novas infraestructuras, equipamentos e servicios que permitan mellorar a calidade de vida da veciñanza. Co cual, esta é unha declaración institucional que pedimos todos os grupos municipais, todos os concelleiros que estamos neste momento no salón de plenos. Moi ben, pois nada máis, pasamos xa ao último punto, que sería o punto número 7, que é unha parte de información, impulso e control. Temos rogos e preguntas, cada grupo municipal pode facer 6 mezclados, tanto rogos como preguntas, co cual empezamos por o BNG, cando queira Ruth Reza, por favor. Boa tarde a todos e a todas. Temos un rogo e 5 preguntas. O rogo é hoxe día 7, é día de feira, agora remata o estado de alarma e alí cómese ao aire libre. Rogámoslle a apertura do campo da feira para as polveiras e taberneiros a mellor brevidade posíbel. Moi ben. Unha pregunta. Bueno, en relación coas longas ringleiras de cidadáns que día a día podemos ver ás portas do Concello, agardando para facer diferentes trámites, vostede fai meses dixo que estaban traballando nun sistema de cita previa. Sistema que, por certo, funciona en moitos outros concellos sen demasiada dificultade. A pregunta é, para cando ten previsto implantar o sistema de cita previa nas dependencias municipais, nomeadamente en rexistro, estadística e padrón? Gracias. Bueno, primero decir que las colas que existen en el Ayuntamiento de Orense existen en varias administraciones, como no hay más que verlas, por ejemplo, en correos. Es verdad que por el tema del COVID, esas colas se ven ahora en la calle, pero siempre estuvieron obviamente dentro de los edificios cuando no había una época COVID, con lo cual esas colas no las inventamos nosotros, obviamente. El sistema de cita previa pues se va a implantar de forma inminente, esperemos que este mes de mayo, y estamos también pendientes de hacer una nueva instalación que estamos adecuando, que es en los soportales de la Plaza Mayor, un nuevo edificio, y entonces esto nos daría también una mayor disponibilidad de locales. Esperemos que este mes se solucione todo. Gracias. No pleno de decembro de 2020 aprobouse a implantación do sistema de videoacta. Queremos preguntarlle en que fase se atopa dita implantación. Bueno, pues se va a licitar en breve. Fai algúns meses preguntamos polos problemas e a tardanza na reposición das luminarias fundidas ao longo de todo o termo municipal, consecuencia da escaseza de persoal no servizo eléctrico. Sabemos que fai máis dun ano anunciouse un plan para a sustitución de todas elas por unha nova tecnoloxía de LED moito máis eficiente. Queremos saber en que estado se atopa o proxecto de sustitución das luminarias de todo o concello, como e cando se vai executar. Sí, pues estamos ya yo creo que ya hemos contratado la consultoría para licitar en los próximos meses. A Concellería de Igualdade do Concello ten unha alarmante escaseza de persoal, algo que, por desgraza, non é exclusividade deste departamento. Desde hai tempo, unha única persoa está a desenvolver as funcións de directora, psicóloga, educadora social e traballadora social. A pregunta que queremos facerlle é cando vai dotar de persoal o Departamento de Igualdade. Estamos en ello tamén. Hai algúns meses foron retiradas as palmeiras dos xardíns das Burgas por mor do picudo vermello. Xa daquelas preguntábamos se ían ser repostas por outro tipo de árbore, xa que estamos falando dunha zona moi solleira durante o verán. A pregunta é, para cando está prevista a implantación das novas árbores no xardín das Burgas? Esa le contestamos por escrito. Grazas. ¿Y las seis? La última? No hai máis? Un rogo e cinco preguntas. Moi ben. Me conté mal. Ciudadanos? PP? PP nada, ¿verdad? ¿Y PSOE? Borja. Xa está, non? Bueno, boas tardes a todos e todas. Grazas, señor alcalde. Nós temos dous rogos e tres preguntas. O primeiro rogo, rogamos que se convoque de forma urxente o Consello Municipal de Medio Ambiente. Moi ben. O segundo rogo é a convocatoria urxente tamén do Consello Municipal da Cultura ante a situación de emerxencia cultural que vivimos nesta mesma cidade. Moi bien, e ahora preguntas. Ahora as preguntas. O pasado mes celebrouse con gran éxito no Concello de Barbadás unha xornada de videoxogos e eSports. Dende o goberno que se celebrou? Unha xornada de videoxogos e eSports. Videoxogos e vídeo? eSports. E-sports. E-sports, moi ben. Parece mentira que alguén que está sempre nas sí, últimas... pero es que se non te escoitei dificilmente. Por moito que este metido no Quito, tema, se non te escoito. Así mellor, non? Claro. Dende o goberno municipal da cidade rexeitaron colaborar e celebrar aquí esta actividade a pesar de ser de balde de interese para toda a xuventude. A pregunta é que programación de actividades para a xente moza ten previsto o goberno municipal para este 2021? Pois vamos primeiro esperar que pase o COVID e despois pensamos neses temas. Que máis? Vale, outra pregunta, cando ten previsto proceder o goberno municipal á retirada dos chamados MUPIs? Pois hace falta tener habilitada una partida de dinero porque tú no, quizás no lo sepas, pero los presupuestos, cuando se está con presupuestos prorrogados, es necesario que finalice el ejercicio. Ya finalizado el ejercicio, contabilizar el ejercicio anterior, y una vez que se contabilice el ejercicio anterior, que ya es en una semana o dos, se habilita dinero para contratar a la empresa que lo retire. Vale, gracias. A última, ten previsto o Concello organizar algún tipo de acto co gallo do 17 de maio? Con 17 de mayo? Sí. Pues por el tema COVID no vamos a hacer actos que puedan ser, que puedan provocar una confluencia. Hay algunos actos de la Consellería de Educación. La Consellería de Educación, hay algunos actos de la Consellería de Educación para ese tema, para ese día, ¿no? Vale, gracias. Se levanta la sesión. Se levanta la sesión, muchas gracias.